Bueno, vamos a comenzar. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a comenzar ca sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ribadeo correspondente ao día 28 de setembro do ano 17. Dar a boa tarde a todos os concelleiros, as concelleiras e aqueles que nos siguen a través da página web do propio Concello e as persoas que tamén nos siguen aquí dende o Salón de Plenos. O primeiro punto de orden do día é a aprobación se procede do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que foi o día 22 de xullo pasado en sesión ordinaria e o 1 de setembro en sesión extraordinaria. Non sei se hai un... de agosto, bueno, aquí é verdad. No, agosto non, non. Agosto... de 1 de setembro. De 1 de... Sí, foi o agosto. Vale, estaba aquí... Non sei se hai alguna cuestión que... Sí, está aquí. Sí, no, a que tiña eu ponía setembro, pero bueno. Eu teño unha desculpa. Moi breve, non ten moita importancia, pero xa sei o que sucede, ou teño a intuición do que sucedeu. Falo da acta do mes de xullo, no apartado de robos, por menos os robos de Ribeirón Común, non aparecen todos os que fixemos, e o que sucedeu é que se duplicou e repetiu os 5 ou 6 primeiros. Entón, pido que se revise, porque o señor secretario ten robos por escrito e simplemente é un fallo mecanográfico, por así decir. A maiores non teño nada máis que decir ao respecto das actas. Ben, pois o secretario seguro que saca a nota do tema e xa o corrixe. O segundo punto é a dación de conta de as resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión, que en principio pois xa están acordadas. E o terceiro punto da orden do día, proposta do Grupo Municipal de Ribeirón Común para que o Concello de Ribadeo leve a cabo un plan de limpeza pública vial exhaustiva e un plan de conservación e mantemento do mobiliario urbano e o espazo común. Neste caso, se lles parece ben a todos, facemos o que normalmente acostumamos a facer, que é primeiro ler os acordos o señor secretario e despois empezamos co turno correspondente a cada vez. A Comisión Especial de Contas, Información e Facenda, na súa sesión de data 21 de setembro de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Moción de Ribeirón Común para que o Concello de Ribadavia leve a cabo un plan de limpeza pública vial exhaustiva e un plan de conservación e mantemento no mobiliario urbano e espazo común. Primeiro, que o Concello de Ribadavia estableza un plan de limpeza exhaustivo, establecendo un plan de limpeza permanente que complemente e aumente o traballo que actualmente se realiza a través de establecemento un plan de adaptación de labores a cubrir, comenzando de maneira inmediata polas zonas que máis o necesiten, facendo unha previsión da sociedade e tendo unha capacidade de reacción maior que a día de hoxe non existe. Establecemento un novo horario en diferentes quendas do servicio de limpeza de rúa, grupo de mañá, un grupo de tarde, un grupo en fin de semana. Labores de rego de rúas estable durante todo o ano en todos os barrios e parroquias do municipio. Previsión e anticipación para realizar esta labor tamén nos meses de seca. Limpeza e pintadas vandálicas nos muros públicos ou privados de todo o municipio. Que o Concello de Ribadavia establece un plan de mantemento e reparación do mobiliario urbano de espazos públicos, establecendo un plan de mantenimento e conservación permanente do mobiliario, parques infantis e monumentos a través de cando menos unha brigada que realice estas labores. Sometida a votación ordinaria a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a favor, Ribeirón Común, resérvanse para o pleno, PSOE, PP, BNG e Compromiso por Raíz. Fica dictaminada favorablemente. Moi ben, empezamos polo turno correspondente, o autor da moción, que neste caso é o portavoz de Ribeirón Común. Moi ben. Antes de comezar, un breve recordatorio. Surdiu o debate no anterior pleno, cando digo anterior, refírome ao mes de xullo, relativo ao tempo de intervención que teníamos os grupos e recordando o regulamento orgánico do Concello de Ribadavia distingue entre portavoces que intervenen e establece un tempo e o que defende a moción ou autor da moción, que establece, digamos, non establece un tempo determinado. Nese sentido, digo porque este portavoz foi advertido de que se estaba excedendo no seu tempo de intervención cando estaba exponendo unha moción e non recordaba esa actitude do regulamento do artigo que mencionaba e así o recordo. Por lo tanto, para a exposición de mocións, según o regulamento actual, en Ribadavia os portavoces non teñen
comentado, a pesar do cal, intentaría axustarme porque é un pleno bastante extenso e intentaré ser o máis sintético posible. As resolucións eu creo que xa están, expoñen moi ben o que é esta moción, é unha moción que hai que contextualizar, está registrada o día 21 de agosto e basicamente tocan unha serie de problemáticas que se vieron manifestando alrededor de todo o mes de verano. Xuño, xullo, fundamentalmente, onde foi máis semana, segundo a xente que nos reclamou e propia xente do noso colectivo durante o mes de agosto. Ademais, hai que mencionar que foi un bom mes de agosto, así o demostran os datos de visitantes que asunta o técnico de turismo no seu informe, e ademais é público e notorio, polo menos se así se percibiu fundamentalmente no casco histórico e no centro, que hubo un bom número de visitantes. Justamente este grupo Río Común ten constancia de que moitos visitantes se queixaban no mes de agosto do estado de desatención e sobre todo de suciedade das rúas céntricas e das rúas do casco histórico. Isto foi o que motivou de alguma maneira pensar en escribir e en redactar esta moción para presentar. Ademais das cuestións de limpeza, este grupo centra tamén en outra serie de cuestións, como pode ser o mobiliario, que moitas veces atopa deteriorado, falta de mantemento, desgastado ou simplemente roto. Nese sentido, o Río Común que pide é un plan de limpeza exhaustivo para todo o ano e, ademais, que ese plan teña continuidade nos meses de verán, que moitas veces tamén é moi recurrente que non hai agua para limpar. Ben, o noso grupo coñece moitos casos, algún de concellos cercanos, donde sí se limpa tamén nos meses de sequía con agua. Se o fan, este grupo así o entende, se o fan outros concellos, é plausible e, por tanto, é posible que o noso concello tamén o faga e así o pide. E pide, ademais, un horario, isto tamén sucede en vilas análogas ou similares a Ribadavia, donde os barrendeiros e o equipo de limpeza ten quendas que sobrepasan o de luz a venres e hasta X horas. Senón o que fan é tamén de tarde, de tardiña, que están esa persoal de limpeza traballando, e o mesmo acontece co fin de semana, porque, por desgracia para nós, a limpeza non coñece horarios, e menos a suciedade. Nese sentido, tamén pedimos que se inclúa isto. Ademais, incluímos tamén, estamos detectando, creo que todos e todas o compartimos, a aparición recente, e non tan recente, de determinadas pintadas discrecionalmente. Entón, sabendo que isto é un problema, tamén coñecemos casos de outros concellos que, na medida do posible, o que fan é pintar, cando menos, correxir estes actos vandálicos. E a maiores tamén pedimos un plan de mantemento, de reparación de mobiliario, que moitas veces podría ser suficiente, así por menos o valora o noso grupo, podría ser suficiente con facer unha labor de mantemento para que en 5, 6 ou 10 anos non nos atopemos con mobiliario urbano que está totalmente deteriorado ou roto. E nese sentido, eu creo que fui sintético e pido o apoio dos grupos para este plan que o que busca unha previsión dunha mellor imaxe de Ribadavia, tanto no centro como en todas as súas parroquias. Sin máis por agora, nada máis. Gracias. Moi ben. Manuel, compromiso por dar. Boas tardes a todos os presentes, aos que nos siguen telemáticamente, concelleiros. Bueno, en principio, vou-me reservar para unha segunda volta respecto a esta moción presentada por Ribeiro. Xacobe, moi ben, pois lendo a verdade que a moción, cando chegou a este grupo, a realidade que xa o viñamos detectando na rúa, xa non só por paseala e ver a realidade deste concello, sobre todo nas dúas grandes rúas de Ribadavia, como pode ser Ribeiro e Progreso, senón nos propios comentarios de moita xente. A parte, este concelleiro, despois de que algúns veciños o tivesen trasladado, pudo facer
digamos, unha pequena investigación polas páxinas web de turismo e os comentarios que a xente pon nelas. O certo que, en xeral, son comentarios moi boos acerca de Ribadavia, é unha vila que adoita gustar, pero un dos comentarios máis repetidos é que, desgraciadamente, é unha vila que asemella bastante sucia, non? E non só se refire ás rúas principais, que son quizáis máis usadas polos propios veciños que polo turista, senón tamén ao propio barrio vello ou incluso ao interior do propio castelo, non? Eso é, digamos, unha preocupación que, cando menos este grupo, lle veu a cabeza, e aproveitando que Ribeiro Común presenta esta moción, non temos máis que facer o apoio oportuno a ela. Pepe? Ben, gracias. Boa tarde. Bueno, nós vamos a votar a favor tamén desta moción. Nos entendemos que todo o que sexa mellorar a limpeza e, polo tanto, a imaxe da nosa vila vai a acumular en beneficio tanto dos veciños como da propia imaxe da vila, e ademais nos queremos significar tamén e poñer en riba da mesa que non é unha cuestión solo que afecte a Ribadavia, estrictamente a vila de Ribadavia, senón que entendemos que todos os núcleos do concello deben ter unha mellora no seu servizo de limpeza. De feito, eu quería lembrar que no primeiro pleno desta legislatura o noso grupo presentou unha moción que foi aprobada por unanimidade solicitando que se levase a cabo un plan de limpeza ou que se implementase un plan de limpeza de limpeza viaria en todas as localidades do concello. Dende aquela ata hoxe van xa 2 anos e medio longos, non se implementou ese plan de limpeza no medio rural. Xa digo, unha moción aprobada por unanimidade no primeiro pleno desta legislatura, e que é sintomático, para non ser sintomático de que non se levaron a cabo ou de que este se considera un problema quizás secundario dende a perspectiva do goberno, e polo tanto nos dende logo está claro que vamos a apoiar a moción de Ribeiro Común. Javier? Ben, boas tardes a todos. Vamos a ver. Nos, no contido sistemático da moción, estamos de acordo todo o que sea mellorar os servicios que o Concello presta á cidadanía. Aí, por parte dos grupos, se foron esgrimindo diferentes conceptos e diferentes puntos. Efectivamente, nós tamén somos conocedores de algún máis que nos aportaron pelos grupos. Pois outro día mesmo falamos na comisión. Un problema que temos na arteria principal, pois nas aceras principalmente, é o tema das árbores, que non son as xustas para este tipo de rúas, entonces pois vamos intentar darlle unha solución a ela. Entonces, nós todo que sea intentar mellorar, pois nós estamos de acordo, pero nós tamén somos conscientes das actividades e da problemática, como ben dixo Brais, que surxe no verão. Unha problemática moi grave que tuvemos este verão e que seguramente ainda non se nos está indo debido ao tema das chovias, pois que é a seca, que seguimos tendo aí problemáticas. O día de hoxe hai concellos que Protección Civil nos está abastecendo porque teñen problemas incluso máis graves que nós. Nós todo o que sea mellorar, reparar o mobiliario urbano, e moitas veces incluso repoñelo debido ao vandalismo. O tema de pinturas, pois efectivamente é un tema que tanto a Policía Local como a Garda Civil anda detrás del. Parece ser que o debe ter sempre localizado, pero moitas veces estas cousas son impredecibles. Pero efectivamente, nós facemos o eco das reivindicacións, efectivamente temos que afrontar, porque efectivamente é unha realidade, pero xa digo, nós non vamos a votar en contra da moción, porque entendemos que todo o que sea mellorar, pois estamos de acordo, todo o que sea, o noso sentido vai ser a abstención, e vai ser o noso punto de vista. Moi ben. Gracias. Segundo turno, Ribeiro Común. Eu creo que na realidade non ten por que haber segundos turnos, porque eu creo que quedou bastante explicado e explícito a posición dos grupos. Perdón, pero eu dou un segundo turno que está establecido. Se eu quero coller o colle, se non, non pode. Non obrigo a ninguén a que fala. Estaban explicando. Claro, pero digo, parece que... No, estaban explicando. Entón,
creo que faga neste caso falta un segundo turno. Creo que quedou xa neste caso. todo moi ben explicado. Neste caso. Deixe cargar que insisto, como estaba dicindo, creo que non fai falta un segundo turno, porque creo que xa quedaron as posicións moi ben explicadas. Nese sentido, agradecer o apoio á moción dos grupos que votan a favor, e cando menos tamén agradecer que non haxa, polo visto, ou polo que eu escoitei, non haxa votos en contra, nada máis. Eso é o que creo. Manuel, primeiro turno. Bueno, eu vou máster e non vou entrar en matices porque, bueno, podía mirar en certas cousas que non convén. Entón, o meu voto vai ser a abstención. Moi ben. Se acaba? Eu non teño nada máis que aportar isto. Moi ben. Nada máis. Casa, Rodolfo. Nada, pois simplemente reiterarnos xa nas palabras ditas. Moi ben. Pois entón, o noso voto queda claro. Eu tampouco vou entrar en noticias porque a mí os veciños tamén me dicen moitas cousas de determinados comportamentos a hora de que debemos dar exemplo aos cidadáns a hora de poñer cartelería de máis. Tampouco vou entrar nestes detalles e, polo tanto, eu creo que hai que mellorar, temos que mellorar a todos e temos que ser consecuentes todos a veces tamén das cuestións que se derivan en cada momento, porque, claro, en agosto, evidentemente, todos sabemos o que aconteceu. Decir que se pode recoller auga dos ríos é descoñecer a realidade do que significa unha prealerta. E, por tanto, creo que todos tamén nos temos que centrar a veces onde estamos. É o que significan as leis e o que significan as medidas que adoptan as confederacións hidrográficas, por exemplo. E Ribadavia non pode coller auga no río, nin Ribadavia, nin ninguén, nunha época de prealerta. Eso é así aquí, en Carballiño, en Allariz ou donde faga falta. E, polo tanto, as medidas que se poidan adoptar sempre son medidas que, ao mellor, hai unha proposta que leva compromiso por Galicia que, ao mellor, pode ser factible. Pero, naquele momento, que Ribadavia non podía facer nada. O que si tiña a ben garantizar era a auga de consumo humano, como establecen as normativas todas ao respecto, e esa é unha prioridade sempre. E, polo tanto, creo que tamén é ben decilo que non haber cortado a auga neste verano é un tema que tamén este goberno estuvo encima da mesa e tamén procurou chegar a facer. Creo que eso se logrou. Evidentemente, xa o expliquei moitas veces, e iso conleva, pois, a veces ter as rúas máis sucias, pois, a veces hai que priorizar. E gobernar é priorizar. O resto, pois, evidentemente, cada un ten a liberdade de facer o que queira en cada momento, aínda que sea nun momento puntual, aproveitando a coyuntura funcional. Nada máis. Vamos a proceder a votación, que neste caso, votos a favor, votos en contra non existen, e abstencións, neste caso son 5. Pasamos ao segundo turno, que é proposta do Grupo Municipal do Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia se sume a declaración de zona vitivinícola afectada anunciada pola Xunta de Galicia e que o beneficio das liñas de axuda sexan para todos os concellos afectados do Ribeiro. Neste caso, que deu os acordos o señor secretario. A Comisión de Servicios Municipais, Medio Rural e Deportes, na súa sesión de data 21 de setembro de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, que o Concello de Ribadavia solicite a Xunta de Galicia incluirse como zona afectada polo pedrazo sufrido na comarca vitivinícola do Ribeiro xunto aos concellos de Castelo de Miño e Cende. Segundo, que o Concello de Ribadavia solicite que os viticultores do noso municipio se vexan beneficiados de todas as axudas que a Xunta de Galicia aprobe ou vai a aprobar, tal e como se anunciou que ia facer. Terceiro, que o Concello de Ribadavia lle solicite a Xunta de Galicia que estableza unha liña de axudas directas para garantir a liquidez das persoas afectadas e compensar as perdas. Cuarto, que o Concello de Ribadavia lle solicite a Consellería de Medio Rural que garanta que as produtoras e produtores do Ribeiro non vexan afectados por culpa do pedrazo de agosto e da seada de abril as súas colleitas en cantidade de calidade para asegurar a continuidade dunha actividade socioeconómica tan importante como é a viticultura nunha comarca como a do Ribeiro. Quinto, que o Concello de Ribadavia lle solicite a Diputación Provincial que estableza e participe complementariamente as posibles liñas de axudas para os afectados de Ribadavia e de todo o Ribeiro e que, en todo caso, aprobe unha liña de axudas.
Sexto, que en todas as axudas e beneficios que se establezan para os afectados, tanto por a Xera Abril como o Pedrazo de agosto de 2017, non se discrimina ningún viticultor por razón xeográfica do seu municipio e, por lo tanto, se teñen en conta todos os municipios do Ribeiro. Sétimo, que esta moción se trasladada a todos os concellos da comarca do Ribeiro, a Delegación da Xunta de Galicia en Ourense de Medio Rural, a Diputación Provincial de Ourense e a Consellería de Medio Rural. Sometida a votación ordinaria a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a favor, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego e Compromiso por Galicia, reservándose para o Pleno, PSOE e Partido Popular. Moi ben, neste caso, portavoz do Ribeiro en Común. Moi ben, gracias. Ben, esta moción foi presentada o 4 de setembro de 2017, creo recordar que era Luz, e veu a colación e vimos a necesidade de presentarla fundamentalmente por un anuncio público que apareceu na página oficial da Consellería de Medio Rural, donde se expresaba, e así se pode comprobar, que hubo un encontro Consellería de Medio Rural e dous alcaldes desta comarca, o alcalde de Cende e o alcalde de Castrelo, e desta xuntanza se concluía e se desprendía que había un acordo para establecer as líneas de axudas e a implicación da Consellería de Medio Rural relativa ao Pedrazo e a Saraivada que hubo finais de agosto. Nese sentido, o Ribeiro en Común, tendo coñecemento de que tamén había viticultores afectados no noso concello, o que fixo foi reivindicar o que a este grupo lle parece de xustiza, que é, independentemente, fundamentalmente, de que a Xunta é o goberno de todos os galegos e de todas as galegas e, polo tanto, non cabía lugar a distinción entre municipios, cando fundamentalmente, e a pesar de tendo coñecemento de que pode haber máis cantidade de afectados nun concello que noutro, entendemos que todos os afectados son iguais, fundamentalmente, a outra administración, volvo a decir, de todos os galegos e de todas as galegas. Nese sentido, nos introducimos esta moción acordos ou propostas de acordos para que a Xunta de Galicia se inclúa os viticultores tamén afectados do noso municipio, inclúa tamén aos viticultores de outros municipios da nosa comarca e se lle traslade, ademais, este acordo deste pleno á Xunta de Galicia. Na propia comunicación a que facía mención do 1 de setembro da Consellería de Medio Rural, ademais, fala dunha serie de medidas que entende que a Consellería debe implementar e entre elas, por exemplo, non se aborda, ou por menos non se menciona explícitamente, que se establezca unha liña de axudas directas para os afectados. Nese sentido, o Ribeiro en Común tamén o entende necesario e tamén é outro dos propostas de acordo que nós entendemos necesario introducir nesta moción. O mesmo se pode falar do tema da xiada. Hai que recordar, parece que xa se olvidou por parte de determinados sectores, pero aí está o problema. É certo que hubo agromadas, pero desde logo o dano quedou feito e só hai que ver a cantidade de produción que mingou para saber o calado o que chegou a nosa comarca. Nese sentido tamén recordamos que a Xunta ten vinda unha débeda pendente con esta problemática e quero recordar ademais coa movilización e que este mesmo pleno respaldou que se estableceran líneas de axudas ao respecto. Ademais de todos estes acordos, tamén entendemos que a Diputación Provincial se ten que implicar nesta problemática e tamén pedimos na propia moción como proposta que a Deputación establezca ou ben que participe destas axudas que xa ten establecidas e aprobadas a Consellería da Xunta, perdón, a Consellería de Medio Rural no Consello da Xunta do 7 de setembro, se sume a Deputación Provincial ou ben establezca unha propia liña de axudas. E ademais entendemos que esta moción que hoxe se presenta aquí non pode ser aprobada, se lle dá traslado a todos os concellos da comarca do Ribeiro para que teñan o seu coñecemento e lles conste, ademais a Delegación da Xunta, a Medio Rural, a Deputación Provincial e a propia Consellería de Medio Rural. Resumindo, isto é o obxecto da nosa moción,
basicamente pôr en riba da mesa que neste municipio tamén temos afectados, parabenizar por última aos alcaldes de Celle e de Castrelo, porque entenderon e actuaron desde o primeiro momento pedindo reunión coa Consellería de Medio Rural en defensa da súa veciñanza e dos seus veciños afectados, e, como na anterior, pedir o apoio para esta proposta de moción, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Manuel? Vale, en principio o noso grupo vai a votar a favor, entendendo que será en función da moción non é malo, pero bueno, tamén entendemos que a conselleira tiña que haber tido un pouquinho máis de tacto, porque creo que como filla de agricultores que conoce perfectamente o Ribeiro, e tiña que saber que a parte de Celle e Castrelo pues está Ribadavia, está pegada, etc. Todos os concellos que conforman a comarca e o amparo da eliminación da orixe de Ribeiro. E por outro lado tamén temos dous diputados do Ribeiro que ademais teñen cuestións que me afectan personalmente por ser viticultores, directa ou indirectamente, pois a tristeza é que non houberan xa aportado de decirle a conselleira que visitara a comarca convidando a todos os alcaldes. Pero bueno, en principio, como dixen, este grupo vai a votar a favor. Nada máis, gracias. Gracias, Manuel. Sacou de Benegar? Na realidade é que temos sobre a mesa dúas das grandes problemáticas que tivo esta comarca neste ano, fundamentalmente do sector vitivinícola, e eu creo que tampouco podemos xeralizalas, non ten nada que ver a sufrida pola xeada no seu momento coa do Pedrizo nesta cuestión. Mas, pero o caso que nos trae, creo que desgraciadamente a aprobación da moción en sí non, aínda que se lle traslada a Xunta e a Xunta a aceptara, sería en modificar realmente os parámetros que a propia Xunta acorda, porque ata onde eu teño entendido, lendo a publicación da propia Xunta, o que se abriu unha liña de financiamento, unha liña de crédito e de préstamos bancarios para refinanciamento de pasivos ou para reforzar a estrutura financeira, esperando a que se cobren eses supostos seguros que nadie ten ainda encima, porque eu creo que a realidade desta comarca coñecémola todos e a verdade é que a gran maioría dos nosos viticultores non teñen o seguro agrario porque ata agora non lles foi útil, non lles serviu para nada e nunca entenderon que tiñan que usalo. E a realidade, aparte, é que estas medidas non van encamiñadas a sufragar as perdas dos viticultores, que volvo a repetir, neste concello son os máis, que non son as empresas as que, ou digamos o que está constituído como adega colleiteiro como empresa en sí, o que pudo sufrir a debacle destes dous acontecementos, senón o propio viticultor que o que se dedica a traballar a terra e a vender a uva nas mesmas veces non vai a percibir ningún tipo de axuda en función ao que se acorda ou cando menos ao que a Xunta traslada no Consello da Xunta que aproba. Entón, dito isto, obviamente estamos de acordo co que a moción expón, obviamente encantaríanos que a realidade fose o que a moción expón e que se aplicara tal cual o día a moción, reivindicamos exactamente o mismo que os puntos da moción, queríamos deixar claro a realidade a que nos enfrontamos, pero o certo é que non podemos non votar a favor, pois son as mesmas reivindicacións que o Bloque ten para estes casos. E supoño que o que fixeron tamén os alcaldes dos concellos que se foron reunir coa propia conselleira da Xunta. E sen máis. Gracias. Ben, gracias. En primeiro lugar, eu entendo que a conselleira se reúne con quen lle pide.
Eso en primeiro lugar, non? Digo porque un pouco para aclarar conceptos. Eso en primeiro lugar. Despois, en segundo lugar, quero recordar tamén que este pleno municipal a esa conselleira declarou unha persona non grata en Ribadavia. Quero recordar os votos a favor do PSOE, do BNG, de Ribeiro en Común e o único voto en contra do Partido Popular porque se abstivo o Compromiso por Galicia, se non recordo. Por lo tanto, creo que ese punto tamén ten que quedar en riba da mesa e tamén pode servir para valorar pois as accións que se toman en determinados momentos. A partir de aí, nos sobre o que se refire a propia moción, o que plantea a moción e demais, non xa no seu día votamos a favor cando foi as xeadas da solicitude de axudas. Nos agora vamos a facer o mesmo, pero dende logo entendemos que se están levando a cabo accións por parte da Consellería. Ademais, eu creo que xa este debate é a terceira vez que debatimos isto neste pleno. Cando foi aquela segunda vez anterior, xa houve varios dos argumentos que se esgrimiron agora aquí, como o feito de que existisen deputados na comarca e demais, xa se lle dixo daquelas, eu creo que compre recordalo agora, que si de feito hai unha línea de axudas habilitada foi gracias a unha proposición non de lei presentada polo Grupo Popular no Parlamento de Galicia e que saiu aprobada precisamente cos votos a favor única e exclusivamente do Grupo Popular e cos votos en contra do resto da oposición. Por lo tanto, eu creo que ese dato tamén é importante telo en riba da mesa cando se fan referencias aos deputados que están no Parlamento, tamén, se se mira un pouquinho o traballo que se fai, mellor, levas unha sorpresa. A partir de aí, como dicía, nos vamos a votar a favor desta moción, nos parece tamén pois interesante o que se introduce da posibilidade de buscar axudas en outras institucións, como pode ser o caso da propia Deputación Provincial. En este caso tamén temos deputados provinciais no pleno do Concello, que tamén poden levar a cabo traballos e xestións. Espero que Compromiso por Galicia tamén inste a eses deputados a levar a cabo as súas xestións e o seu traballo. E a partir de aí, pois nada, simplemente manifestar, como dicía antes, o noso apoio á proposta, pero dende logo nos queremos deixar claro, e así o fixemos en todo momento, seguiremos facendo, que se están a tomar medidas dende a Xunta de Galicia para intentar paliar na medida que é posible unha situación que dende logo foi dramática, que afectou a moitísima xente nesta comarca, que afectou a moitísima xente no noso concello. Eu creo que probablemente a parte, e aquí hai un concelleiro como a min de San Cristóbal, sabe o ben, que a parte de San Cristóbal, sobre todo pola xeada, quedou moi afectada, toda a parte de Beade, todo, digamos, o que é unha parte importante da Ribeira do Avia quedou moi afectada por esa xeada, por lo tanto, entendemos que si é necesario. Nos votamos a favor, pero xa digo, defendemos tamén que se están a levar a cabo medidas, que se están a tomar decisións, que de algún xeito que pretenden intentar, na medida do posible, solucionar os problemas derivados destes problemas climatolóxicos. Vamos, nada máis. Moi ben, Javier, claro que sabe ben, Javier, do que fala. Vamos a ver, decía o autor da moción que a xeada sería aí a problemática, é que realmente é a problemática. O pedrisco, gracias á pronta resposta das bodegas, diluíuse o problema. Non chegou prácticamente a ser a afectación que realmente se preveía. Hubo algo, pero non a previsión que realmente se preveía. Por lo tanto, a disminución que se produzco de reducción de colleita con respecto ao pedrisco non foi o que inicialmente se pensou cando realmente quedou aquela tromba totalmente descomunal. Por lo tanto, a problemática que existe hoxe no Ribeiro, a porcentaxes elevadísimos, pois sigue sendo elevada. Efectivamente, que desde que usted presentou a moción o 4 de setembro de hoxe, claro que pasaron moitas circunstancias, entre ela que prácticamente xa se acabou a vendima, prácticamente xa se teñen os datos oficiais e vese que a caída na produción é importante. Pero sigo dicindo que dicía antes, sigue sendo prácticamente a mesma porcentaxe que se baraxaba cando veu o primer sinistro, que foi o tema das heladas. Por lo tanto, nos entendemos que si realmente se chegan a cometer algún tipo de axudas, pois eu penso que realmente o enfoque principal tiña que ser, eu digo que non sexa
tamén o Pedrisco, senón realmente tiña que ser por a línea de heladas, e realmente sempre se descartou, e discrepo co que dice César, o portavoz do Partido Popular, cando dixo que a conselleira se reunía con calquera. Digolle que con calquera que yo solicite non, porque eu sei de organizacións que o pediron e están esperando de a veces que lle contesten. E o tema, usted sabe que o tema de persona non grata, nós apoiamos a moción por o contido, pero sabe que dixemos que nos ese tema que o aprobaría. É verdad, nos aprobamos a moción tal e como foi, pero nos aprobámoslo por o serie de puntos que iba. Pero entendo que ese tampouco é argumento, porque eu entendo que tampouco é a Ribadavia. Non veo o resto dos concellos. Por lo tanto, ese non é a excusa para que os viticultores do noso goberno ou do noso concello pois se vexan perjudicados por non unha línea de axudas. A verdad é que o Ribeiro, pois, tanto a propia cepa como o propio agricultor, pois son duros. A cepa volveu resistir, volve estar aí, o agricultor volve estar aí traballando. A problemática que ten o Ribeiro máis aló destas xeadas e destas problemáticas é o relevo generacional, que como a Xunta de Galicia non apoie, e a administración, en vez de apoiar, está atacando o agricultor. Indo víamos nun medio de comunicación estes días que se está metendo cos traballos pois de boa convivencia nas propias recollidas da uva. Eu entendo que ese tipo de medidas a administración non pode atacar así, porque se realmente temos unha problemática no relevo xeneracional e na continuidade desta denominación de orixe, xa seguimos atacando, xa non chegan ben cos fenómenos climatolóxicos que nos atacan as propias enfermedades que ten a vide, se realmente a administración é unha enfermera máis, entón é verdad que o Ribeiro sí que se vai acabar a pesar da resistencia que tenen os agricultores. Por lo tanto, manifestar o noso apoio á moción. Obrigado. Gais? Sí, gracias. Moi breve. O primeiro, suscribir todas as palabras que ahora mencionou o portavoz do PSOE. De tal forma que nos na propia moción, no punto 4, facemos mención tanto a xeadas como ao pedrazo. Dicimos as xeadas, porque entendemos que é a orixe da cuestión esta. Nos entendemos que a Xunta, sí, é certo que estableceu unha liña de axudas, pero non son axudas directas, tal e como tamén no punto 2 mencionamos, pedimos que se sean axudas, perdón, no punto 3, axudas directas. Nas comunicacións oficiais de medio rural, que eu e calquer cidadano temos acceso, fala de liña de financiamento, non fala de axudas directas. E esta moción pide axudas directas. Fala ademais a Conselleira de Medio Rural de desgravacións no IRPF, algo que lle ten que pedir a Montoro. O mesmo Montoro que está fiscalizando as vendimas familiares a ver se pode multar a xente polo simple feito de axudarse uns a outros. Ben, e o máis grave para min ou para nós é que ademais a Conselleira sigue porfiando no que para nós é un erro, que é esconderse a súa responsabilidade, a súa intervención como goberno que é e está como o propio Concello de Ribadavia ou da Xunta tamén está para axudar e para traballar polos seus cidadáns, sigue escondéndose detrás da excusa das pólizas. Casi mesmo semellando culpabilizar aos perxudicados por non ter pólizas. Como é obvio, en Galicia a cuestión das pólizas quizás non é como no resto do Estado. Outras das peculiaridades que temos como pobo e país. E isto, a Conselleira de Medio Rural, eu entendo e quero creer ademais que le consta e o coñece. Entón, esta moción, evidentemente, non é inocente nas súas reivindicacións en absoluto. Entende que hai que volver a trasladarlle a Conselleira de Medio Rural, independentemente de que semella agora e tamén despois de moita protesta que se generou, non digo que só de Ribeirón Común e en Morea, sino de todo o tecido asociativo, o
os sindicatos agrícolas, o propio PSOE, o propio BNG, protestaron e fixeron ruido. Oiga, aquí somos todos cidadáns iguais, non ten sentido distinguir entre concellos. É certo que agora esta xo aclarou a conselleira, polo menos quixo aclarar, pero tamén é certo que as intervencións e as liñas de axudas que ela manifesta desde o punto de vista da Ribeirón Común non son óptimas ou que al menos non son suficientes e ademais non coinciden co que o propio sector e afectados están reclamando. E isto é o que esta moción intenta demandar. Sin máis, seguir outra vez o apoio e moitas gracias. Manuel, sacou. Pois supoño que no Concello de Sobera declararían persona adorable ou encantadora, porque non entendo o porqué da discriminación, porque naquela altura sí que se fixo pola mesma cuestión unha axuda directa aos viticultores con ben máis cartos, e agora polas súas palabras dá a sensación de que se discrimina aos cidadáns de Ribadavia pola mera decisión deste pleno de chamarlle a atención dunha forma simbólica, que é o que ven sendo unha declaración de non gratuidade a conselleira, que por outra parte se supón que é conselleira de todos os galegos. Coincido con vostede nunha cousa, está claro que a conselleira debe e ten a obriga de atender a todos os alcaldes que o soliciten, e quero pensar, sendo algo ingenuo, como teño dito outras veces, que dende este Concello se solicitou tamén por esa parte, non só na época da xiada, que sei que me consta, sino que tamén nesta altura coñecendo a problemática no propio Concello. De todos os xeitos, eu creo que a conselleira debe ter unha visión de país máis alá da realidade política de cada municipio, e entender que debaixo dos gobernos de turno viven cidadáns que viven do seu traballo diario, e que se algo afecta vai ser aos seus bolsillos. E falábase dende o goberno desa persecución por parte da Inspección de Traballo, que non é nova, que levan moitos anos sendo unha realidade para a nosa comarca. Hoxe, creo que non sei se foi hoxe ou onte, salía a propia conselleira dicindo que ela tamén iba a apañar patatas coa súa familia, que o goberno central do Estado tiña que entender a realidade social de Galicia. Eu tamén lle pido dende este pleno a propia conselleira que entenda ela tamén a realidade social do noso país, que a estude, que a veña a visitar, que creo que lle será bo para ela e para nós e para as propias políticas da xunta. Rematou. Gracias. Pepe? Sí, ben, hai varias cuestións que se foron abrindo no debate, que eu creo que non son cuestións menores, vamos. Sobre todo o tema, por exemplo, dos seguros. Evidentemente é un tema que eu creo que require un debate profundo, que hai que revisar, e que toda a xente que coñece un pouco o mundo da viticultura ou da agricultura en xeral sabe que son ferramentas que, no caso concreto de Galicia, por unha problemática que todos conhecemos, que é a estructura e a propiedade da terra ou a configuración do territorio, require dunhas características particulares. Eu creo que ese sí que é un debate interesante que temos que dar nun futuro, nas instancias que corresponde, porque hai que buscar fórmulas para que as pólizas de seguros sexan acaídas para a realidade da estrutura territorial de Galicia. Eu creo que eso sí que ten que ser, polo menos dende o noso punto de vista, unha das medidas ou unha das cuestións que ten que ter presentes a Consellería cara a futuro, falar ou intentar trazar unha estrategia cos seguros agrarios para que sexan útiles a cidadanía en Galicia. Dende logo, a día de hoxe, coa concepción que existe do seguro agrario, coa estructura que teñen, non son útiles, e, polo tanto, tamén ese baixo nivel de contratación de seguros que existe en Galicia. Todos coñecemos, porque probablemente moitos de nós en algún momento tivemos seguro, decidimos por diferentes cuestións que non era útil e se deixou de contratar, e hoxe en día realmente que non é útil, non é unha ferramenta útil, e si ten que serlo. Entón, nese caso, eu creo que é un debate interesante, un debate que hai que dar, e que, dende logo, a administración, para nós, iso sí que é un chamamento que hai que facerlle, que centre moitos esforzos en intentar
resolver esta problemática. Non sei se a través da contratación ou de configuración de seguros colectivos ou buscar xeitos para que sexan o mellor os propios consellos reguladores os que actúen como tomadores de seguros, é dicir, buscar fórmulas para que de algún xeito eso sexa unha ferramenta útil para a cidadanía. Despois, respecto aos datos, evidentemente está vendima rematada, eu creo que daban onte uns datos, bueno, non está rematada de todo, pero os datos provisionales falaban dunha pérdida no caso do Ribeiro en torno do 18,7% ou en torno do 20%, era o que daban de pérdidas. Estamos a falar, evidentemente, dunha pérdida importante, pero, bueno, tamén, claro, o problema desto é que é unha pérdida, falamos dunha pérdida xeral, pero habería que disgregar por zonas, porque evidentemente hai zonas que tuveron moi boa colleita, pero outras que tuveron máis dunha pérdida do 90%, non? E iso provoca que no xeral sexa este 18-20% de pérdida respecto ao ano anterior. Que, por certo, xa foi un ano malo, o ano anterior tamén, por ataque de mildio neste caso, é dicir, hai cuestións que evidentemente o mundo da agricultura ten a complexidade que ten, o mundo da agricultura ten un problema gravísimo que está na mercede dos elementos. En ese caso, xa digo, creo que un debate que hai que dar cara ao futuro é que é importante conseguir que os seguros sexan ferramentas útiles para os cidadáns. Para nosa parte, nada máis reiterar o voto a favor da proposta e nada máis. Vamos a ver. Desde que empezou a problemática esta, por parte da administración, sempre van os discursos no mesmo sentido. Eu lle faría unha proposta á administración, tanto autonómica como estatal. Se realmente o porcentaxe que pon as dúas administracións en subvencionar ese tipo de seguros que efectivamente subvencionan, por que non nos saca os seguros a ayudar realmente os agricultores para que compren medios para combater os fenómenos, sobre todo o da helada? Do pedisco é máis complicado, pero a helada sí se pode combatir sin determinados custos. E eu entendo que o mellor pode ser unha línea ou un cambio, ou polo menos co estudio. É dicir, deixar de subvencionar os seguros agrarios nesas modalidades e darlle realmente, ao mellor xa nin que lle dean aos agricultores, en determinados tipos de medios anti-helada, pois subvencionar ese tipo de medio, que pode ser unha boa línea sobre o tema. Efectivamente, a caída con respecto ao 2015 é dun 45% na denominación de orixe. É dicir, este porcentaxe do 25% prácticamente caiu no Val do Avia. Ou incluso no Val do Miño, o porcentaxe de recollida de uva está por encima do exercicio anterior. Entonces, o Val do Avia é o máis castigado, que era o que estábamos falando aquí inicialmente, cando o autor da moción dixo que non nos podíamos olvidar da helada. Efectivamente, o problema que está en riba da mesa da reducción de colleita nesta colleita 2017 é a xiada. Por lo tanto, eu digo que a administración debe escoitar ao sector e, por lo tanto, eu entendo que moitas veces non é ir falar ca administración simplemente para lle botar cousas en cara, simplemente penso que moitas veces se deben recoller iniciativas e propostas que cara ao futuro poden ir cambiando, as sensibilidades se poden ir cambiando, porque eu penso que a ningún agricultor do Ribeiro lle interesa que o seguro lle pague a súa produción. Eu que creo que aquel agricultor do Ribeiro quere que non lle leve por ningún fenómeno pois a súa produción. E, sobre todo, cando vimos con 2 anos, bueno, as enfermedades hai nas que atacar, en función de como trates, pois tes máis ou menos produción, pero é que isto, o tema de nada, é complicado. Hai medios para poder facelo, por lo tanto, eu lle pedir á administración, tanto como representante do goberno como viticultor, que cambie ese porcentaxe nos seguros e que o destine a subvencionar medios ante os fenómenos atmosféricos. Nada máis, reiterar os apoios que dixemos antes da moción. Moitas gracias, Javier. Dende logo, hai algunhas cousas aquí que creo que convén aclarar, porque a verdade é que cando se dicen certas cousas chama a atención. Primeiro, nós, digo isto por aclarar, eu non sei se o grupo estábamos falando ahora, claro que nos arrepentimos ao mellor de haber pedido, porque se encima ahora se bota en cara como excusa para non facer unha línea de axudas, de haber pedido que se quitara o tema de personal non grata, porque nós pedimos, pero como ben sabe vostede, o mecanismo
é que o autor da moción, nese caso, dixo que non, evidentemente nós o que dixemos é que o fondo da moción sí que o íbamos a votar, porque entendíamos que eso iba máis alá, o da anécdota de persona non grata, dende logo se lle digo. Ahora, claro que hasta me arrepinto de haberlo pedido, porque vista a evolución das cousas, lle direi que moitas veces vostedes que acusan, porque esta moción eu creo que nace con outra intención, que non vou entrar ahora nela, non? De comparar unhas cousas con outras, unhos alcaldes con outros. Eu non sei onde estaba o alcalde de Celle cando foi o tema das llamas, por poñer un exemplo. O de Ribadavia sei onde estaba. E, por certo, o primeiro que pido unha reunión ca conselleira son eu. Estaban vostedes presentes cando foi a Feira do Viño. O primeiro en decirlo son eu, o alcalde de Ribadavia. E o falo, ademais, con bastante educación, e, por certo, con bastante sensibilidade ao protocolo nese momento, e non facendo política nun acto que o mellor o podía haber feito, e lle digo que era bo que nos recibira a todos os alcaldes da comarca. Porque eu aquí non fago distincións. Hai declaracións miñas ao respecto dese tema que son públicas e notorias. Eu quero que apoyen os alcaldes do Ribeiro cando lle pasa aos de Ribadavia, igual que eu apoio cando lle pasa a Celle, cando lle pasa a Leiro, cando lle pasa aos demais. Todo o demais é irse a facer unha foto para nada. Porque a realidade, ainda debatiron hoxe no Parlamento galego, é que a liña de axudas de onde está. A foto que foron facerse sobre os alcaldes, para que serviu? Igual que o que servín eu, o que serviu que eu lle pedira as axudas directas. Para nada. Igual que nos reunimos cos viticultores este alcalde e algún máis. Un máis, creo, ou dous, perdón. Pero ningún máis, Por tanto, non veñamos aquí facendo alarde do que non se fixo. Entón, eu o que digo é, esta moción vai a facer caso, eu coincido plenamente no argumento que esgrimía o portavoz do BNG. É que é unha realidade. É unha realidade completa. É que non se pode desatinar máis por parte dunha conselleira. Home, é que despois, que o que decía o portavoz de Compromiso, que hai dous parlamentarios nesta comarca, home, creo que é un feito importante. Eu sempre o dixe, é un feito importante porque ainda encima son parlamentarios do grupo que sustenta o goberno no Parlamento de Galicia, como para non reivindicar algo a favor dos agricultores desta comarca. Eu, sinceramente, aparte de que vostedes deron unha roda de prensa para dicir que anunciaban unhas axudas que eran indirectas a través de créditos e demais, non lle oín a ningún dos dous alzar a voz. De verdade, eu digo, non lle oín. E, por lo tanto, a min hai cousas que me sorprenden. Que me sorprenden que despois se utilice isto para darlle a volta, porque ao longo destes días e ao longo deste tempo, a culpa era do alcalde de Ribadavia. Non digo por parte de vostedes, pero a dinámica era esa. Era a culpa miña que eu non había pedido unha reunión ca conselleira. Bueno, isto é unha coña. De verdade, a veces, de verdade, que a mí me parece unha coña. Porque, eu digo sinceramente, non se pode ser tan desatinado por ser suave na expresión. Porque cando lle piden todos os colectivos reunirse, cando lle piden os alcaldes e cando lle piden os viticultores, pois, oiga, faga usted polo menos teña vostede a sensibilidade suficiente para escoitarnos. Eu xa non digo máis, para escoitarnos, que non era cuestión de facerse foto. Por certo, fanse fotos con un alcalde que non pertenece ao Partido Popular, porque así a cousa parece máis plural, para acabar non facendo nada, non? Pero, bueno, de verdade, eu o que si quedo é un pouco abrallado das cuestións que se plantexan aquí. Vaya por diante que o Partido Popular aproba estas mocións, e eu, porque fixo tamén unha... Solo faltaba que o diputado provincial, que neste caso non pode ser eu, porque non hai outro, que está na oposición da Diputación, tuvera tamén a responsabilidade de pedir as cousas de lei. Xa o fixeron vostedes, xa aprobamos unha moción como aquí, e o resultado é o mesmo. O resultado é o mesmo. Eu, de momento, os viticultores a mí me trasladan que non hai axudas directas. Se algún de vostedes lle trasladan o contrario, eu son capaz de rectificar, como teño feito outras veces, pero a realidade a día de hoxe, Brais, é que nada de nada. E a foto ese, nada de nada. E
E vostede, por certo, ten que saber mellor que a min. O reivindico aquí, non? Por eso, pero eu tamén lle escoitei a vostede declaración de que o alcalde parecía que... Espera, estuvo falando de... Non te vou dicir nada malo. Digo, porque vostede é o autor da moción, digolle que vostede sabe como a min, non se pode facer oposición con todo, que non foi unha forma de proceder como é aceitada. E, polo tanto, que o alcalde de Ribadavia non moveu un dedo, vostede non pode dicir eso porque estaba presente cando lle pedimos a reunión, a primeira reunión. En todo caso, tamén lle digo o seguinte, igual lle hubiera feito a vostede, porque houve un acordo plenario onde pedíamos o das iadas, e o caso foi o mesmo. Xa non digo ao alcalde, digo a todos. Por tanto, creo que o desatino concordará comigo que é por parte de quen corresponde, neste caso, que é a administración da Xunta. Bueno, eu escoitei a vostede declaracións dicindo que o alcalde non había feito nada. Pero bueno, é igual, xa sei. Si quer abrir un segundo... Non quero abrir nada, xa está. Non ten importancia máis que a que é, vale? Eu creo que todos estamos de acordo no fondo, esperemos que se aprobe algo, ainda que eu digo moito, porque se non se escoitan ni siquiera as persoas, mal podemos salir un diálogo. Entendo que todos os grupos votamos a favor, que é prioridade. Vale, pois pasamos ao cuarto punto nesta hora do día. Cuarto. Vale. Pois o quinto. Proposta do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia para que se proceda á recuperación do pozo situado na área recreativa da Beronza para a utilidade dos servicios municipais. Ten, bueno, neste caso, que a Comisión Especial de Contas en materia de Facenda na súa sesión ordinaria de 21 de setembro de 2017 moción de compromiso por Galicia para que se proceda á recuperación do pozo situada na área recreativa de Averonza para a utilidade dos servicios municipais. Primeiro, instar ao Goberno Municipal que encargue aos técnicos municipais un proxecto sobre o pozo de Averonza para o aproveitamento da súa auga. Segundo, instar ao Goberno Municipal que contemple unha partida económica para o exercicio 2018 para este proxecto. Sometida a votación a proposta presentada, obtense o seguinte resultado. Votos a pro, compromiso por Galicia e PSOE, resérvanse para o pleno, PP, DNG e Bebeiro Común. Fica determinada favorable. Moi ben. Manuel, compromiso por Galicia. Bueno, pues primero nada, creo que está súper ben explicitada a moción, é unha cuestión, creo que menor, pero que en momentos, como se referiu esta tarde ao do pleno, pues, pode solventar un montón de cuestións debido a escasez de agua que por desgracia temos de momento. Non é, digamos, vai ser a panacea para solucionar estes temas, habrá que pensar outras medidas no futuro, pero, bueno, en principio, pues, entendemos que é unha obra que será un coste moi pequeno e que bueno, pues, podemos valer por servicios de limpeza, por servicios de regadío dos jardines, incluso por servicios cando necesitan agua os vehículos de emergencia municipales. Entonces, simplemente, creo que é unha obra, como digo, fácil de facer, pouco costosa e aproveitar unha infraestructura que temos aí que está inutilizada. Nada máis. Gracias. Moi ben, gracias, Manuel. Brais? Sí, gracias. O noso grupo vai a votar a favor por unha cuestión que parece que pode ser unha proposta cando menos factible e interesante, pero sobre todo vai a ser unha proposta complementaria. Non vai a ser a solución nin os problemas de agua por Ponte Ribadavia, nin os problemas de suministración para regar, limpar, etc. Pero entendemos que pode, cando menos, axudar. Iso é o motivo principal polo que nos vamos a votar a favor. A maiores, veremos se é factible ou non é factible técnicamente, cando menos a proposta nos parece ben. E aproveitar esta cuestión, esta proposta que fai o Compromiso por Galicia, para volver a repetir o de sempre. Ribadavia ten un problema de suministración de agua importante. Ten unha empresa que lle adjudicamos e lle renovamos un contrato de balde. E cando digo de balde é, como temos un problema
necesitamos unha nova captación e esta empresa que lle renovamos de balde a suministración e tratamento de agua non nos dá unha solución. Creo que é máis que necesario, xa temos avisos e preavisos máis que suficientes en todos os veraos para abordar este tema de unha vez, sin esperar de novo a que se consuman os 6 anos de prórroga final de total ou máxima que pode agarrarse a actual EFC. E a maiores, volver a mencionar, pero como coñece casos, e ademais que saen a prensa, de concellos que lle piden a determinadas confederacións hidrográficas, digo a varias, a solicitud e a demanda de captar agua para determinadas cuestións. Iso sucede. E eu entendo que isto tamén se pode facer en Ribadavia. Insisto, é unha proposta para nós positiva e, por lo tanto, vamos a votar a favor, pero o problema da nova captación de agua para Ribadavia, para a rede de suministros e abastecimento de agua pública de Ribadavia, sigue sin abordarse. E aproveitando esta moción, recordamos. Sin máis, moitas gracias. Bueno, creo que é unha medida que pode ser interesante, ter máis mecanismos para solucionar problemas sempre é bo, quitando unhas digamos, dificultades que facíanse observar nas propias comisións. Eu creo que é algo rendible e a aprobar a expensas de que o grupo de goberno pois faga os estudos pertinentes para levar a cabo. Ben, bueno, nos, a verdade é que polo que puidemos preguntar e mirar, a verdade é que nos comentan que é un pozo que de algún xeito funciona con nivel freático, é dicir, que se aumenta o nivel do río hai auga no pozo e se baixa o nivel do río baixa auga do pozo, co cual entendemos que a utilidade é nula, porque vai a depender tamén do caudal que haya no propio río para que ese pozo teña auga. Entón, home, non somos evidentemente expertos no tema, por lo tanto, vámonos a abster porque a nos, xa digo, que nos comentan en principio que se trata dun pozo que non ten un manantial propio, sino que funciona co propio nivel do río e, por lo tanto, pues, que está limitada a súa utilidade ao propio nivel do río. Aí está. Nada máis. Moi ben, gracias. Está bien? Ben, vou empezar por o final. Efectivamente, o que apuntou César, esa é a eficacia do pozo, que funcione coa capa freática, salvo que non teña auga ao río. Se ten auga ao río, entón ten auga ao pozo. Independentemente de que o nivel estea máis alto ou máis baixo, que efectivamente influye sobre a altura que ten auga ao pozo, pero unha vez que a cabeza da bomba estea coberta, é dicir, a bomba non o dá achicado porque ten comunicación co río. Entón, iso é a eficacia do propio pozo. E creo entender que, non sei se na primeira ou na segunda legislatura que estivemos aquí, pois ese pozo sufriu unha mellora que se estuvo preparando, se adecentou, incluso se anillou en parte para que non caíra, e se preparou para unha captación que daquela estaba pensado para regar a propia área recreativa. Entendemos, por os coñecementos e por as preguntas que levamos feito desde que se planteou a moción, entendemos que é factible levar a cabo sin un custo moi elevado, xa que na Festa de Historia, onde cargaron os camións para baldear as calles, é un sistema idéntico, simplemente que outro concello, polo tanto, o noso grupo vai a votar a prol da moción e, bueno, pois, intentaremos solucionarlo canto antes. Con respecto ao que dicía o portavoz de Compromiso ou de Remedio Común, perdón, Brais, vamos a ver, o Concello Brais sí que está facendo traballos e actuacións para unha nova captación. De feito, xa ten unha solicitud da Confederación encima da mesa para que nos diga desde onde cree ela que podemos proyectar unha nova captación e a partir de aí facer o proxecto. Porque
De nada nos vale que nos pensemos na desembocadura do Avia cando mellor a Confederación nos dice que aí non podemos captar ou que temos que ir máis arriba ou incluso que o ideal sería captar en balse arriba. Por lo tanto, nos o que mandamos foi a Confederación unha solicitud para unha nova captación para o Concello de Ribadavia e que ela nos diga donde cree convinte que Ribadavia debe captar. A partir de aí, nos iniciaremos os trámites para realizar o proxecto e despois buscar financiación para ejecutar esa obra que somos conscientes que efectivamente é unha obra prioritaria para este goberno e sobre todo para este concello. Por lo tanto, estamos traballando nelo e esperemos que o informe da Confederación nos diga e nos abra as portas para iniciar canto antes esa necesidade que somos conscientes que cada vez nos agudiza máis. Por lo tanto, reivindicar o voto favorable á moción. Vale, moitas gracias. Simplemente tengo unha aclaración, non sei a que técnico se preguntou o portavoz do PP, pero bueno, xa sei que é vostede de letras, pero escolhi peces no bacharelato. Non sei se coñece o principio de Pascal, e a lei da resolución. Mientras hay agua del río, vai haber agua no pozo. Ese sistema funciona como si no atmosférico. Entonces, no sé a qué le pregunto. Y así, gracias por las atenciones. Muy bien, gracias, Manuel. Sí, muy breve, muy breve. Fundamentalmente no relativo ao que expuxo o portavoz do PSOE nesta última intervención. Para benífime de que o goberno este traballando na nova captación e mesmo que fixera esa solicitud da Confederación Hidrográfica para que esta técnicamente pudiera realizar ou cando menos autorizar. Pero claro, xa pasaron 2 anos de legislatura, 2 anos e pico, e isto mesmo se dixo xa fai 2 anos. Entón, entendo, o noso grupo non se entende que é unha boa noticia o que a información que vostede dá, pero unha boa noticia que, de novo, chega tarde. Entón, agardemos que desta vez vaya e se así xa sabe a nosa posición respecto á xestión da agua, que reivindicamos un servicio público, pero cando menos si se vai a renovar a xestión ou a adxudicación da agua, cando menos que sirva para que a infraestructura e ao fin e ao cabo o Servicio Municipal de Aguas se des a beneficiar, porque senón hai algo que non entendo. Eso é o que eu quería decir con a miña primeira intervención. E, bueno, desexar que así sexa e volvendo á moción, reiterar o noso apoio, nada máis. Sacou? Non vemos máis debate nesta... Ben, nós podremos ter moitos fallos ou moitos defectos, pero en exigir cousas e contraprestacións para o público penso que estamos en boa línea e sempre estuvemos no tempo que nos estamos aquí, que nos queda aquí, vámonos seguir facendo. Si realmente a Confederación nos contesta canto antes e nos dá esa autorización, seguramente que antes de que acabe a legislatura poidamos ter unha gran parte avanzada desa necesidade. Nada máis. Moi ben, gracias. Pasamos entón ao sexto punto. Perdón. Porque xa daba por votar. Perdón. Votos a prol? Votos en contra, non existen. E abstencións? Moi ben. Pois ahora si pasamos ao punto número 6, que é proposta do Grupo Municipal do PSOE relativo á posta en marcha dun modelo de plan único para os concellos da provincia de Ourense. Que lea neste caso o señor secretario dos acordos. A Comisión Especial de Contas, Informativa e Facenda, na súa sesión de data 21 de setembro de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, instar a Deputación Provincial de Ourense para que no vindeiro orzamento e tendo en conta os criterios de repartos establecidos pola FEGAM, se faga o reparto aos concellos da provincia a través dun plan único de infraestructuras que se sitúe na fronteira dun tercio total do orzamento, como xa fan as restantes diputacións galegas,
Segundo, exixir da Deputación que suplemente no actual exercicio orzamentario as partidas destinadas á cooperación cos concellos, plan provincial, plan de emprego, etc., dotándoas dos recursos necesarios para modificar as actuais cantidades de reparto ata situadas nuns índices semellantes ao resto das deputacións galegas. Terceiro, exixir de todas as administracións que os recursos públicos, os recursos de todos e todas, se repartan de xeito objetivo e responsable na procura dunhas mellores condicións de vida para a nosa veciñanza. Sometida a votación ordinaria a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a favor, PSOE, Compromiso por Galicia, resérvanse para o Pleno, PP, BNG e Ribeiro Común. Fica dictaminado a favor da unión. Muy bien, muchas gracias, está bien. Ben, bueno, vamos a ver. Como se dixemos na comisión informativa, vamos a ver, esta é unha reivindicación que se está facendo pois a través tamén do grupo provincial da propia Deputación en Ourense, como pode ser de outra maneira, e levar o modelo que existe xa nas outras administracións, é dicir, como neste caso nas diputacións en todo Galicia, como pode ser a de Pontevedra, pode ser a de Lugo, pode ser a de Coruña, pois trasladalo pois a Deputación de Ourense. Incluso a propia FEGAM pois ten criterios que nos compartimos e que de feito que serían de aplicación e penso que serían os máis xustos en función das poblacións e que se repartiran estes fondos. Evidentemente, pois, en contra desto, pois, nos podemos atopar pois, os propios concellos que hoxe por hoxe son da mesma cor que a propia Deputación, pero eu entendo que a propia Deputación pode favorecer a esos concellos con outro tipo de axudas como é o FAI. Por lo tanto, entendo que un principio básico de reparto, como pode ser o que exiximos aquí, sería xusto e equitativo, xa que sería en función da población, e, por lo tanto, entendo que se vendrían beneficiados todos os veciños, non o alcalde que estuvera nese propio concello, sino os propios veciños deses propios concellos. Por lo tanto, esa é a nosa proposta, que esperamos que acabe pois, para que salga adiante. Nada máis. Gracias. Manuel. Vale, moi ben, como xa apuntei nas comisións informativas, o noso grupo vai a votar a favor, entendemos que un reparto máis equitativo e máis xusto, evidentemente, en función da población dos concellos, máis servicios e prestan millores cualidades a todos os vecinos, entendemos que é unha boa proposta e vamos a votar a favor. Ben, gracias. Brais. Sí, gracias. Ben, eu hoxe mesmo seguín a roda de prensa a presentación da emenda que hoxe presentaron o portavoz do PSOE e o portavoz do BNG conjuntamente. Estive escoitando e ademais analicei a solicitud e a propia emenda e pareceme unha proposta xusta que realizan estes dos portavoces e estes dos grupos. O noso grupo vai a votar a favor. Sin embargo, na propia moción, quizáis voto de menos, ou votamos de menos, quizáis o cálculo, que eu seguro que sei que o Concello de Facenda plenamente, o cálculo do que gañaría o Concello de Ribadavia con esta nova proposta, que eu creo que sería interesante achegar aquí a este pleno. A pesar de todo, bueno, eu entendo que intuyo que é unha consideración positiva para este Concello e que este Concello sumaría ou vería mellorado a chega da Deputación. Pero é un dato que, a nivel técnico descoñezo e quizáis na propia moción voto en falta. A pesar do dito e en liñas xerais non só para este Concello, sino en aras de todos os concellos da provincia e en aras da propia xestión na Deputación Provincial, vendo a proposta e vendo escoitando os portavoces do BNG e do PSOE, eu entendo que é unha proposta xusta e o noso vai ser favorable á moción. A maiores, mencionar e sin ter moita relación, algo sí, entendemos que non deixa de ser unha fórmula e unha proposta de consenso do reparto de fondos públicos e obras entre todos os grupos da Deputación Provincial.
é algo que Rebelo en Común sempre defendeu e sempre propuxo tamén para esta institución. Nese sentido, eu pido e demando que o grupo de goberno sexa coherente co que pide para a Diputación e tamén o exerza nesta institución. Vai a ter o respaldo do Rebelo en Común, como así o demostrou cando fixo falta en diferentes consideracións, e así o volvo a pedir, porque entendemos que un plan, por exemplo, un plan de obras, e creo recordar que isto xa no inicio da legislatura, que me corrixa o portavoz se me equivoco, o portavoz, o grupo do BNG xa pediu no seu día un plan de obras de consenso de todos os grupos e o goberno cos grupos da oposición, e entendo que sería, cando menos, bo e positivo tamén aplicar para a Ribadavia. Sin máis, repetir o apoio á proclamación porque nos parece xusta e necesaria. Nada máis. Non, pois como ben acaba de comentar o portavoz de Rebelo Común, o meu grupo é copartícipe desta reivindicación, e non só eso, senón que tamén as deputacións, nas outras tres deputacións galegas, se implementa esta medida en virtude tamén a propia presencia do Bloque Nacionalista Galego. A idea, cando menos a lógica do meu partido, a idea de implementar tamén este tipo de medidas, aparte de ter os criterios obxectivos para trasladar o financiamento dentro da Deputación aos concellos, é a propia desmantelación da Deputación, e con esa idea se traballa, digamos, a criterios moi lonxanos. Non é por eso que se tenta, digo, porque a actividade que se está a levar al lado temos capacidades de goberno na Deputación, que é na Coruña, en Lugo e en Pontevedra. Este concelleiro é coñecedor da realidade dos concellos nos que goberna este grupo, é coñecedor da realidade da Deputación de Pontevedra e da Coruña, fundamentalmente, que son as que máis están invertindo neste, é dicir, que aportan máis parte do seu orzamento a proposta que se fai hoxe aquí a través do Grupo Socialista, e a realidade é que estes concellos están a percibir casi un 75 máis do que percibían na altura co funcionamento da actual Deputación de Ourense, e un 75% máis en orzamento para un concello como Ribadavia non é algo pequeno, sino que estamos a falar de poder cofinanciar moitas actuacións, estamos a falar de incrementar servizos e aparte o que decía ao comezo, non? Estamos a falar de establecer uns criterios obxectivos de poboación, de superficie, de índice de avellentamento e de dispersión a hora de decidir para que concellos van máis cartos ou para cales van menos. Decía o de 75% porque sí que manexo o dato de Altariz, que sería que pasaría de 70.000 a 480.000 euros, con lo cual máis ou menos é un 75%. Supoño que criterios poboacionais, superficie, índice de avellentamento, por aí andaremos no Concello de Ribadavia. Creo que é unha medida moi intelixente, unha medida que ten moi bo éxito nas outras tres deputacións onde se está aplicando, e que hasta os propios concellos do Partido Popular e de outros partidos están contentos con ese tipo de medidas. Obviamente o voto é favorable. Partido Popular. Ben, bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, nos anunciamos que vamos a votar en contra da proposta. A verdade é que sí que hai algo que me chamou a atención e que vexo positivo, que é a evolución de determinados discursos que, ao mellor un tema como estes, hai 4 anos, dende determinados grupos, pediríase a supresión das deputacións. Hoxe xa se vai, o gobernar as deputacións xa vai articulando, modulando o discurso, e xa aparecen institucións útiles e as entregamos. Eu falei de desmantelamento das deputacións. Entón, pois, bueno, digo que é un avance interesante e que, dende logo, nós sempre defendimos a existencia e a importancia das diputacións como ferramenta para a cooperación cos concellos de menos de 20.000 habitantes. En ese sentido, seguímolo defendendo.
Evidentemente, eu creo que hai unha cuestión que hai que ter tamén presente. Fálase e critícase, por exemplo, o feito de que na Deputación de Ourense é moi baixo o nivel de investimento, o nivel de orzamento, o porcentaxe de orzamento destinado a investimentos. Está a falar, bueno, o que dice a moción, que esta chega en relación con 77 millóns de orzamento provincial apenas supón un investimento de pouco máis do 6% do total. E isto, decímolo, dende un concello que no último orzamento aprobado, ten un porcentaxe de investimento real do 6%. É dicir, non hai demasiada desviación polo que se pode ver, están aí os datos do orzamento para que calquera os consulte, que de feito fixen esta tarde porque chamaba a atención, entón por curiosidade dixen, vou a mirar a ver cal é a diferencia entre os datos. Neste caso concreto, xa digo, dúas institucións que están a gastar no investimento real un 6% do seu orzamento total. Despois, por outra parte, fálase de que eu non sei se a Llariz realmente ou non recibe só da Deputación 70.000 euros, descoñezo o dato, pero pareceme raro, ou se non nese caso, entón Ribadavia é unha privilexiada, porque vendo a liquidación do ano 2016, vendo a conta xeral, podemos ver que sin contar o plan de obras, o plan de cooperación para obras e servicios, Ribadavia no exercicio 2016 ingresou 185.269,88 euros de diferentes conceptos por parte da Deputación Provincial, de cooperación en servicios sociais, cooperacións en plans de emprego, etc. Están os datos da liquidación. Eu fixen o exercicio de sumalo esta tarde antes de vir para aquí por curiosidade. Bueno, xa digo, evidentemente nós isto considerámoslo unha cuestión puramente política, que se pretende de algún xeito intentar criticar ou cuestionar un modelo de xestión que curiosamente a cidadanía está reforzando elección tras elección. Entón, nese sentido, pues bueno, nos entendemos a legitimidade política de plantear calquera fórmula, pero, dende logo, xa digo, non compartimos a proposta que se fai, e ademais, o que sí temos claro é que unha cuestión que nos parece interesante, se mencionaba antes por parte de Ribeiro en Común, é que está moi ben eso de consellos dou que para mí non teño, non? É dicir, podemos aplicar tamén criterios diferentes no gasto dos investimentos do Concello de Ribadavia, se pode facer tamén un criterio de investimento máis democrático, se pode atender tamén o investimento nas parroquias en función de criterios de poboación, como se pide aquí. Quero dicir, hai moitísimas cousas que nós tamén, ao mellor, se quixéramos, xa digo, estou non falando simplemente como un puro símil, porque evidentemente, como vamos a votar en contra da moción, pois a nosa postura é clara, pero digo que vostedes que traen esta moción para ser aprobada, pois ao mellor, a partir de agora van a implementar un modelo como que vostedes persiguen nesta moción, van a implementar aquí no Concello. Se é así, pois poderemos comprobar a eficacia dese modelo, se vostedes o implementan aquí no Concello de Ribadavia, e ao mellor despois a próxima vez que veña a moción votámosla a favor porque vemos que é un modelo eficaz. Pero bueno, dende logo a día de hoxe, o noso voto e a nosa posición é contraria, e xa digo, eu creo que sería bo por parte do portavoz do Goberno, concelleiro de Facenda, que puxera en riba da mesa todos os ingresos reais no último exercicio liquidado que ten o Concello de Ribadavia da Deputación de Ourense, que poña tamén ao mellor en riba da mesa o dato da débeda que ten o Concello de Ribadavia coa Deputación de Ourense, que poña en riba da mesa tamén solicitudes, hai unha solicitude do 20 de xullo solicitándolle un plan de pago ao Concello de Ribadavia a Deputación Provincial de Ourense de débedas que ten contraídas con ela, que nos expliquen que consiste ese plan de pago, se se está executando tamén, sería interesante sabelo. E bueno, eu creo que todas esas cuestións pois, poden axudarnos a enriquecer o debate e ao mellor no segundo turno pois, podemos manexar máis datos. Mais nada, moitas gracias. Muy ben. Manuel? Bueno, neste caso. Pois voulle contestar eu a moitas das cousas que dixo. 185.000 euros na liquidación. Claro, vostede aí mete a coparticipación na MIT, que vostedes, digo vostedes porque vostedes defenden máis a Diputación que o propio Concello, que vostedes participan como coorganizadores, e así se concretou, e polo tanto vostedes o que fixeron nesta última exercicio, eu digo eu como pregunta,
vostedes en vez de pagar o que tiñan que pagar como que organizadores, fixeron, para que teña vostedes eses datos así, para vir vostede a defender esa postura, facelo de forma nominal e pasarlle unha subvención que o Concello de Ribadavia nunca lle pediu. Por poñerlle un exemplo. Poñelle máis exemplo. Vostede fala de 183.000 euros. Claro, dun convenio que os GES teñen que ser financiados por parte da Diputación e que é un convenio que está a nivel de toda a Xunta de Galicia. Por lo tanto, claro que lle ten que vir os cartos que lle exigen da Xunta de Galicia a propia Diputación ao Concello. Estamos falando de 50.000 euros máis. Claro, 35 máis 50, por poner un exemplo de algúns que me acorde ahora, son 85, claro. Pero non lle reciben máis dos 55.000. No. É un discurso que vostedes utilizan e que utilizan vostedes ali. No, claro, porque estos son cuestións que tenen que facer sí ou sí, porque acaban acordos con outras administracións, neste caso a Xunta. Non porque ellos queiran dar ao Concello de Ribadavia, Claro, vostedes nese discurso que emplean na Diputación incluso o fan máis alá. Dixeron, cando se presenta isto, que nos éramos o Concello que máis recibido toda a provincia. Claro, se conta as subvencións que se lle dan ás diversas organizacións, a Noite Meiga, a Festa da Historia, a non sei que, e se dice que é dentro do Concello de Ribadavia. Claro, home, só faltaría. Entón, é facer trampas. Trampas. Porque, claro, o Concello de Ribadavia como entidade, como administración, é outra cousa. Xa lle digo que vostede ten que defender antes que a Diputación. E, por lo tanto, modelos, claro que lle pone... Xa lles puxo o compañeiro do BNG. O compañeiro do BNG non entendín que dixera que non seguían mantendo o seu discurso. Eu escoito os discursos que dan ali, e lle aseguro que non mudan o discurso. O que fan vostedes é, como vostedes están dentro do goberno, ahora non dicen que se queren ir. Non, eles dicen, estamos dentro do goberno, pero seguimos mantendo o mesmo discurso. Pero se estamos no goberno, pues procuramos que se xa o millón posible. Ese é un discurso. E non nos tiña que defender eu, pero eu escoito. Por tanto, eso me parece que é o discurso de sempre. Para tapar as vergonzas. Sabe cal é a vergonza? A vergonza é que hai outros modelos. Claro que hai 3 modelos. Por certo, que curioso que os 3 presidentes e presidentas das diputacións provinciais que non se xa de Ourense son socialistas. Pero claro que hai outros modelos. O, por certo, na Diputación de Pontevedra empezaron a instaurar este ano con bastante importancia, por certo, un plan de obras de 30 millóns de euros para os concellos. Ser alcalde na provincia de Pontevedra, ou na de Coruña, ou na de Lugo, é maravilloso, xa eu digo así, maravilloso, porque calquera non... E vostede me fala a mí de que non implementamos axudas ás parroquias. Home, se eu estuvera no Concello das Pontes, donde o alcalde das Pontes, que é presidente a súa vez da Diputación de Coruña, recibe, xa que quere datos, 1,5 millón de euros fixos, cunha población de 10.000 habitantes, pois mire vostede se cambia ser alcalde ou non ser alcalde. Claro, é que... No, sí, é que hai que dar os datos, xa que vostede pregunta, eu dou. Pois dígame que presuposto ten a Diputación. Moito máis, tamén te iba a decir, pero tamén te iba a decir, precisamente, pero espere, porque vostede argumenta moi ben, pero eu tamén sei onde estou. Precisamente, Xacobo, por datos que deches, están errados nos 400.000 euros, non porque chos deran mal, porque o último plan que se fixe... Pois está mal, porque eu teño datos que son ao redor de 200 e pico mil euros cada un. Pero non está errado o fondo, que é o que dice a prensa. Por que? Porque, en principio, se dice que, evidentemente, se estuviéramos na provincia de Pontevedra ou Coruña, sería así. Pero a proposta que fan os dous grupos ali, por certo, eu teño algo que ver, ainda que se pense que non, a proposta que se fai ali se basa nun criterio máis ou menos o mesmo que ten Lugo, que, digamos, para que vexa vostede, que é o que manexa un presuposto similar. E o Concello de Ribadavia, por poñer un exemplo, recibiría fixos, cerca de 200.000 euros. Esa é a realidade, sin outros programas a maiores que podrían vir. Que aí Xacobe é donde ao millor o alcalde dice que claro que recibiría os 400.000, porque se ele fala de 200.000, claro que sí. Pero estamos falando do que é fixo, do que é que ti, a principio de legislatura, teñas casi 200.000 euros para que este señor se sente con vostedes e lle diga a vostede, mire, queremos máis para as parroquias. Vale, pois temos 200.000 euros máis encima. Porque vostede apuntou outro dato, que é verdad.
non lle digo que non. Vostede fala da capacidade de investimento do Concello de Ribadavia, que era do 6% igual que na Diputación. Claro que sí, ese é o presuposto que nos facemos en novembro. Pero vostede vai a mirar o que remata nesta legislatura e xa verá como non é do 6%. Será de moito máis. Claro, é que non podemos, pero as outras administracións, pero non podemos repartir cantos outras administracións, porque bastante temos con sufragar os nosos, pero as administracións que nos teñen que sufragar a nós, por eso se pide isto, son as que teñen que facer un reparto xusto. É que é moi sinxelo, non hai nada máis que dar de volta. Pero bueno, para acabar co tema, mire vostede, e agora polo que decía Brais, bota de menos as cantidades, xa lle dixen eu, porque ainda non estaban elaboradas, porque se iban a facer moitos criterios e se buscou o máis parecido a de Lugo. Pero lle digo máis, é que esta moción xa queda tamén, xa non ten moito sentido. Explícome por qué. Non, pero non por o que dice vostede, sino por outra cousa. Porque presentamos esta moción e pásmense cal é a resposta do presidente da Diputación. Non sei se o sabe. Que os plans provinciales xa non son de 55.000 euros para chegar aos 60.000 euros. Non. Nos baixou 7.000 euros a cada concello este ano porque lle pedimos máis. Entón, como lle pedimos máis aos alcaldes, nos baixou 7.000 euros. Claro, cando vostede veña aquí, delle a volta vostede a cuestión que me acaba de plantear a min. Cando vostede me veña aquí a min a reivindicar que o alcalde de Bilbao non fai isto e outro, a quen lle teño que decir as cousas? A quen non financia os concellos? E que lle baixan encima as aportacións todos os anos? Porque é así, é a realidade. O sea, pasamos de 55.000 euros, unha miseria, para chegar a 60.000, a poñer 48.000 este ano. E se non é así, vostede corríxame se estou dicindo alguna mentira, porque vostedes, despois na prensa, no Facebook, en todo, o alcalde sempre é mentiroso. Corríxame a min se é verdade, eu non o que estou dicindo. E máis, un dato que me preocupa máis. Hai 1.500.000 euros, Brais, que hoxe seguramente non me dixeron na ronda de prensa, non o sei. 1.500.000 euros nas partidas da Deputación que ven nun plan de obras que non ven con ninguna denominación. Cando vostedes lle dicen a este goberno que se sente a dialogar, home, que o concelleiro de Facenda, aquí podemos facer política o que quiramos, evidentemente cada un vai defender a súa oposición, pero que o concelleiro de Facenda, que teño aquí a miña esquerda, que non ten falado cos grupos e intentar chegar a acordos, non é verdade. Xa me gustaría a min na Deputación que cando menos nos explicaran, como lle estou dicindo, a que van a invertir ese 1.500.000 euros. Pois o que che dicen é que se executará ao longo do orzamento. Sabe como se vai executar? Dándollo aos concellos do Partido Popular, máis aínda se cabe do que lle daban anteriormente. Por lo tanto, home, vir aquí con discursos, home, eu sinceramente non iba a intervir nesto, porque, pero escoitando a vostede que pensei que hasta se iba a ester ou iba a decir que non sei que, como fan habitualmente, pero eu, cando escoito a vostede defender máis a Diputación, neste caso, que o Concello, pois me chama a atención. E rebato unha cousa, o que me parece ainda máis grave, que é o da autonomía municipal que se falaba aquí. Que eso me preocupa, porque a veces se fala aquí dos procedementos, de que nós non quitamos os procedementos, non nos ajustamos e vamos máis alá da lei sempre dos procedementos, como lle pode informar o secretario. Máis alá, eu sabe. Outra cousa que se pida, outra cousa distinta, que cambien a lei. Eu non estarei en contra. Ahora lle digo unha cousa. Sabe cal que ocorre na Diputación de Ourense, aparte de baixarnos os 7.000 euros? Ocorre unha cousa curiosísima. Non, o digo en xeral. Ocorre unha cousa curiosísima. Que é que antes tiñamos que poñer, si queríamos licitar a obra, que lóxicamente, co mismo discurso que emplean vostedes aquí, supoño que vostede tamén, que é darlle obras ás empresas locais, as maiores posibles, ou que se presenten, pois na Diputación ocorre unha cousa. Que antes tiñamos que poñer deses 55.000 euros, 27.500. Bueno, pois agora nos recortan 7.000, e agora que ten que poñer o Concello de turno é o 100%. O sea, o que non fai a Xunta, que é que poñamos o 20%, o fai a Diputación. A mí me preocupa enormemente que non queiran que os concellos poidamos licitar, porque evidentemente non podemos poñer esas cantidades. A que é debido? Eu non sei, deixo aí esa pregunta. Xa a trasladaría a outras institucións se fose a cuestión, pero
e que é bastante preocupante que queiran licitar todas as obras menores da Diputación dos 91 concellos que licita. É bastante preocupante. Por lo tanto, eu creo que isto obedece a unha cuestión, que neso sí que lle dou unha razón, é o único no que lle dou a razón, que vostedes, como están instalados nunha cuestión que cada vez que van a unha cita electoral fan o que lle dá a gana, pois creen que evidentemente poden facer o que lle dá a gana nas administracións que gobernan. En este caso, na Diputación, nin lle conto. E cando veñen aquí falando de transparencia, que o alcalde non fai non sei que, bendita transparencia que teñen vostedes aquí, xa lle digo así de claro, porque vostedes poden acceder a todos os expedientes habidos e por haber, preguntar todo o que teñen que preguntar, chegar a onde teñen que chegar, falar co concelleiro de Facenda e co alcalde cando queira. Cousa que ali, por desgracia, nin siquiera nos entregan os orzamentos en tempo e forma. Porque vostedes aquí, creo que non se poden deixar 3 meses antes. Pois a mí, ao mellor, un tocho de 500 folios che entregan 3 días antes, está ben, que che entreguen para que os estudos. Por lo tanto, pedir aquí algo que é xusto, pois é verdade que non creo que o vayamos a conseguir nesta legislatura, pero creo que é unha batalla que ten que dar calquer alcalde que este aquí. Calquer, e cando digo calquer, digo que sea do Partido Popular, sea do PSOE ou sea do BNG, porque ao final ese reparto é xusto. Entón, esperemos que sexa así para a siguiente legislatura, porque vai ser moi difícil. Manuel, perdón por extenderme, pero que a verdade é que... Pero me dito que o mellor extractivo é máis razoables. Non, se queremos máis, seguro. Entón, eso, moi voto favorable, nada máis. Moi ben. Vais? Sí, moi breve, sobre todo porque creo que xa me expliquei suficientemente na primeira quenda, ainda que, escoitando o alcalde, a veces semella que eu vou a votar en contra ou algo. Non. É evidente que dixen o que dixen e repítome o que dixen. Agora ben, si me gustaría aproveitar esta segunda quenda para matizar certas cuestións. O primeiro, este grupo reitera que lle gustaría un trato mellor desde o goberno cos grupos da oposición para acordar acordos, para chegar a acordos, e o dice o grupo que 2 anos consecutivos facilitou a primeira votando a favor e a segunda a abstención, pero que facilitou a aprobación de 2 acordos. Dos acordos máis principais que existen na legislatura, que son os orzamentos. Neses 2 acordos, 2016 e o vixente 2017, este grupo chegou a un acordo co grupo de goberno. Neses acordos había unha serie de obras, unha serie de intervencións, unha serie de cuestións, e a día de hoxe este grupo descoñece o resultado positivo deses acordos. Dito de outra maneira, o señor alcalde aquí neste pleno hoxe, aproveitando esta moción, insisto, o absoluto, como xa dixe na primeira quenda, o absoluto acordo e defensa do meu grupo respecto á moción, pero presume de que é moi fácil chegar a acordos neste concello, neste goberno. Eu quero corregir. É moi fácil chegar a acordos porque, e o quero recoñecer, e xa o teño dito en outras ocasións, co concelleiro de Facenda. Sí, e portavoz do grupo. É moi fácil chegar a acordos. Pero o difícil é que eses acordos se leven a cabo. E o dice o grupo, insisto, que leva 2 anos reivindicándose acordos para os orzamentos. A maiores, este grupo volve e quere aproveitar este punto, ademais, este debate que generou o que ven de generar o propio alcalde, que recolle a luva dese debate, e volve a decir e poñer en riba da mesa o seguinte. Quizás me adianto un par de meses ao pleno dos orzamentos, pero quero decirlo aproveitando xa hoxe. Este grupo non vai aprobar máis orzamentos, ou polo menos non vai a votar nin a favor nin a abstención, mentras non se vexa probas de que os acordos se cumplen. E hai máis, falando de obras. Ou ben se comeza a licitar públicamente e facer convocatorias públicas, ou tampouco vamos a apoiar ninguna obra. Porque o que non é de recibo é, según a mención do señor alcalde que acaba de dicir, darlle obras a empresas locais.
Home, eu diría, darlle obras a unha empresa local. máis ben, porque isto estamos vendo día tras día tras día tras día, convocatoria tras convocatoria tras convocatoria, e sempre traballa a mesma empresa, hasta incluso para adjudicar carreterías. Co cal, nos, isto sí que o queremos reiterar en pleno e aproveitando. Recolla eso porque, perdón, recolla o que acabo de decir o portavoz de... Claro, o recollo, volvo a repetir, se non vos Digo, espera. Eu digo que as adjudicacións das obras que son todas as mesmas. Nestes últimos días. A mesma empresa está traballando en todos lados. Non, nas obras públicas. Nas obras públicas que adjudica o Concello de Ribadavia. Pero que ademais, que se contradí. Primeiro falan en plural de obras locais, de empresas locais, e despois contradice porque na última xunta de goberno deste Luz adjudican unha obra do polígono industrial a unha empresa que de fora de Ribadavia. Entón, ou lle damos todas as... Vostede dixo que lle quería dar todas as obras ás empresas locais de Ribadavia. Dixo en plural, sí, evidentemente o señor secretario recolle tamén acta das súas palabras, só faltaría, non só das miñas. Vostede dixo unha sola empresa, cousa que é mentira. Afortunadamente. Cousa que é mentira. De Ribadavia, sí. Cousa que é mentira. No. Dixo das últimas, está aí recollido. As únicas empresas de Ribadavia, cousa que é insisto, mentira. as únicas Nesta non hai empresas... ninguna, cousa que é As mentira. únicas... Bueno, se me deixa falar, eu continuo, se Diga quere facer cal, o monólogo... diga cal. Si quere Diga facer cal. o monólogo... Pero diga cal. Están nas actas. Pero digo. Que pasa, que non o sabe? Non o sabe Quere que vostede. yo diga? Non o Quere sabe que yo vostede. diga? Quere que yo Non o diga? sabe vostede. Evidente que sabe perfectamente Pois cal é, digo. porque o adxudicatario é vos. Pero digo. Entón, Diga cal é o disculpe subjectario. e non me interrumpa Pero porque digo. vostede, a pesar de todo, é o alcalde de Ribadavia e non Digo. debería No, pero fai acusacións cortar que non a fai. intervención deste portavoz. Digo. É o que eu considero Digo. por decencia democrática. No, decencia é decir mentiras. Decir mentiras. Diga cal é. E acusar a un Diga. portavoz de mentiroso ainda é bastante. Pero digo. Eu pido ao señor secretario que conste en acta todas Eu as tamén lle pido que o portavoz diga cal é, da que acusou ao Está goberno. facendo. No, digo. Está facendo. Diga da cal acusou ao goberno. Disculpe, estáme de verdade, vai a seguir interrompindo a miña No, eu digo quenda de que intervención diga cando cal é. vostede, o señor alcalde, e pode intervir cando queira. Pero eu pregúntolle, porque vostede me pregunta a mí, eu contesto. Eu non Diga cal é. preguntei nada, eu estou intervindo no meu turno de palabra. E isto me parece xa, bueno, un pouco democrático cando menos, pero que Bueno, o señor democrático alcalde xa sabemos que é vostede. pareceme un esperpento na realidad. Sí, arrancar, venga, siga. Gracias. Siga, siga. Insisto, o noso grupo e eu volvo a reivindicar a figura que é fácil chegar a acordos, así o dixemos en diferentes ocasións. Fácil chegar a acordos co portavoz e o concelleiro de Facenda. Sin lugar a dúdas, reiteradas veces. Agora ben, aquí non se pode vir a presumir a este pleno de certas cousas. Entre outras, porque os acordos aos que chegou o grupo de goberno co Ribeiro en Común están sin levar a cabo. E é máis, era tan fácil incluso algunha obra que caía moi ben en algún proxecto no Castelo, por exemplo, que nin tan siquiera se ten en consideración. Co fácil que podría ter sido cando menos. Pero xa non entro aí. Porque aquí parece que uns acordos con uns grupos valen e os acordos con outros grupos hai que escondelos e hai que mentir. Que mentir como dicindo que con Ribeiro en Común non se chega a acordos. Cando a realidade é que en 2016 e 2017 sí se chegou a acordos. E volvo a decir o que dixen antes, para Ribeiro en Común a transparencia é fundamental e así o levamos pedido por escrito e o volvo a reiterar neste pleno. Nos queremos convocatorias públicas. Sei, e o digo por si non queda claro, que o que fai a Xunta de Goberno é totalmente legal. Mesmo sería legal tamén adxudicar directamente as obras, polas cuantías que son. É evidente que parece que hai que inventarse un negociado sin publicidade e invitar a tres empresas cando o resultado final é exactamente o mesmo que a adxudicación directa. Porque parece que da vergonza darlle determinado traballo a determinadas empresas. Eu, desde logo, non o entendo. Se se lle quere dar, que se dea. A mí non me parece mal. Eu volvo a decir que sendo legal, insisto, que conste mal, no de sendo legal,
as adjudicacións que fai o goberno de Rivadavia, o noso grupo Rebelión Común propón que se fagan, non exixindo a lei, pero sí permitindo a lei, se fagan de maneira aberta e pública. Isto é o que quería dicir e sin nada máis. O PP está encantado con vostede, porque dunha emoción que le exigimos ao Partido Popular, vostede, como sempre, fai o defensor do Partido Popular. Home, presumir, Celso, non me falen, non me falen. Está encantado, é o PP da Deputación de Ourense. Ese sí está encantado. No, claro, desde que Ese sí está por encantado. suposto. Veña, xa está. PNG, Bueno, claro, digamos por eso. non falaré, se non lle importa. Sí, fala. Primeiro quería contestarlle ao portavoz do Partido Popular. O Bloque Nacionalista Galego adoita ser un partido bastante coherente. Normalmente di o mismo en todas as institucións na que está representado, e neste caso non ia ser o contrario. Como ben sabe o seu grupo e o resto do pleno, xa propuxemos neste propio pleno un plan de obras municipal, uns criterios ben parecidos aos que se plantean para a Deputación, que por si non me escoitou ben na primeira intervención, dixenlle que isto é a lógica do meu partido, descoñezo a lógica do Partido Socialista, que está coa presidencia das 3 deputacións. Nos estamos co-gobernando con eles e bastante tentamos facer o noso criterio, a nosa lógica é o desmantelamento das deputacións, tentando liberalas de toda a capacidade e otorgándolle aos concellos que quen creemos que debe ter a capacidade económica e a capacidade de desenvolver actividade, porque é onde están realmente os nosos veciños. Seguimos coa mesma intencionalidade, coa mesma ideoloxía, pensando que as deputacións non son válidas, pero como ben sabrá vostedes, os do Partido Popular, que adoitan dormir coa Constitución, sabrá que non temos dende as deputacións a capacidade de modificar. E como ben sabrá tamén, as deputacións están protegidas por ese libro que vostedes lle rezan, desde a presidencia ou a vicepresidencia das deputacións non temos a capacidade de modificar. Entón, mentras non se modifica a Constitución e as provincias sexan tan sagradas como ela, excepto algúns artículos que modifican, pois tentaremos desmontalas da maneira máis posible que menos vaya perxudicar aos concellos e aos cidadáns que viven debaixo dela. Por outro lado, insistir, xa que se trouxe a este pleno, na necesidade dese plan de obras, insistir que nós imos o mesmo criterio que usamos para a Deputación o usamos para o resto de institucións e os mesmos criterios que se traen nesta moción ímolos exixir a posteriori para outros orzamentos. Os datos que comentaba o señor alcalde, falaba de que Rivadavia percibe cerca de 55.000 e que pasaría a percibir 200 e pico mil. Estábamos falando do 75% máis ou menos, que é o que viña a decir eu, e eu son os datos que tiña do Concello de Allariz, que máis ou menos é a idea en función a estes criterios dos que se fala. Nada máis. Moi ben, gracias. Ben, gracias. Bueno, en primeiro lugar, eu son evidentemente o portavoz do PP, son militante do Partido Popular e teño outro tipo de lecturas na mesilla de noche, non teño Constitución. Non digo carrea, digo que non me correcto. Ni me deito con guerra, ni nada por estilo. É que me fai, non, fíxome gracia porque está estable, como é a primeira vez que escoito isto, resultou moi gracioso de deitarse coa Constitución. Bueno, Con que se levanta xe non. fora desta pequena brincadeira, a verdade é que hai unha cuestión, eu non sei se foi un lapsus lingüe do alcalde ou se ao final foi de algún xeito que o traicionou o subconsciente, porque botáballe en cara o voceiro de Rebelión Común o feito de que de algún xeito pois non deixaba que a moción surtise o efecto desexado, que era ir contra o PP, que nós entendíamos que a moción era algo que pretendía cambiar de xeito constructivo a estrutura de reparto de fondos na Diputación. Pero bueno, o mellor é que entonces non nos equivocamos tanto cando decimos que se emprega a institución para facer de oposición a outras, en lugar de para gobernar e para traballar en positivo. Pero xa digo, igual foi un lapsus lingüe, non sei, é posible. Independentemente de eso, lancei unha serie de cuestións antes, que non me foron contestadas, eu agardo que me contesten agora, datos de Weber, ademais,
máis que preguntaba antes, e se non, bueno, ainda temos un turno de robos e preguntas para volver a formulalas. Podo facelo ata en 3 ocasións hoxe, o sea que mal será que en todo este tempo non reciba a resposta que estou buscando. Polo demais, nada, reiterar evidentemente o voto en contra, porque eu creo que quedaron en riba da mesa argumentos máis que de sobra para xustificar que é importante defender un modelo desde os feitos, é dicir, defender un modelo dende a aplicación dese modelo que se defende, e o demais pode ser un brinde ao sol ou pode ser intentar transmitir a outras institucións o que nos mesmos non somos capaces de levar a cabo nesta. Por lo tanto, o noso voto vai ser contrario a nada máis. Pois empezo por a última pregunta que me fai vostede. Sí, é verdade que me esquecín deso. Ademais contesto-lle as dúas, nunha. Porque vostede fala de lapsos, non? Os que utilizan as institucións para facer política en contra daqueles que gobernan aquí, voulle recordar en como é. Mire, primeiro, vostedes acusaron ao Concello de Ribadavia, non ao alcalde, pero claro, ao alcalde, de que o alcalde debía máis de 300 e pico mil euros, o vimos todos. E vostedes algúns tamén viñeron aquí con esa dinámica. Cando a realidade da cuestión, despois se viu que non era esa. A realidade era que a Diputación nos debía a nós perto de 200.000 euros. Por que fixemos isto? Pois por unha cousa moi sinxela. Propoñemos un plan de pagos e propoñemos un plan de liquidación do que se nos debe a nós. Porque a día de hoxe lle podo decir que hai cousas da Diputación que están sin concretar. Por exemplo, a financiación do CES está sin pagar. Por poñer un exemplo. E non lle digo por qué. Se quero despois ao final lle digo. Ao salir de aquí. Vale, non, pero digo yo, porque se agotou a partida, sinceramente, na Diputación mellor gestionada do mundo mundial. Entende? Entón, home, que utilizamos nosas institucións, eu non son o presidente do goberno de España, que eu non durmo con a Constitución, pero a respeto, e polo tanto o presidente debía de respetar máis que ninguén, que se pon en frente do Concello de Ribadavia, con todos os cargos públicos, mirando para este Concello con cara pouco menos de, non sei como explicarlo, o concelleiro de Ribeiro en Común naquele momento o debe saber tamén, porque foi quen de chamarlle a atención desde o balcón do Concello. Bueno, eu escoitei, non sei, ou se algo lle dixo, ou se algo... Bueno, ou se foi... É verdade, ten razón, rectifico, non foi vostede, pero vostede estaba ali. É verdade. Eu estaba aí, é verdade. Entón, eso sí que é unha falta de respeto, que quere que lle diga, así que utilizarlo por parte dun presidente, sabe que cando me equivoco tamén dou razón. É verdade que non era vostede. Tampouco vou a decir que era, porque non era un cargo público, por lo tanto non é o caso. Pero lle digo que eso sí que foi faltar ao respeto dunha institución. E tuvemos que aguantar algúns que estábamos aquí. Eu como alcalde teño que aguantar eso un día tras outro. E, por lo tanto, o único que viñen aquí é decir o que dixo o portavoz do BNG, o que dixo na primeira intervención o portavoz de Ribeiro en Común, ainda que despois se fora por outras cuestións que eu de verdade non dixen en ningún momento que fora fácil acadar acordos. E o que dixen era que era fácil sentarse para intentar acadar acordos, que é distinto, que xa me gustaría a min poder ter esa oportunidade, que vostede aquí a ten e ali non se ten ninguna, é o que eu dixen. E polo tanto, co tema de obras, lle digo, e lle repito o mismo, yo dixen ao principio, nós, nestas últimas obras que vostede dice que aprobou as modificacións de crédito, que é verdade, lle podo dicir que non hai ninguna que se xa de aquí. Pero por unha razón, eu lle dixen que os propios empresarios teñen que ter a oportunidade de facelo. Outra cousa é que teñen a capacidade de facelo ou que teñen a capacidade administrativa e económica de ao mellor aguantar que a Xunta pague as obras durante 6 ou 7 meses ou 8 ou un ano. Ese é outro problema distinto, pero eu falaba das obras de 55.000 euros que se pagan tan pronto se rematan. Son cousas diferentes. E, polo tanto, nós, e vostede o sabe perfectamente, invitamos nos primeiros procedementos a máis de 12 empresas de Ribadavia. E a realidade, porque vostede estaba presente, non quero que quede aquí a duda nin a sospeita de nada, é que non se presentaba máis que unha ou dúas empresas. E vostede o sabe tamén, porque formaba parte do tribunal, e aprobaba as actas.
a 12, 13 empresas ou as 14 que hai no Concello. E o que non podemos facer, Brais, o que non podemos facer, e ademais, porque vostede o dixo con respecto a unha, e ademais anticipou, vostede dixo, e non me vale a disculpa de que non se van cumplir os plazos. Claro que temos que facer a veces os procedementos, porque quen ten que modificar eso, o teño dito miles de veces, é a administración que che dá a subvención, non nós. Se a nós nos dan unha subvención para o parque empresarial que temos que pagar o 30 de outubro, non? O 30 de outubro, e o temos que facer en agosto, e nin lle conto a vostede o que tuvemos que facer, para xudicar, se quere despois o contamos, como se ten que facer os trámites administrativos, por culpa de que non van as aplicacións e demais. Claro, non hai sospeita de ningún tipo, Brais. O problema é que ás veces que non facilites a cuestión é que enche dá os cartos. A min que me den os cartos ao principio, non digo a min, digo ao Concello, que os den ao principio de legislatura, que é o que estamos pedindo con este plan único. Pero, entón, estamos de acordo. Eu lle aseguro a vostede, non. Eu lle aseguro a vostede que facemos procedimentos públicos todos os que queiran, e que se presenten todos os que queiran. Tamén ten unha cuestión o de facer os procedimentos públicos, que se poden presentar todas as empresas que queiran, e a veces poden ganar a Marifortes, tamén é verdade. Pero iso non é un problema. Volvo a decir, si contamos cos cartos ao principio de legislatura, sabemos. Ahora, se nos impoñen facer a obra nun mes, como comprenderá, é moi complicado. Entón, non é que haxe ningún problema neses procedimentos. Xa lle digo, vostede pode participar en todos. É que non hai ninguna... Ten que quedar claro que está invitado a participar. Podo pedirle conste en acta a súa afirmación de que se farán públicos. Eu volvo a decir, e digo outra vez, que se poida. si é así, si temos a financiación desde un principio, e se sei cos cartos que se conta a principio de legislatura, fagos todos con antelación. Claro, pero é que non é así, dígallo a eles, que son os que gobernan. Claro, que son os que nos dan as subvencións. Entende? Eu non teño ningún problema. Si quere, despois lle explico como intentaron, claro, si quere lle explico como intentaron facer o plan marco deste ano. Que pouco menos que nos obligan a facer a licitación e a acabar a obra ao día siguiente. E iso non pode ser. Volvo a decir, eu son o máis crítico con eso. E lle dixen outra cousa, remato. As leis non as fabrico eu, Eu asegúrolle, se cambian a lei en tema de contratacións, que parece ser que van a cambiar, eu encantado, non teño ningún problema. Igual que cando se cambiou a lei no tema de contratacións do persoal, que tamén a cambiou un goberno socialista, por certo. Non houve ningún problema, como vostede verá, pois non hai ningún problema neso. Eu estou encantado. Non, falaba. Non, digo. Decían que era que estaban os políticos nas bases. Dicían eu que a lei fai no seu goberno e o PSOE gobernou 25 anos. Por eso. A democracia. Eso. Puderon cambiar. Celso, eu non dixe nunca que todo o que fixera o PSOE estuvera ben. Eles non disparan sempre por mismo lado. No. Pode chegar ali Celso, non me escoitaches ben. Celso, dixen que se cambian a lei, eu encantado. Que a cambie, que a cambie. Pero non son eu a que teño que cambiar dos procedimentos, digo, Está dicindo o secretario que a lei nova, é un bo apunte, que vai por ese camiño, de que non estén os políticos... Tamén, eu a veces me pregunto se somos uns apestados. A ver se lle dá porque que non estemos nos procedimentos non significa que sea máis garantista, É a miña opinión, porque tampouco que estuveramos nos procedimentos do personal non significa que vayas a facer nada mal. Se hai garantía de que están os técnicos e corroboran que o que están facendo é bo, eu creo que esta sería bo, porque é unha forma de refrendalo. Pero bueno, se vai por ese camino, perfecto, a mí xa digo que me dá igual. Eu o que reivindico é o plan único, seguimos a reivindicar e non por botarlle a culpa ao PP. Ojalá o fagan, e se o fagan... O problema é que cando modifiquen a lei xa non goberna. Se o fagan, bueno, eso de non gobernar... Non te presentaba. Eu non dixen eso. Como? Dixes que era a última. Eu non dixen ningún tal, Ou tendes medo. Eu teño un programa electoral. Eu terei outra cousa, pero medo non. Pois non teñas medo que xa direi no seu momento. Eu dixen 8 anos que viu a presidente do alcalde da Boca. Xa o veremos.
Pero non hai problema. Xa vai cambiando a cousa, va. Igual tendes que cambiar, igual tedes que aspirar a cambiar ainda que non te sean todo. Claro. O punto 6. Vamos a votar, entendo, votos a pro, votos en contra e abstencións non existen. Vale, pois pasamos ao punto 7, que é proposta de aprobación do expediente de concesión de créditos extraordinarios do Orzamento Municipal de 2017 para sufragar a adquisición dun vehículo por os servicios eléctricos municipais con cargo permanente, líquido de tesourería, modificación de crédito 6/2017. O señor secretario, que leva acordo. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, na súa sesión ordinaria data 21 de setembro de 2017, adoptou o seguinte dictamen: que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 6/2017 na modalidade de crédito extraordinario financiado con cargo permanente líquido de tesorería resultante da liquidación anterior de acordo co seguinte resumen contable. Adquisición de vehículo para servicios eléctricos municipales 7.260 euros. Expor este expediente a punto mediante anuncio in sino no boletín oficial da provincia por prazo de 15 días, durante os calos os interesados poderán examinarlo e presentar reclamacións ante o pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o pleno dispará un mes para resolver. Moi ben. Vamos. Nada, un pouco hai que debatir. Se ocurre nas comisións informativas. Se nos informou da cuestión en particular é algo necesario e imprescindible para prestar o servicio e isto non vai votar a favor nada máis. Moi ben, gracias. Brais, Libero Común? Sí, nos vamos a votar a favor porque entendemos que si las causas que habería y enténdese se opta por a adquisición dun novo vehículo, entendemos que é necesario e, por tanto, a proposta do Goberno non nos podemos opoñer a mesma. O que si formulamos, quizáis, como proposta ou como recomendación ou como suxerencia, que se adquira un vehículo máis ben multiusos, é dicir, que poida usar os servicios eléctricos, pero que tamén poidan usar, por exemplo, os dous operarios de obras, por exemplo. Digo isto porque moitas veces o actual vehículo que utiliza a brigada de obras, os dous operarios de obras, moitas veces tamén lle fai falta ao persoal no verao da loita contra incendios. Entón, moitas veces estamos pisando uns a outros. Ben, eu o que menciono é que aquí, ademais do vehículo para servicios eléctricos, semella que fai falta un máis. E nese sentido, eu tamén pregunto se hai dúas posibilidades, ou un compatible para ambos servicios, ou dous, a maiores. Eu pregunto, máis que nada, é unha pregunta totalmente transparente, é dicir, cal é o procedimento, en que situación está a adquisición daquel vehículo, grúa e tal. Máis que nada porque creo que xa levamos meses con o tema este. Sin máis gracias. Se acaba de negar. Como se dixo, hai unha casuística concreta de un problema do vehículo e é necesario comprar outro, por lo cual o voto é o Nos votamos a favor. Simplemente unha cuestión, bueno, entendo que é un vehículo de ocasión, non? Sí. Vale. Por o precio. Sí, por eso digo. Pero a verdade é que está ben, Javier. Vale. Javier? Ben, primeiro agradecer o apoio pois, a modificación de crédito. Como ese gran detalle, vamos a ver, aparentemente, por ese precio, pois, o vehículo vese ben. E pois, con respecto á pregunta que facía Luis Brais, efectivamente fará falta algún máis. E o tema do vehículo, tal e como despois se exigía por parte dos servicios que despois ao principio podía haber, despois durante foi o procedimento, foron se añadindo cousas, pois ao ter que homologar unha parte que les considera que é esencial, que é a pluma, non a grúa, a pluma, pois entón sí que encarecía. É dicir, e
Ainda hoxe, pois de maneira casual, tuve unha reunión que nos ofrecen un vehículo por un pouco máis. Pero bueno, eu entendo que ao mellor ese vehículo pode ter os seus pros, pode ser os seus contras. Habrá que falar con outras marcas que eran as que se realmente viñeron aquí e estudiaron, como podía ser Iveco e como podía ser alguna Kia, que tamén foi que ao final se presentaron, pois tamén que nos formulen propostas e que realmente saber o valor orientativo da homologación que realmente é o que encarece pois o custo. Se realmente, cando se planteou a oferta, non se hubiéramos incluído a cesta, pois hubiéramos comprado por esa cantidad un poquinho máis, un poquinho menos, pois ese vehículo novo. Se realmente parece ser que queren a cesta non só para o servicio de electricidade, senón tamén para as podas, pois efectivamente nós temos que comprar unha cesta homologada e cada un asume os riscos que quira, pero a administración ten que comprar as compolas. Entón, colleremos datos e seguramente pois habrá que plasmarnos totalmente a cantidad onde tenemos que ir. Gracias, Javier. Queredes un segundo turno? Bueno, entendo entón que queda aprobada por unanimidade, non? Vale, perfecto. Neste caso, o 8 é proposta de modificación do rueiro municipal. A Comisión de Servicios Municipais, Medio Rural e Deportes, na súa sesión ordinaria data de 21 de setembro de 2017, adoptouse en dictamen. Modificar o rueiro municipal asignando a vivenda de titularidade de Dona María Lucrecia Rodríguez García, a última na Rúa de Abaixo, o número da Rúa de Abaixo de Ceo. Dar traslado ao presente acordo ao catastro e aos efectos da votación. Sometida a votación a proposta, fica aprobada por unanimidade. Non é ningún cambio de rúa, é que podía haberse entendido que era así, pero aquel día non, bueno, xa he dicho eso. Por tanto, non sei se queredes algún turno de intervención, non fai falta. Apróbase por unanimidade. Moi ben, pues pasamos ao punto número 9, que é proposta de acordo para solicitar a delegación de inspección do imposto sobre actividades económicas ante a Agencia Estatal de Administración Tributaria. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, na súa sesión ordinaria data 21 de setembro de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Solicitar la delegación de la competencia inspectora del impuesto sobre actividades económicas para el término municipal de Rivadavia con los límites y condiciones establecidos en la orden del Ministerio de Economía y Hacienda de 10 de junio de 1992 por la que se desarrolla la delegación de colaboración en la inspección del impuesto. Sometida a votación ordinaria propuesta, obtense os siguientes resultados. Votos a favor PSOE, resérvanse para o Pleno, PP, BNG, Compromiso por Galicia e Reunión Común. Manuel? Sí, vale. En principio, o meu grupo vai a votar favorablemente. Entendemos que é importante que se poidan revisar os impostos, neste caso o imposto de actividades económicas. É importante que canto máis recaudo este Concello, pues máis posibilidades temos de investir en o bienestar dos vecinos e das vecinas. Entonces, entendemos que facer unha revisión de as empresas que pagan o IAE, pois que é beneficioso para este Concello, entonces o meu grupo votará favorable. Moi ben, gracias. Máis, Reunión Común? Si, moi breve tamén. Bueno, nos entendemos que calquer revisión de impostos que traia como consecuencia aumentar os ingresos neste Concello, na teoría vai a redundar nun benestar para os cidadáns. Esta, por menos, é a teoría que nos defendemos. Bueno, a pesar de que quen o vai a realizar esta revisión se é unha empresa privada en particular, nos entendemos que é un precio pequeno a pagar, porque o beneficio vai a ser municipal e a priori nos gustaría que se fixera desde a casa, pero bueno, non vemos tampouco mal que esta empresa particular faga este servicio e como lógico hai o que compensar. Ademais, hai que recordar que o IAE, o imposto de actividades económicas, é un imposto, digamos, para empresas importantes de calado, fundamentalmente porque as que facturan menos de 1 millón de euros están exentas deste imposto. Co cal, entendemos que a diferencia co que sucedeu, por exemplo, co
o chamado catastrazo nos dous exercicios anteriores, esta revisión sí vai afectar a aqueles que máis poden pagar e non como que sucedeu nos dos últimos exercicios, que justamente era discrecional e moita xente pagaron o que se suele decir xustos por pecadores, e moita xente que tiña unha pequena bodega ou un pequeno galpón pagaba como se tuvera un salario. É certo que existen outros casos de xente que injustamente estaba pagando menos, pero tamén existen estes casos e, por lo tanto, é injusto. O IAE, sin embargo, afecta a empresas de calado que teñen solvencia para pagar e, por lo tanto, a Ribeirón Común e a este grupo lle parece unha boa medida a que trae aquí unha boa proposta, mellor dito, a que trae aquí o goberno. Vou falar primeiro unha cousa, gustaríame que se me remitira como portavoz as cousas no idioma oficial, digo, porque isto está en castelán, gustaríame que se reenvía en galego. Hai que facer porque... Sí, pero eu non necesito ler en castelán, que sei ler bastante ben en galego, entonces para min como portavoz do grupo podese mandarme en galego, que non creo que haxa problema en traducción. Ao caso, eu creo que o que se dixo anteriormente, vou intervir nesa mesma liña. Eu creo que no noso concello debe facer 3-4 empresas que lle poda afectar directamente, non, por desgracia, non sei se hai moitas máis, que teñan este volumen de ingreso, pois é máis moito mellor, canto máis haxa mellor para eles e para nós, obviamente. Que eu digo, non vai ser unha revisión indiscriminada como se falou tamén anteriormente, con lo cual pareceme unha boa medida, e se iso ten capacidade de ingreso maior ao concello, pois moito mellor. Moi ben, gracias a todos. César? Ben, pois nós a verdade é que vamos a votar a favor da proposta. Parecenos interesante a posibilidade de aumentar a recadación, por calquera vía, neste caso a través do IAE, nos parece interesante. Si nos gustaría, como mencionou Ribeirón Común, que se fixese a través dos servizos municipais, pero bueno, neste caso, se hace a gestión indirecta, tampouco evidentemente nos vamos a opoñer a eso, simplemente que nos hubiese gustado mellor que a fórmula de xestión desta inspección fose por outra vía, a través dos servizos municipais, pero bueno, nada máis, votamos a favor. Ben, pois agradecer o apoio a esta proposta. Evidentemente que iso ten os seus pros e os seus contras. A mellor subir a técnicos municipais especialistas nese tema, pois seguramente fixésemos, pero bueno, este tipo de empresas que che ofrecen estes servicios moitas veces xa saben onde mirar e onde tocar e como controlar, e seguramente sean máis eficientes que realmente o que xeramos nós mesmos. Por tanto, que nós o facemos desde a bondade que sea máis eficaz para o Concello, esperemos que así sexa. Nada máis. Gracias, Pedro. Só un pequeno apunte para unha cuestión que apuntaba o portavoz do Ribeirón Común. Estou de acordo totalmente na cuestión do tema do híbrido. Bueno, o que se chama catastrazo, hai dúas cousas diferentes, pero digo que hai dúas cousas diferentes porque hai unha que son as actualizacións, despois hai outra que son buscar aqueles que ao mellor non cumpriron durante un tempo. Sempre pode haber cuestións discriminatorias nunha medida ou non. Pero é o que se lle pode anunciar, se lle digo ahora, para que despois non haxa ninguna dúbida, é que eu xa lle transmitín, por outros motivos o vamos a facer, eu que non estou disposto a aguantar máis como alcalde, só digo aquí, aproveitando a cuestión, é que eu estou de acordo no que dice vostede. É máis, o tema dos impostos teñen que servir para paliar os gastos que hai. E iso a veces todos caemos no erro, sobre todo os partidos de esquerdas, en a veces sumarnos o que dice a veces a dereita, que hai que baixar impostos sistemáticamente. Non, aos ciudadanos hai que dicirle que teñen que pagar impostos para que teñan os mellores servicios posibles. É verdade que non sempre llos damos e, por lo tanto, tamén teñen que reclamar. Ora, que non estou disposto a tolerar como alcalde, só digo ahora, é estar, digamos, entre comillas, sufrindo sempre que os que recaudan son outras administracións e os ciudadanos non salen do despacho do alcalde, porque o alcalde, lóxicamente, quen
ten que recaudar, neste caso, o IBI e o Concello, e moitas veces pensan que é o alcalde que fai as actualizacións, o que manda durante 3 anos, por eso iba a corregir. Non son 2, Rai, son 3, que eu pensei tamén que eran 2. Pero eu lle pedí informe da intervención. O terceiro é o vixente. No, ainda hai este que ven, según teño entendido. Por lo tanto, eu non estou disposto a que no 18 se lle volva a pegar outros abrazos. Teño un segundo turno. No, o digo, sí, podes intervir, pero o digo porque si é, que se tomen ben as palabras, si é factible facelo desde o punto de vista legal, dende logo, nós non o vamos a facer. Porque xa levamos, creo que 2 anos, sufrindo, pois, evidentemente, que ainda encima teñamos, entre comillas, con toda a razón, que parece que o alcalde é o que sube ese imposto. E non é así. Pero, bueno, explícalo ti a xente, evidentemente. Eu entendo que eso non pode seguir así, e que neste momento, pois, si é factible por parte deste Concello non facelo, nós non o vamos a plantear. E senón, buscaremos a fórmula para que se faga de outra maneira. O digo porque foi unha moción que nos teño presentado, e que eu, que iba máis ou menos nesa línea, iban máis, e que eu estou disposto a recoller o guante nese sentido porque me parece injusto. Me parece injusto desde o punto de vista, se volvo a decir, non de recaudar impostos, que si me parece ben, pero non facerlo sempre os mesmos. Vale, digo isto por aclarar para que despois non haxa malos entendidos, e intentaremos facer así. Nada. Disculpa, sí. Un repaso do que agora mencionou dos 3 anos. É certo, dos 3 anos. Fundamentalmente porque hubo concellos no que a actualización do imposto de bens inmobles chamado catastrazo se fixo directamente do Estado. É certo que un imposto, de alguma maneira, quen decide a actualización é o Estado, pero en Ribadavia, no Concello de Ribadavia, faise a instancias do Goberno. Sí, eu dixo no noso día e ademais, que o dixen cando presentamos esa moción, hai unha acta da Xunta de Goberno do exercicio 2014 donde o Goberno de Ribadavia insta, é dicir, pide ao Goberno a actualización do imposto de bens inmobles. Empezouse a actualizar, por lo tanto, a executar os ciudadanos de Ribadavia 2015, 2016 e o actual 2017. Descoñezo se tamén vai afectar o 18, quizás, pero entón estaríamos falando de 4 anos. Estes son os datos que xa mencionei na moción da Rebelión Común, que, quero aclarar, non pedía unha baixada de impostos, porque, como ben dixo, e concordo totalmente co que dixo o alcalde, non estamos a favor, en xeral, de baixar impostos. Creemos que os impostos son necesarios. Agora, gustaríamos que se exerceran ben e se gestionaran ben eses impostos, porque así a ciudadanía está contenta e non se queixa, ou polo menos está satisfeita, e non se queixa de que teña que pagar impostos porque ve os froitos da súa cuota. Pero nós nesta moción de Rebelión Común o que pedíamos, insisto, no IBI, era compensar as persoas que sufriron o agravio da actualización catastral a instancias do Goberno. Isto é o que pedíamos. Unha serie de beneficios en determinadas zonas, por exemplo, no casco histórico de Ribadavia, por ser un área para nós de especial interés. Era o único que pedíamos. No resto estou de acordo con o dixo alcalde de un imposto importante para uns bons servicios públicos, nada máis. Por aclarar, técnicamente é instancias do Goberno por unha razón, porque cando a nós se nos plantexa o plan de axuste, que vostede non estaba aquí, hai varias opcións que lle plantexan aos gobernos municipais. Quero tamén aclarar. Unha é a subida de impostos, aparellada de desmantelamento de certos servicios, entre eles o conservatorio, por poñer un exemplo, ou o máis grave para o goberno naquele momento, que éramos nós tamén, que era o despedimento de xente. E nós, no momento en que facemos un plantexamento, o que decimos é que vamos ir por esa vía antes que ir por as outras que nos plantexen. O quero aclarar, porque sí é verdad que técnicamente é así, pero porque nós teníamos que cumplir unha directriz que nos imponía, non por outra cousa. Pero, bueno, eu o que sigo dicindo é que se o podemos evitar, dende logo, para que non siga sendo unha rémora para os
para os ciudadanos o intentaremos facer, porque ao final parece que nós plantexamos eses plans da xunte, plantexamos unha cousa, plantexamos a outra, o bo, o malo, o que é así, pero non é xusto. Por lo tanto, votamos, creo que estamos todos de acordo neste punto, queda aprobado por unanimidade. E o punto número 10, que é a proposta do grupo... No, 10. Está ben por cima de... Perdón. Proposta... Non, xa me confundí eu. Proposta do Grupo Municipal Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia promova unha homenaxe a Silmás Touza e a Lola Touza. E a Lola Touza. Vale. Vale. Si que me non estou. Perdón, Nada. Tranquilo. Estás cumplindo con a tua función, non hai problema. bueno, Para tomar conocer o que me firmo. A Comisión de Cultura e Medio Ambiente, na sesión ordinaria de data de 21 de setembro de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia promova unha homenaxe a Silmás Touza de Ribadavia e a Lola Touza. Primeiro, que o Concello de Ribadavia tramite expediente de honra para Silmás Touza e todas as veciñas e veciños que protagonizaron a rede de solidariedade humana. Expediente de honra que debe ser realizado por unanimidade da Corporación do Pleno. Que o Concello de Ribadavia tramite o nomeamento dunha rúa de Ribadavia co nome de Silmás Touza, cusa elección, ubicación e contido da placa debe ser realizado todo por unanimidade da Corporación do Pleno, para a cal propoñemos a rúa onde se sitúa a súa casa natal. Terceiro, que o Concello de Ribadavia realice as seguintes accións de homenaxe. Colocación placa conmemorativa na estación de ferrocarril de Ribadavia, no mismo lugar que estaba ubicado o kiosco que presentaban as Silmás Touza. Colocación dunha nova placa conmemorativa na casa das Silmás Touza, que veña a sustituir a actual placa deteriorada e agachada, unha placa de maior tamaño no exterior do soportal para darlle unha situación diferente de acordo coa normativa urbanística. Nomamento dunha rúa de Ribadavia con nome de Silmás Touza, Lola, Amparo e Julia, loitadoras pola liberdade, cusa elección, ubicación e contida da placa debe ser realizado por unanimidade da Corporación do Pleno. Organización de jornadas con especialistas sobre memoria histórica centrada na historia da rede fusiva organizada polas Silmás Touza e a veciñanza de Ribadavia que formou parte da mesma. Homenaxe a todas as veciñas e veciños ribadavienses que participaron nesta rica rede de solidariedade e cando menos a Lola Touza, Amparo e Julia Touza, José Rocha Freicedo, Javier Ramírez Fernández, Ricardo Pérez Parada e Ramón Esteban. Que o Concello de Ribadavia dea trasladar este acordo ás familias máis directas existentes destas veciñas e veciños, que se dea trasladar este acordo á Asociación Centro de Estudios Medievais de Ribadavia, a Organizacións para a Recuperación da Memoria Histórica de Galicia, a Organizacións non gubernamentais de Recuperación da Memoria do Holocausto contra o Pobo Xudeu e a Fundación Yad Vashem. Sometida a votación ordinaria proposta ao centro de resultado, votos a favor Ribeiro en Común e BNG, reservándose para Pleno, PSOE, PP e Compromiso por Galicia. Muy bien. Manuel? No. Perdón. Sí, Ribeiro en Común. gracias. Ben, eu creo que este é unha moción que agardo suscite cando menos unanimidade na aprobación. Eu creo que é unha moción necesaria, está encuadrada nas reivindicacións e nas mocións de reivindicación, de homenaxe e de recuperación da memoria histórica que, como todo, é ampla e plural. Esta é unha máis. Creo que en Ribadavia, os ribadavienses e as ribadavienses podemos estar orgullosas do legado e do exemplo que nos deixaron tanto as Silmás Touza como os propios veciños e veciñas que foron cómplices, axudantes, necesarios e colaboradores desta fazaña. E nese sentido, a día de hoxe, o Grupo Ribeiro en Común votaba en falta e sigue votando en falta un recoñecemento maior que o recoñecemento tamén xusto que se realizou no ano 2008, entre outras cousas coa colocación dunha placa na súa casa natal, pero nos entendemos que hai que ir máis alá e ten que ser coñecido pola sociedade. Nese sentido, a sociedade ribadaviense, así como en xeral a galega, creemos que teñen unha débeda pendente na homenaxe a estas Silmás Touza e a todos os veciños e veciñas que participaron nesta rede. Entendemos que as medidas que propoñemos son xustas e, ademais,
redundan en algo que eu creo que existe no sentimento colectivo de Ribadavia, que é o recoñecemento e a admiración deste exemplo que foi o realizado por estes ribadavienses e ribadavienses. Ao que vou, na nosa proposta facemos e falamos de que se faga un expediente de honra a estas tres irmás, se lle dea, ademais, unha rúa con este nome e que todas estas accións de homenaxe e ademais a petición da propia de familiares directos é que se faga co consenso de todos os membros desta corporación. Digo isto porque para nós isto é fundamental. Evidentemente non é unha cuestión que se vai a alcanzar no pleno, o pleno simplemente dicta e aproba as consideracións máis xerais e o concreto hai que debullalo, hai que concretalo máis nunha comisión ou nunha xuntanza de portavoces que desde o punto de vista do noso grupo é o máis a caer, unha xuntanza de portavoces e consensuar as cousas máis concretas que aquí detalla esta moción. Agardamos que así sexa. Nestas accións máis concretas, a proposta ademais, que volvo a decir, así o dixen nas propias comisións informativas, esta moción está aberta, ainda ahora está aberta a engádegas e melloras de todos os grupos, só faltaría, e nese sentido nos propoñemos que se faga e se coloque unha placa na estación de ferrocarril, se coloque unha nova placa que veña a sustituir a actual na casa natal das irmás, situada ao lado xusto da casa consistorial, que se lle dea un nome de Irmáns Touza, Lola, Amparo e Julia, loitadoras pola liberdade, a unha rúa en Ribadavia e que isto, por suposto, sexa de novo feito por consenso. É certo que a familia ten unha preferencia, pero é unha suxerencia que nos fai a familia, non é unha imposición, sino que somos nós, os concelleiros e concelleiras, que decidimos as homenaxes e o seu formato. A suxerencia que a familia traslada é a rúa na que está situada a actual casa natal, podemos ter en consideración ou non, insisto, a familia non trata de impoñer nunca, xa que esa é tarefa desta corporación. Ademais, falamos de organizar unhas jornadas con especialistas sobre memoria histórica. Digo porque, ademais, este tema, ademais de ser un tema, desde o noso punto de vista, moi bonito, moi necesario e moi xusto, ademais é un tema a investigar, xa que pode haber diferentes versións, diferentes teorías, diferentes estudos a realizar, porque a historia non deixa de ser, ao fin do cabo, unha ciencia social, pero é ciencia, e, polo tanto, é algo na que hai que avanzar. A maiores destas jornadas, o noso grupo considera que onde máis hai que traballar, ademais, é nos colexios coa xente máis nova, para que coñeza a historia destas irmás. E, ademais, sería moi injusto non acordarse e tampouco non facer homenaxe a todos os veciños e veciñas. Aquí mencionamos aos que o noso grupo ten constancia. Pode ser que haxa máis, e me gustaría tamén que nesas jornadas tamén se averiguar e se teorizar sobre o mesmo. Me gustaría tamén que non nos olvidáramos de ningún veciño, ninguna veciña, incluso de outra xente que non sendo veciña de Ribadavia, si colaborou na rede e entendemos que está obrigado que formen parte da homenaxe. E por último, se lle traslado destes acordos, Centro de Estudios Medievais, as organizacións de recuperación da memoria histórica en Galicia, as organizacións que están recuperando a memoria do Holocausto non gubernamentais e a Fundación de Ampasec, que é a organización, a asociación que xa cultivou ou plantou unha oliveira en Palestina, no monte, non me lembro o monte, pero bueno, en Palestina, nese sentido, entendemos que é unha moción xusta e, polo tanto, pedimos o apoio para esta moción e esta homenaxe. Sin máis, gracias. Moi ben, gracias. Manuel? Bueno, en principio, este grupo vai a votar favorablemente, sobre todo na cuestión fundamental do tema, sin entrar en matices de porque foron
loitaron por a justicia, por a libertade que les levaron posiblemente a guerra sempre, e que entendemos que teñen un reconhecemento tanto no cuello como a placa. Pouco máis hai que dicir, vamos a votar a favor e nada máis. Moi ben, gracias Manuel. Xacobe Benegar. O meu grupo, como non podía ser de outro xeito, vai votar a favor da moción, principalmente porque, como se fala na exposición de motivos, cando tivemos responsabilidades de goberno, tentamos levar a cabo este tipo de homenaxes, como ben decía, no 2008 se fixo neste propio salón unha homenaxe, unha entrega de flores tamén no cemiterio, que por certo tivo moi boa acollida e moita asistencia naquela altura. Despois tamén en 2009, creo que enclavado nas xornadas xudeas da rede sefardí, se fixeron tamén unha serie de actos nese ano. Creo que debemos profundizar máis neste tema, non só na rede das irmás, senón en toda a sociedade daquela altura. Creo que debemos facer moito máis fincapé na memoria histórica a través das irmás Touza. Creo que sería un perfecto fío conductor dun roteiro histórico por Ribadavia. O nome das irmás Touza sería perfecto como valedor desta vila e de coñecelas nese sentido. E creemos que a colocación dunha placa, é dicir, a recuperación da placa que está en mal estado, que se puxo naquela altura da casa onde naceron, e a colocación da placa na estación de ferrocarril, cousa que me parece fundamental, porque dende ali artellaban a súa rede. É unha iniciativa moi intelixente por parte deste goberno, se a leva a cabo. Moi ben. César. Ben, bueno, nós evidentemente estamos tamén a favor da proposta, por lo tanto vamos a votar a favor. Eu creo que pouco máis queda que engadir de todo o que se leva dito. Evidentemente a figura das irmás Touza é unha figura de relevancia internacional, recoñecida mundialmente. Falábase si no ano 2008 recibiron o recoñecemento de xustas entre as nacións, que é o máximo recoñecemento que ofrece o Estado de Israel ás persoas non xudeas que cumpren cos 7 preceptos das nacións, unha cuestión religiosa ademais, non? Tamén relacionada co propio xudaísmo, pero un recoñecemento estatal do propio Estado de Israel. E a verdade é que, lóxicamente, son figuras dunha relevancia histórica enorme. Está tamén esa árbore nas colinas de Jerusalén, que tamén foi un pouco relacionada con este nomeamento de xustas entre as nacións. Evidentemente, todo o que sexa recoñecer figuras da talla da relevancia histórica das irmás Touza, creo que calquera se suma a esa homenaxe, e, por lo tanto, nós tamén nos sumaremos. Gracias. Ben, o noso voto vai ser tamén a favor da moción. E, bueno, pois, a verdade é que os diferentes grupos esgrimiron aquí argumentos moi interesantes. E o que nos gusta moito da propia moción e do propio autor da moción é levar esta propia iniciativa aos centros educativos para que os nenos que serán os que realmente continúen coa nosa historia, pois sexan conocedores da propia historia desta vila. Por lo tanto, pois, o noso apoio vai ser a favor da moción. Moi ben, pois queredes un segundo turno? Non. Non? Vale, pois queda aprobado por unanimidade. O punto 11 da orde do día, proposta do Grupo Municipal de Reunión Común para que o Concello oferte públicamente os postos libres da Praza de Abasto Municipal de Ribadavia. Se leva a cabo a moción aprobada en marzo de 2017 e se aplica a normativa existente en materia de organización e oferta pública. Señor Secretario, que nos acorda. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, na sesión ordinaria da data 21 de setembro de 2017, adoptou o seguinte dictamen.
Primeiro, se execute por parte do Goberno os acordos do Pleno Municipal de marzo de 2017. Que o Concello de Ribadavia aplica a normativa existente e inicia un procedimento de adjudicación aberto ao público, é dicir, o da adjudicación por libre concurrencia para todos os postos libres da Praza de Abastos Municipal de Ribadavia. Co fin de dar a oportunidade en condicións de igualdade e de concurrencia a todas as persoas, vecinas ou non, sempre que se beneficien os censados que sean instalarse no mercado municipal. Que se complete o aumento de difusión e promoción ordinaria e legal desta oferta pública para garantir que a publicidade da mesma é aceitável. Sometido a votación a proposta, votos a favor, de en común, reservanse para pleno, PC, BNG, compromiso por Galicia, PSOE. Primeiro con Gans. Sí, moi ben. Vou a intentar ser o máis breve posible, pois xa levamos casi 3 horas de pleno. Igual ser sintético fundamentalmente porque esta é unha moción que é continuadora dunha que se aprobou tamén aquí en marzo de 2017. Nese sentido, entendemos que as mocións son para executar e levar a cabo, non entendemos que poida ser de outra maneira, e ademais entendemos que é de obrigado cumprimento. Entendemos a maiores que hai unha situación que é que o goberno, é certo, existiu un bando do alcalde que abre unha información sobre a situación de baleiros, de postos baleiros e da situación de disponibilidade de certos postos na Praza de Abastos, pero justamente eso non é o que decía a moción e, por lo tanto, nos entendemos que hai que repetir a moción e por eso a traemos hoxe aquí. Aquí volvemos a decir que a día de hoxe, ademais o noso grupo ten constancia, e así está registrado no registro municipal, ten constancia, cando menos, de 2 veciños que están interesados en instalarse na propia Praza de Abastos. A maiores, hai xa unha placeira que quere tamén usar esa propia Praza de Abastos. Nese sentido, nos entendemos que é de obrigado cumprimento, non está nunha situación de bloqueo da Praza de Abastos, de bloqueo de que se abra a todos os veciños a oportunidade tal e como recolle ademais a normativa municipal e tal e como recolle o procedimento administrativo de que se faga unha convocatoria pública e todo o mundo que queira optar a un posto na Praza de Abastos opte e se presente. Entendemos que hasta que eso non se faga, o resultado final é unha situación de bloqueo dos postos que hai libres na Praza de Abastos. Postos, ademais, que quedaron libres e hai, ademais, un que na teoría non está libre, pero que leva meses sen usar. Cando a este grupo, cando menos, le consta de que hai xente interesado en usar eses postos que, insisto, é unha situación análoga, xa o dixemos en marzo, que volvemos a repetir, é unha situación análoga ao sucedido no espacio público e municipal da Alameda, do bar da Alameda. Exactamente o mesmo. Nos dixemos xa o 4 de xaneiro de 2017, xa fai moitos meses deso, que pedíamos o mesmo trato para a Praza de Abastos, por ser un espacio municipal, que para o bar da Alameda, e entendemos que debese exercer da mesma maneira, xa que, insisto, consta no registro municipal que hai interesados e hai a maiores xente que non chegou a registrar, que tamén a este grupo lle consta, que están interesados en participar e en situarse na Praza de Abastos. Xente, ademais, moitos deles que son parados e que queren afortunadamente, e a pesar dos duros que están os tempos, fabricar o seu propio posto de traballo e situarse na Praza de Abastos. Para eso está, desde o noso punto de vista, o Goberno de Ribadavia e para eso están os espacios municipais, para dar a oportunidade a estes parados. Non hai excusa 6 meses despois para seguir na posición de atasque, de bloqueo e non quitar a concurso tal e como se aproba no pleno de marzo e volvemos a pedir hoxe aquí que se quite a concurso e que opte quen queira, que opte libre
transparentemente e que darlle a oportunidade a toda a veciñanza de Ribadavia, a toda, pase polo despacho do alcalde ou non, a toda, porque, desde o noso punto de vista, así como funcionan as cousas nas administracións públicas, ou cando menos como deberían de funcionar, e así o pedimos. Sin máis, moitas gracias. Manuel? Vale, moi ben. O noso grupo, en principio, vai se abster. Pasamos un pouco nas cuestións que algunhas que comentou vostede. Creo que neste caso do goberno tiñamos coñecemento todos os portavoces municipais de que había unha empresa local cando había posto sobre todo na planta de abaixo do mercado municipal libres, que o solicitou, creo que houve un acordo formal de todos os portavoces que despois non se levou a cabo. Entendemos que se pudo levar a cabo ese acordo e levar adiante certas cuestións que se plantexan na moción. Había unha empresa que optaba a 4 postos de traballo, perdón, a 4 postos da Praza de Bastos, que iba a generar certos postos de traballo. Eu creo que desde aí, dentro da legalidade, eu creo que non nos salíamos do tiesto, pois pudemos plantexar todo o que se está plantexando agora nesta moción. Creo que sempre hubo disposición, sobre todo nesta cuestión en particular, hubo boa vontade, hubo transparencia, hubo legalidade, entonces vou máis ter porque entendo que isto tense que haber feito desde aquel acordo que hubo de portavoces, no cal dixemos que a partir de aí íbamos a plantexar todas estas cuestións porque había postos máis que suficientes libres e, insisto, vou máis ter. Nada, moitas gracias. Xacove? Non recordo moi ben as palabras que dixen na súa altura, non revisei exacto en concreto, pero vou tentar ser ridículamente simple con este caso e sintético. Todos somos coñecedores que sí, que podía haber unha oferta por riba da mesa e houve de que chegáramos a un acordo, creo que o dixen naquel momento e volvo a repetir, non o teño moi claro. Pero bueno, creo que non perdemos nada. Por eso refírome a que quero ser ridículamente simple. Agora temos unha serie de postos que están valeiros e por sacalos a oferta pública é tan sinxelo como non perder nada. Temos os valeiros e pode ser que se enchan. Eu creo que é unha cuestión de neno de primaria, sin menosprecialos, obviamente, e que creo que é sinxelo. Creo que a proposta foi votada favorablemente polo meu grupo no seu día e que o vou volver a facer nesta altura. Ben, bueno, a verdade é que eu tampouco revisei a acta do que falamos por aquela altura, pero a moción vai moi na liña da última vez que se trouxera unha moción sobre este particular a pleno. Daquela noso que si recordo perfectamente que votamos a favor e vamos a facer agora o mesmo, por lo tanto, pues tampouco creo que teña moito máis, non tengo nada máis que comentar. Javier? Vamos a ver. O máximo interesado de que se enche a plaza, eu penso que, aparte de todo, é o goberno, que ten actividade, recauda unha serie de cartos por ter alugado ali aquele espazo e, sobre todo, o objetivo fundamental é darlle vida a un espacio público. O goberno leva feito unha serie de inversións nesa plaza para millorala, penso que o conseguiu e, sobre todo, o máis importante, que a puxo outra vez en órbita porque prácticamente estaba cada vez cerrándose máis postos. Aquí se trouxo a este plenario, pois, bueno, se cuestionou un procedimento que, bueno, eu non sou xurista, non sei se era legal ou alegal, non sei. O que estaba claro é que era o sistema que viña funcionando nos outros anos e ese sistema permitiu recuperar a plaza.
non temos ningún convite en que retomar o tema, como se dixemos nas comisións. Nós somos os máximos interesantes que a xente que o solicite, pois, se ten espacio, así se lle dea. Por lo tanto, pois, bueno, pois, nos podemos votar a favor tranquilamente. Pois, bueno, con respecto a iso, vamos a abstenos, vamos pedir que salga esta moción e, bueno, pois, articular o sistema. Non hai ningún problema, e o goberno non hai poner ningún inconveniente a que esas solicitudes que se baraxaron os outros días, das cales se era descoñecedor, pois que se leven a cabo por procedimento rápido e ao que sexa, para que esa xente pois teña un espazo canto antes na Plaza da Basta. Nada máis. Segundo turno, vai. Sí, moi ben. Anotei bastantes cousas, o sea que non podo prometer ser breve. Entre outras cousas, porque aquí dixeronse cousas que non son verdade. Cousas literalmente que non son verdade. Primeiro, non é verdade que houve un acordo formal de todos os portavoces. É mentira. É verdade. Eu aos señores do goberno non os interrumpí e pediría que os señores do goberno non me interrumpan. Non, os señores da oposición tampouco. Insisto. Fala. Eu estou no meu turno de palabra e creo que estes hábitos que están collendo certas persoas non son bons. Insisto, eu agardei educadamente o seu turno. É totalmente, categóricamente, e pido que conste en acta, que había un acordo formal dos portavoces. É totalmente mentira. E vou a refrescar a memoria, pensei que non facía falta, porque xa a refresquei en marzo e non houve ni un solo alegato que contradixera o que dixen, porque, entre outras cousas, eu o teño por escrito. Insisto, este grupo, o 5 de xaneiro, antes dixen o 4, o 5 de xaneiro, pide unha convocatoria da comisión. E nesa mesma convocatoria que solicita, ademais, pide e fala das ubicacións. Insisto, fala das ubicacións da Praza de Abastos, pero tamén fala da Alameda. O 9 de xaneiro ten lugar esa xunta de portavoces municipais nas que nos mencionamos, e o mencionamos así, o problema é que non hai acta desa xunta de portavoces, pero, así o mencionamos, pero, justamente, afortunadamente, este grupo registrou a súa intervención na xunta de portavoces o día seguinte, como acostuma facer este grupo. Todas as propostas que fai este grupo na xunta de portavoces as traslado ao papel e a registro o día seguinte, para que conste que se fixo así. E, polo tanto, non sei os demais grupos, e falo de Compromiso por Galicia, porque eu non podo afirmar que o portavoz de Compromiso por Galicia minta deliberadamente, porque a eles escrito non lle chega, ou quero entender que non lle chega. Agora ben, ao alcalde si lle chega ese escrito do día 10 de xaneiro, afortunadamente, insisto, por escrito, donde desde logo non fala de acordo informal ou acordo formal dos portavoces, sino que o noso grupo pide un procedimento seguindo a norma e a lei. Insisto, digo isto porque, inda por cima, a este grupo se nos acusa de determinadas cuestións por fora e por dentro e tamén en sede. E lembro, pleno, pasado, fai 2 plenos, donde o noso grupo, ademais, trouxo aquí, fai dos plenos en xuño, trouxo aquí unha moción sobre o asilo de Ribadavia. E se nos acusou a nós de intentar instrumentalizar e fazer política co asilo. Días despois nos enteramos que se contrata directamente e sin que este persoa que é membro de ese padroado, existen 3 contratacións de repente. O sea que a nós nos acusa de facer política co asilo, cando aquí hai xente que si fai política co asilo, contratando a xente sin dicirlos aos membros do padroado. Cousa que se salvan que é un padroado e unha entidade privada. Porque se o fan no Concello, como querían facer ademais con estes postos da Praza de Abastos, entrarían nun claro delito de prevaricación. E este portavoz actuou con total sinceridade e sin ninguna mala fe, porque se é outro noutro Concello ou noutra institución, quizás deixa que se vaya, se cumpla a ilegalidade e despois se vai ao xulgado a denunciar. E este portavoz deste grupo non xoga a eso, nunca xogou a eso e nunca xogará a eso.
E o dixemos desde o minuto 1. O día 10 o pusemos por escrito para máis INRI. Non se nos pode acusar de nada, solo de boa fe. Nese sentido, todo o que se pode decir de Reunión Común que está en contra de que se encha a plaza é mentira. Entre outras cousas, porque nós mesmo quixemos traccionar e arrastrar e convencer a ese interesado para que se presentara unha oferta pública. Por qué? Porque nós estamos convencidos de que nesa oferta pública era exactamente o mesmo. Era exactamente o mesmo. O que si non ten, e isto é quizáis unha lección de ciencia política que non se dan nas facultades de ciencia política, é saber a causa pola que o alcalde non quere colocar esta oferta pública, sabendo, el sabe, lle consta no registro que hai interesados e lle consta de xente que foi ao seu despacho a pedirlo e a preguntar por mesmo. Isto é o que habería que averiguar porque non se quere quitar estes postos e que o poida optar calquer persoa pública. Esta é a cuestión. E eu insisto, estamos agora na outra fase. Se nos queremos botar culpas, eu pregunto por que non se quere facer. Porque si tan legal e tan bonito era facelo como propoño o alcalde, por que non o fixo? Evidentemente, porque era unha ilegalidade como un pino. Insisto, o único que queremos é transparencia. O único que queremos, nos demostramos boa vontade. E o único que queremos é que darlle a oportunidade a todos os veciños, aos que teñan capacidade de falar directamente co alcalde e os que non. Porque nos entendemos que isto, a pesar de todo, é unha administración pública e debe comportarse como tal. E está ben o de as charlas informais e as peticións informais, pero, como nos dixemos en marzo, o lo volvemos a reiterar, ten que pasar a solicitude por registro, porque isto é unha administración pública, non é outra cousa, unha administración pública, e, ademais, entende Reunión Común que os concelleiros, todos, os da oposición tamén, deben valorar e facer cumplir a lei. O alcalde, o que máis, por suposto. E isto que eu quero aclarar e agardo que desta vez vaya, sin máis excusas, sin máis acusacións, sin máis mentiras e, sobre todo, sin máis calumnias que a Reunión Común, que, como acabo de mostrar e como está demostrado por escrito nos registros que se presentaron en tempo e forma, insisto, fai moito tempo, principios de ano, simplemente actuou con boa fe e cumplindo a lei e facendo e exigindo cumplir a lei. Nese sentido, pedimos que se cumpla a moción xa con urxencia e definitivamente. Se máis non sabemos. Eu simplemente quero decir que, desde o meu coñecemento, o acordo que tuvemos na Xunta, que tuvemos de portavoces, foi que admitíamos esa cuestión porque non era un tema ilegal. E que a partir de aí, aparte de que isto é posterior ás normas que tiña, pois, me imagino que o goberno na anterior legislatura, que se iban ocupando os postos polo coñecemento que eu teño en función da demanda que existía. O que usted registrou, o seu acordo é o seu acordo que usted registrou o día siguiente, non o que falamos ali. Eu creo que anda bastante ben, Vostede debe de seguir caminando. Brais, igual que antes pediche respecto. Sí. De feito, el non o tuvo, pero eu quero ter. Si, non, sabes. Pero, a ver, eu non calumne que houve un acordo formal entre todos. Pero vostede fixo despois, a mañá seguinte, pero eu acórdome do que falamos ali todos. E os demais portavoces poden ser testigos. E dixemos, a partir de aí, pues farémolo así. Pero ahora, pues hai este acordo con esta persona. Non te asunto tú. Non vamos a estar así todo o tempo. Que nada máis. Non contestamos. Non vou a entrar en máis polémicas e tal. Un matiz, eu son... Pero ahora non está un matiz. Eu son autor da moción e son o último grupo, pero é o que non o alcalde, sino o o último portavoz. O alcalde se quere pecha. Exacto, no, o alcalde debe pechar, ademais. Eu digo, quitando o alcalde, o autor da moción é o portavoz que ten pero sempre escoitamos todos, sabe? No, eu cando os demais se rebaten tamén tens que ter... non é amigo dos regulamentos. Eu volvo a decir o regulamento. Pero, digoche unha cousa, se eu te digo que vas a falar, pero tes que tamén unha lección de política que se aprende nunha facultade que é tamén respetar que os demais te poden criticar, que non sempre estás na razón.
Entón, cando demais te critican a mellor non, vostede que o fai todos os días e que ahora lle vou dar datos das calumnias que vostede ten feito contra min e que ninguna é certa, xa lles vou dar agora. Pero algunhas está algún compañero que lles vai corroborar. Pero sigamos co debate, vamos falar de calumnias, do asilo, por exemplo, de outros, vamos falar. Bueno, eu asilo deixar os Pero xa está ben, xa está ben. Xa está ben, Sí, xa acaba. Ahora vamos cartos e non hai nada. Eu, por sorte, non estudei política, xa aprendí política no sindicalismo estudantil, entón non teño Non te sabía. problemas de interrumpir a xente, nin como fai... Non recordo así o tema, xa o dixen naquela altura, eu non falo polo resto de grupos políticos o que recorden ou que a impresión que sacan de determinadas reunións, espero que non o faga o portavoz de Compromiso por Galiza, simplemente é a miña visión, eu non vivín así a reunión, se vostede entendeu que chegáramos a un acordo ou entendeu que vostede chegara a un acordo con un grupo de goberno, eu non fun partícipe dese entendemento. E sin máis é a posición que manifestei no seu día, a posición que quero aclarar tamén aquí, e non entendo porque se insisten en pretender que os grupos aseguremos algo que estamos dicindo que nós non o entendimos así. Entón, como non somos soberanos na nosa expresión da palabra, pois esa é a idea que nos sacamos dunha reunión, pode ser o contrario, pero no caso de que fora o contrario tamén temos dereito a desdecirnos, con lo cual, en calquera dos sentidos, a realidade é que na altura se presentou esta moción, na altura se debateu, na altura se tomou unha consideración, e eu, de todos os xeitos, adoito ser bastante pragmático, debe ser a vena de ciencia, e non me gusta andar repetindo as mesmas cousas. Quer dizer, a realidade é que os postos siguen vacíos, a realidade é que hai xente que quere ocupalos, e a realidade é que a xente que quere ocupalos non pode ocupalos. Entón, quero dicir, sexamos pragmáticos, abrámolo, deixemos que a xente poda incorporarse a él e non os adjudiquemos a ad hoc porque fulanito nos dixo oído que lle gustaría entrar ali. Quero dicir, digo oído ou conversa formal ou baixo notario, o caso é o mismo. Simplemente, non me columpio, non me caso. Eu, como vostede dixe, sorte que non escribe política, sorte. Home, decir ad hoc é columpiarse, porque está dicindo a dedo. Entón, eu podo... Eu non dixen, claro. Vale, estou dicindo por o que lle vou contestar despois. Vostede non é o portavoz de OBNG, tamén, supoño. Porque só non lle falta tamén. Pero son membro deste pleno... Bueno, pero vostede dice outras cousas, e dice outras cousas públicamente, Bueno, estaba no meu turno a palabra, creo. Claro, fala ti, Xacobo. Eu non dixen nada. Aspiros a alcalde, a ver se daquelas... Xacobo, non faga seguidismo del que van. Eu non fago seguidismo do señor Brais, eu teño a capacidade mental suficiente como para entender o que eu creo que é razonable. Número 1, e o meu partido igualmente. Entón, quixera que respetara a miña persoa como concelleiro e o meu grupo como capacidade de pensar propiamente. Sigo pensando o mismo que dixen naquela altura e volvo a repetirlo. Entón, o meu voto vai ser favorable e non quero avanzar máis no tema. Vamos a ver, Xacobo. Para aclarar. Porque vouche pedir desculpas se che molestou esa afirmación. Eu cando digo que non... Escoitame. Non che faltei o respeto. Eu cando digo que non te condo que ser, e despois iba a explicar. Porque entón, todos os acordos anteriores que o teu grupo refrendou das outros postos que se deron nas mesmas circunstancias, estarían sendo o mesmo. Entón, por iso che digo eso. Vale, e o acordo existía. E volvo a insistir, eu non minto, existía. E que o teu compañeiro tamén. Si non, os outros postos que se ocuparon antes terían a mesma cuestión que tiñamos agora. Xo expliquei unha vez, home. E os acordos que se tratan nunha xunta de portavoces non se escriben ás veces, claro que non. Pero existían. E vostede sabe tamén como existen
outras cuestións que despois lle vou explicar. E que vostede tamén terá que corroborar, porque están firmadas por vostede, tamén. Eu só firmei unha desas bueno, xa, cuestións. por eso, pero unha de que se me acusou a mí, verdad? Ben, estaba buscando, perdón, estaba buscando a acta do pleno de marzo para saber que dixemos por aquí na lectura, porque sinceramente non me acordo, pero remitímonos o que dixemos por aquela lectura no mes de marzo, que tampouco ten demasiada discusión o tema. Claro, mucho eu, que dixetes. Es que sinceramente non... César, ou César. Dixemos o que non dixeches. Dixemos que estes postos foran para poñer a venta, sí, pero para cerrar, que entonces non estábamos de acordo. Como para cerrar? Así de claro. Como para cerrar? Porque si os 4 eran para poñer a venta ao público, sí. E eran para eso. Non o sei, eso saben ustedes. Os portavoces que tiveron o conclave ese, Esos son disculpas de... No, foi o que se falou na comisión. Eu da xunta de portavoces non estuve. É igual, non vamos a ir para atrás. Reiteramos Non ten nada, o voto favorable como fixemos na Non ten lectura sentido. e reiteramos o voto favorable. Celso, non era así. O da comisión foi ese. Despois na xunta de portavoces non sei, que eu non estuve. Eu sei perfectamente, tío, sabes que somos coñecedores do que se fixo aí, non hai que volver atrás. Pero, recordando, eu pregunto, porque se acusa... Antes de que acabe o alcalde, podría eu como membro e autor da moción rematar. Remata. No, toca ya o grupo... No, remata detrás, e despois falo. Remata. Moi breve, moi breve. Eu insisto, se aquí o señor alcalde agora acaba de decir que non quere volver atrás, que non sei que quere resolver a situación, o único que ten que facer o señor alcalde é cumplir a moción de reunión común, o único, sin máis excusas, sin máis despistes e sin máis alternativas que sean diferentes ás que pide esta moción, que é, dunha vez, darles a ir aos postos libres, de acordo á lei, algo que cumplimos e xuramos no noso xuramento cando collemos a acta de concelleiro. E isto vale para todos e para todas, non só para o alcalde, para todos os concelleiros desta corporación. E eu remítome ás afirmacións que dixen antes porque creo que non ten sentido redundar nelas. O bo é que eu si as podo demostrar físicamente e con documentos. As demais acusacións, non. Esta é a pura objetividade. Insisto, non quero volver, pero aí pido que se resolva a situación de postos libres e de xente que demanda. E esa a única faceta que ten, e o único poder que ten o señor alcalde, e é que non pode facer. Non valen máis excusas, non me dejaron hacer lo que yo quería, non valen máis excusas. Hai unha petición de quitar ao público eses postos libres que son un espacio municipal e o único que pode facer o alcalde. E se non a fai, está bloqueando tamén a segunda objetividade clara. Sin máis, moitas gracias. Isto é quererlle dar a volta a tortilla sin... Eu, claro que non vou volver para atrás, pero un xa empeza a estar farto de que algún se queda sempre máis listo que os demais. E algúns, por suerte e por desgracia, por moito que se diga, levamos aquí moitos anos, según dice algún, e presentándonos tantas veces como outros, o que pasa que na mesma lista non diferentes, e salindo elegidos por os ciudadanos, que non nos puxo aquí nada, algo faríamos ben. E entre ese algo que faríamos ben, precisamente é poner a andar a Plaza de Bascos, cando estaba bloqueada, como dice o portavoz de Ribeiro en Común. Non estaba bloqueada, ollo, estaba desmantelada, caía a trozos e non había postos ocupados. E quen fixo eso será casualidade que é un servidor co grupo de goberno que había naquele momento. Home, que casualidade que veña o Salvador Oro do Concello de Cibos como se teñen que facer as cousas. Porque naquele momento estaban todos os postos prácticamente pechados e prácticamente abriron casi todos. Con esa fórmula que dice el que non era adaptada á legalidade perfectamente, pois ao mellor non, home. Claro que non, Xacobe, por iso che corresín. Pero había un acordo de todos, por iso puxemos a andar. E sabes por que ocurría eso? Porque que vas a ofertar, só dixen no seu momento, que vas a ofertar se non había demanda? Non é o mesmo, ademais, comparado co tema da Alameda. Eso é demagoxia pura e dura. Cando pode haber moita demanda, ali non había. E, de feito, como eu non quero volver para atrás, hai unha cuestión.
Oiga, e logo unha convocatoria pública que el mismo alude que se fai por parte do alcalde para que se anoten aquí os interesados non é suficiente. Saben vostedes canto houbo de abril a maio? Mellor dito, a julio, porque non o abrimos en abril. 0 solicitudes, 0. Con esa fórmula tan fantástica que nos trouxo Ribeiro en Común. Porque claro, aquí se me quere dar a volta a tortilla de algo que fixemos mal. E que fixemos mal ao millor todos. Sí, é o primeiro. Ao millor fiarme da palabra de algún. Sí, é verdade. Porque é verdade que eu sí que teño tamén unha entrada por registro. Eso dixen naquele momento. Dese promotor que vostedes dicen que é anterior a que acabara o ano, tamén consta aquí. Eso é mentira. Eso é verdade, eso é verdade. Eso é verdade, Brais, eso é verdade. Eso é verdade, eso é verdade, home, eso é verdade. Que conste en acta, eso é verdade, eso é verdade. que conste en acta, Eso é verdade, que había máis de un. Entón, vostede, o que quere ahora tapar é o que xa conoce todo o pueblo. Que vostede foi o que bloqueou esa situación. Claro, que é verdade, non se ría. Dígame vostede aqueles que saben cal é a situación. Un grupo con un único concelleiro bloquea a Plaza da Ahora non interrumpa, ahora non interrumpa. No, claro, vostede cando non ten razón intenta decir que solo é unha. No, solo é unha parado por algún máis, Oye, por o grupo mayoritario da oposición. Ou querenos facer vostede a nós tontos? Bueno, porque a mellor tamén lle fai o traballo a eles. Ou non. Ou que pensa? Que usted pensa que nos gusta? Si está tan seguro, faga o que quiso facer. Eso sí que non lo debes dicir. Faga o que quiso facer. Estás metiendo un secreto en mi vida. Esto no, a mí no me metan ese paquete. No, pero estás diciendo eres que está haciendo todo su trabajo. Pero, porque no te he hecho por culpa de esa pasada. Pero non Si estou... fuera legal, podía lo hacer. Era porque no era legal, no está haciendo. Pero qué calma, hombre, por favor. Hombre, se está bien, Ignacio. Votaste contra nós, aquí todo el mundo é corrupto, menos ti. Joder, modérate un pouco, coño. Tranquilízate, toma unha botella, bien. Joder, dixeches que estaban apoyados por un grupo da oposición mayoritaria. Están metendo no mismo paquete, están chamando aí, e que torpeceu a comunicación ya ahora metemos E escoitaches o que dixo? Home, claro, penso que non vai E ver. escoitaches o que Home, dixo? por favor, oímos todo o mundo, non oímos que nos está facendo traballo a nós, apoyado por un grupo mayoritario da oposición. Cal é o grupo mayoritario? Ai, que carajo, que corte gata, señor secretario. A ver si é así ou non. Hombre, por favor, oímos 13 personas. Non lleves a botar tortillado. Modérate, critica o que queiras criticar, pero non te metas con outra xente. Eu nunca tuve esa constante, esa idea, ni nunca pasou por a cabeza de outra. E cuidado, se fora legal, facíalo. E nadie se podía prohibir. Se te asusta a legalidade, eres o alcalde e sabes que está. Como foi Celso, que te Por favor. Te tranquilizas ti. Home, estou tranquilo, pero non me acuses de algo que non fixe. Porque eu, por encima de todo, respeto e apoio o meu pueblo. A ti podes parecer o que queiras, pero a mí non me verás tomar unha medida en contra do meu pueblo. Cuidado, E non fan todo por vender liberal. Hombre, por favor. Alguén che dixo... Hasta aí podíamos chegar. Alguén che dixo... Home, acusáchesme de obstruir un negocio en Rivadavia. Eu non te E iso é algo do que estou peleando desde hai moitos anos e non o podo consentir. Eu apoiarei ao máis enemigo, pero se é un negocio quero que vai para mí. E non que sea o meu enemigo grande mesmo. Celso, eu non dixen... Hombre, por favor. Sigue, sigue. Ahora montamos ao revés. Se estamos en Eu non dixen eso. Eu o que dixen, e volvo a repetirlo, escoitaron todos, como algún chescado. Hombre, claro, escoitaron. Claro, estou dicindo que non me veñas vendendo que eres só un concelleiro cando a mellor estás apoiado por un grupo mayoritario da oposición. En moitos casos. Non por o tema dese en concreto. Estás falando de eso. Non me metas aí. Ahora. No, vergonza que vos sempre tedes la razón ou montades un circo, porque claro, cando tedes que isto é habitual, cando non tedes a razón, o que montades é un Por favor, Ignacio, non digas eso. Non me digo Celso, porque estou en un solo... Mira, eu Home, pero é que me estou dicindo un paquete que non permito que se me meta. Pero eu tiñate que haber Diga, púsame lo que queiras. Expúlsame, volme, Cala un momento, pero volme. Mira que o que estou facendo aquí. É o que busco. Non estou facendo nada, volme. Pois é o que buscas. Non busco isto. Busco que te moderes. É que fales con sensatez. É que acuses a que teñas que acusar. Pero non marques a nadie de rebote. Porque a mí molestoume esa palabra porque non me incluyo nese paquete. Eu non me incluyo nese paquete. A mí ningún partido me pode dicir que perjudica o meu partido. Mando o carallo ao PP, ya que sea. Si me dice que tomo unha medida en contra do meu ayuntamiento. Estamos Estás falando equivocado. de outra
Perdones, se está así. No, ti sabes que aquí se teñen dado debates moitos tal, que te teñen expulsado moitas veces. E me dices a min que me modelo. Noutra ocasión... Que te moderes nisso, porque me estás acusando. Deixame para falar, por favor. Que creo que eu son bastante... Oiches, xa che teño dito que te expulsaron máis veces e por cousas que me moito menos. expulsaron por cousas malas. Bueno, pero non... Como que non? Celso, por comerse moito peor. Por falar. Bueno, pues Ese é un delito. Que me remar a casa é por cobrar e non traballar. Pero eu non vou a facer, Celso. Eu non vou a facer. Vale, vos si queres expulsame. Está no teu dereito aquí. Pero eu non vou a facer, estou che dicindo, pero non te podes poñer así. Porque eu escoito aquí cousas que me molestan máis que che poden molestar a ti. E non me teño que poñer así. Entendes? Porque non é certo o que se dice, que era o que che estaba explicando. Non é certo. Non é certo que non se abriron a quenda para que se anotaran. Entendes? E sigo dicindo, mesmo, se anotaron 0 persoas. E se algún, home, eso consta por registro, neste concello. Home, abriuse unha quenda para que se anotaran e se anotaron 0. Por desgracia. E máis, o portavoz do PP, que ten aí acta, eu dixen, e yo reconocí naquele momento, se nos equivocamos na fórmula e abrimos a quenda e hai máis solicitudes, eu reconozco o erro. Dixen, está aí. Xa veu vostede a que foi. Non é, por desgracia. Vostede pensa que nós temos algún interés en que non se enxa plaza. Sí. Bueno, por favor, pero... Vostede me pregunta e eu respondo, sí. Pois eu lle digo que non. Terá vostede algún interés, ao mellor noutra persona. Eu non. Porque eu xa lle dixen antes. Se se encheu antes, con outras personas, eu pretendo mesmo agora. Entende? E lle estou dicindo que se vai habilitar esta cuestión. Pero lle volvo a decir, hasta julio había unha tenda que non se fixo. Pero vostede... Non sabe que estamos... Home, vostede sabe que en agosto non están a funcionar, como comprenderá. Pero ademais desto lle digo, vostede que fala do que pasan por o despacho de alcalde, vostede parece ser que ten algunha solicitude oral que eu non teño. Sí, de alguna solicitude que coñece vostede que eu non a coñezo. Porque aquí existe unha por escrito. Unha por escrito. Hasta onde eu sei, a ver se ahora me expanden os papeles abaixo e a mellor les pasan a vostedes. Existe unha por escrito. Unha por escrito, pero vostede falou de dúas. Entón, se conoce alguna que eu non conozco... Existe unha por escrito que registra no concello. Pero se vostede... Pero vostede, como leva, e se ademais presume dele, como leva tantos anos aquí, sabe perfectamente que o cidadán non é propenso a registrar as súas solicitudes. E sabe perfectamente que todo fai como hábito de pasar polo seu despacho. E vostede é o único que quere afianzar ese mecanismo de que lle pasen polo seu despacho e así vostede pode vender o favor. Mire, esa é a clase política que non se ensina na facultade. Non ten sentido darlle a vostede argumentos que pase por o meu despacho para venderle en favor dun local na plaza. Home, por favor, pero vostede en que mundo? En que realidade vive? Se algún día chega a estar aí, como se dará conta de que isto non lle vai así? Vostede, que fala das contratacións públicas, que algúns facemos e que se non hubiéramos ido ao xulgado, sendo o concelleiro deste concello, vostede optou unha plaza deste concello, vostede saliu a xulicataria da mesma, non? Con este concelleiro que está aquí, deixeme falar, por favor, que non yo interrumpo. Con este concelleiro, claro, non como a vida personal, como a vida personal, estou falando do concello, pero me vai interrumpir tamén, pero digo que sería gracias á transparencia que vou facer deste goberno. En cuanto a... Pero vostede está falando do ano 2008. Bueno. Señor alcalde, vostede está falando de fai 9 anos do ano 2008. Eu estou falando da súa alcaldía. Non estou falando da alcaldía de Marcos Blanco. Vostede fala de cando me convén. Ah, claro, cando non lle convén levo aquí 14 anos, verdad? Vostede, cando non lle convén levo aquí 14. Por eso, só levo 2 de alcalde, entón. Só levo 2 de alcalde. Pero levo moito aquí, non? Eu estou falando do que sucedeu nos últimos 9 meses. Non é argumento. 9 meses. Por certo, remato, mire, remato. Vostede acusou este goberno. Acusou este alcalde. Acusou de cometer delitos laborais. Tamén está por escrito,
cometer delitos laborais. Sí, de cometer delitos laborais, de non defender os delitos laborais que se habían producido en contra dun traballador. Iso non é cometer delitos laborais. Sí, vostede acusou ao alcalde de decirlo. Hai alguna cuestión que anda por Si eso. se refiere a riscos laborais, é algo que Sí, claro, me refiro a eso. Vostede non falou nada da sentenza que houve últimamente ao respecto do Soberano. Xa. Salle adiante Vostede, por exemplo, vostede primeiro acusa, por eso, pero deixeme falar. Vostede primeiro acusa, e vostede dice que eu non sou de andar no xulgado, eu podía haber feito o mesmo. Eu non son desos tampouco, porque primeiro se acusa dunha cousa que eu tamén me teria que defender, claro, porque sin haber unha sentenza en usar ao alcalde, así que, pues bueno, que quere que se diga? Están mesturando con Sí, bugallos, ou intencionadamente, ou non ten idea do que está eu estoulle moi ben asesorado que podía haber feito e non o fixe. E, por certo, eu non falo de convocatorias e de incumplimentos no asilo no mes de xaneiro, cando a mellor o firma o secretario do asilo, que sería outra para ir ao xulgado. Fíxese, contratacións ilegales en beneficios personais do alcalde, é o que vostede dixo. E o volvo a decir. Sí, personais de que? Personais, sí, que me digo eu. Eu volvo a decir, eu Non lle vou entrar neso, pero mire, eu invito a ir aos xulgados, se ten algo que demostrar. Eu non vou ir a eso. Pois entón deixe de amenazar. Non Deixe de estou amenazar. amenazando. Claro, ou o faz ou non o faz. Pero amenazas a este portavoz, desde logo non lleva. O que amenaza é vostede, primeiro, Non ameace nunca. primeiro dice, acusa, e despois, vostede é xuez e parte, fíxese. Vostede tenme acusado a mí de enchufismo, de risco Nunca mencionei esa palabra. Hombre, Nunca mencionei esa palabra. Acaba de decir, na contratación do asilo, vostede é o máximo responsable. Digo usted eso, digo usted menos. E se non quere obviar que vostede é o A contratación do asilo tense que regir por unhas normas públicas, como o Concello, porque vostede o dice. Unhas normas estatutarias, estaba sendo irónico. Unhas normas estatutarias, eu son membro da fundación e non me avisou ninguén de que se contrataban esas cosas. Home, alguna que dixo en decembro está firmada por o secretario non o sabía vostede. Mire vostede como é neno. Non o sei porque non se nos informa na reunión. Tense que entrar porque estaba na acta que se publicou. Mentira. Home, levou no gerente. Mentira, hombre, claro que mentira. E o poden falar con os compañeros da fundación. É verdade, non quiso atender nin as explicacións do gerente, por certo. Como? Pero que barbaridade esa? É igual. Vostede é un mentiroso compulsivo, non ten argumentación e soltarse mentiras e calumnias sobre vostede. Pero como se atreve? Como se atreve a meter a terceras personas en esta historia? A unha persoa allea a este debate e a esta discusión. Isto é o col. Vostede chamalle mentiroso compulsivo, acaba de facer agora. Vostede ten a capacidade de insultar sistemáticamente, cousa que eu non vou a facer. Porque a vostede non insultei nunca. No, que va. No. En acta debe haber un 10 ou 12. Non sei onde. Recollo usted a primeira. Mentiroso ao primeiro. Mentiroso. Mentiroso dice vostede, acaba de afirmar ahora. Eu sí. Claro. O volvo a repetir, acaba de mentir descaradamente. Pero acabo de mentir de que o señor secretario tiña firmado ese contrato. Por favor. No. Se evitamos continuar neste diálogo, Sí, porque non ten sentido, porque é o que lle interesa, que o resto dos grupos nos ten un pouco aillados do medo, e basicamente porque non é tema de debate deste pleno, o tema do asilo, e eu pediría que non costara en acta esa alusión directa ao secretario do asilo, porque o secretario do asilo explicará na fundación do asilo o que é, igual que o informe que trasladará o propio xerente. E a referencia que se fai a unha contratación que por un plan coopera, que se explicará no seo da propia fundación do asilo. E, por certo, solicitei eu mesmo a convocatoria da reunión polos canles ordenados. E quen se lle acusou de contratar así? A dedo.
A mí, desde lo que non, porque eu non fixen a contratación. Pois xa está todo Din fe de algo que xa estaba está feito. Xa está Hai todo tres contratacións no mes de xa está todo xullo dito. donde non se dé Xa está todo testimonio dito, na pero reunión non encima ustedes saben. Eu das outras contratacións non certifiquei. A esa me refería. Home, claro, que non certifica. Evidentemente. Lorenzo, secretario. Certifico as que hai que justificar. Home, claro, as que son da Xunta, lógicamente. É que é así. Vamos votar. Pero bueno. Ok. Despois de axudarnos mutuamente, claro. Bueno, pois xa pasarás a parte que nos corresponde, pero eso. No, bueno, oiche, non fai falta que o digas así tal, que Sí, non che digo. Venga, vamos alá. Proposta de Ribeiro en Común, votamos a proposta de Ribeiro en Común. Votos a prol, abstencións. Moi ben, queda aprobado. O 12, que é proposta de cambio de denominación do CEIP de Ribadavia, pois non sei se hai alguna proposta ou se hai alguna comentario de facer ou algo... Estamos de acuerdo, non? Unanimidade na comisión. Pois que leo, bueno, na comisión. Pero temos que votar a comunidade. Claro, eu que ledes proceder á votación. No, pero o acuerdo, porque non... O cambio de... O acordo da denominación. Refrendamos os acordos. Claro. Acordáramos o... O censo refirís a que o señor secretario lea a proposta da comisión, claro. Aunque non estou de acordo. Hai que ver. Que a Comisión de Cultura e Medio Ambiente na sesión ordinaria data 21 de setembro de 2017 adoptou o siguiente: cambiar a denominación do CEIP, que pasaría a denominarse CEIP Luliño de Ribadavia, dar traslado ao presente acordo a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Refrendades o acordo? Non refrendades? Hai algunha cuestión diferente? Non. Vale, perfecto. Os festivos. Xa expliquei ao principio que había unha idea que nós tiñamos en principio é que, como todas as cousas se poden mudar, e nós entendemos que o día 30 de abril para nós sigue sendo unha boa idea, por as razóns que se explicaron, e decimos que no que nós mudamos é que o día 8 a nós se nos trasladou que era mala idea, aí si compartimos a mellor o que decía Celso naquele momento, é que era mala idea a mellor porque se lle restaba un día de descanso aos traballadores, e nós propoñemos que a mellor se pasa o día 7, que é o día anterior, pero se hai máis propostas, se hai que valorarlas, se valora. Non temos inconveniente en valorarlas. Nos temos... Manuel. Perdón. Manuel. Sí, claro. Si o meu, o que acordamos entre todos, pero o día 7 foi tamén unha proposta que lle fixen ao alcalde outro día. Entendemos que os traballadores, pois, aparte de ser a festa máis xebre nosa e máis querida que tens por todos os ribadavienses, pois entendo que teñan ese día un festivo local, entón o día 7 podría ser unha boa opción, o que eu penso. Ben. Gracias. Brais? O noso grupo traía unha proposta e atrae unha proposta similar a que acaba de decir o portavoz de Compromiso, dado que, era complexo un festivo o día 8 de setembro, cando de sábado, non? En ese sentido, teñamos dúbidas, sendo máis proclives ao propio día 7 venres, o día antes, fundamentalmente, para incluso coller os xoves e darlle máis alcance a esa fin de semana das festas do Portal. Tiñamos dúbidas tamén de incluso a posibilidade de poñer o festivo o día 10, luz, porque feira, e entón sería como darlle profundidade a este fin de semana, pero ao revés, non? Comezar no, o ser feira enténdese que as feiras veñen igual, inda que sea festivo aquí, non veñen se son festivos nacionais galegos. É dicir, se son festivos galegos
creo que tal. Ben, a pesar de eso, eu é algo que quero comentar aquí en pleno, pero volvo a decir, nos parece máis acaído a proposta que acabo de mencionar, compromiso do 7 de setembro. E relativo a abril ou febreiro, o noso grupo entende que é mellor manter o de martes de Entroido, cotexouno con comerciantes, con algúns comerciantes, todos tiñan dúbidas, algúns dicían unha cousa, outros outra, e tamén con pais e nais. E digo isto porque no calendario escolar, en febreiro hai 3 días xuntos, que é Luz, martes de Entroido e mércores de Cinza, que os nenos non van á escola, e para, cando menos os pais e nais que nos consultamos, de beneficiará moito máis ter o festivo o martes de Entroido, porque así, de alguma maneira, tiñan máis recursos a hora de... Isto que nos trasladan a nos. O martes de Entroido, de momento, no colegio non é festivo. No. Está esperando Sí, que sí, diga o Concello. exacto, No, exacto. está esperando que diga o Concello. Despois, claro, Exacto. Pero vai a ser festivo, Depende. claro. no, porque o 30 tamén. Insisto, aquí está, pero é igual. Xa como sea, nese sentido, eses 3 festivos que les ven mellor en febreiro, que non o de maio, que sería o Luz 30 de abril, que o festivo sería só únicamente o martes 1 de maio. A ver agora se me explico mellor. Esta é a cosa, nada máis. Creo que tanto 7 como 30 están ben, coincido na argumentación para o día 7 e creo que nas comisións se argumentou claro para o día 30, coincido neso, porque tiña entendido que no colexio era festivo martes porque era festivo local, non marcaron como festivo, digo porque noutros colexios fora do Concello non era festivo, por iso me extrañou o di. Despois pode decir unha cousa. Eu, en principio, estou conforme cos dous que se proponen. Pido a palabra para unha cousa que se me pasou. Outras cousas eu entendo e está ben, cae ben para a Feira do Viño, que ademais eu creo que están saindo ben as feiras do Viño, por menos nas últimas edicións. Pero eu tamén son reivindicador e creo que deberíamos reivindicar o que é o Entroido en Ribadavia e, por lo tanto, a mí, na realidade, dame pena que o martes de Entroido, que eu creo que é unha festa potencial, hai unha asociación ademais que fai o mércores de Cinza, o Entroido da Sardiña, hai ademais algo ainda se mantén o sábado de Entroido, entendemos que desde o Goberno e desde o Concello e a axuda do tecido asociativo habería que recuperar e dedicar máis forzas e máis recursos quizás no propio martes de Entroido e creo que o festivo axuda a reivindicar e a recuperar o martes de Entroido. Disculpad, nada máis. Nos non vamos a entrar en máis debate, o que sea, nos abstémonos e nada máis. Pois nós, vamos a ver, como é un planteamento noso, nós podíamos entrar no o do 30, xa se falou coa comunidade educativa, e eles só teñen contemplado como festivo, e polo tanto me preguntaron se íbamos a meter porque precisamente a eles lle beneficiaba pois ter un pouco, pois digamos que en connivencia co Concello. Que pasa? Que é verdade que a min me trasladaron precisamente a Brais de trasladarían eso, me trasladaron ese 30 e vamos facer un festivo tamén, por exemplo, moitos pais e nais que ao millor o día 30 teñen un problema para deixar aos rapaces, bueno, entón, claro, é complicado. Entón, eu creo que sendo objetivos, pois o martes de Carnaval, ainda que eu comparto o que dice, eu creo que o que temos que reforzar é o lunes. Levamos 20 anos. E non hai forma, Estou totalmente de acordo con o que dices, pero... Non, eu estou de acordo, pero é o que digo decir, que o problema non será o mellor reforzar o martes, o problema será reforzar os outros días para que precisamente, pois, porque a verdade é que levamos o que dice Celso, o do martes de Carnaval é unha proposta prácticamente de Celso, de que non tiña moito sentido. Eu creo que así, pois como non hai unanimidade, pois vamos a compartir
as maiorías. En este caso, pois, se se abstén o PP, se hai 3 grupos que dicen que eses 2 días lle parecen ben, pois vamos a tirar por esa vía. A mí me gustaría que fora por consenso, como sempre foi, pero non hai que decidir. Eu, desde logo, só unha pequena intervención, tendo que a mellor temos que reforzar máis sábado de Carnaval e domingo de Carnaval. Tamén temos que entender que nós somos un potencial un montón de actividades durante todo o ano. Non vou a recordar Noite Meiga, Festa de Historia, artificial, tal, que non podemos manter o martes de Carnaval como teñen, por exemplo, unha tradición en Perín, en Laza, en tal, o sea, temos que entender todo, reforzar ben o domingo, o sábado, e o lunes, pois, os rapazes sempre tivemos e teñen as actividades que tienen, todo o mundo podía ir político, tal, bueno, en fin. Pero eu creo que este ano que está... Eu comparto esa cuestión, por desgracia, é así, eu sempre digo, por aí fora, cando nos preguntan, non podemos tamén ter o mellor carnaval da provincia. Habrá que deixarlle algo, digo, famas a brincadeira aos demais. Entón, eu comparto que hai que intentar, a mí me consta que hai movimentos este ano para facer alguna cousa interesante en canto a murgas ou cousas similares, eso pode ser unha boa cuestión. Cando máis murgas había era cando non era festivo. Exactamente, pero eso non conleva que a mellor, pois claro, tamén é verdade que nos podemos equivocar como cando fixemos unha vez festivo na Festa da Historia e despois cambiamos. Podemos rectificar. Pois para o ano vamos ter que rectificar porque o domingo teremos que cambiar. Pero bueno, hai que tomar unha decisión e acertada ou non, xa veremos. Eu creo que a da Feira do Viño está, como dice Brais, indo ben. E tamén o digo, para o dixen outro día, non quere decir que vayamos poder facer os 4 días, porque non é posible económicamente e non é viable para eles, porque eles xa se queixan a veces. Pero, se ao millor, se tes a posibilidade de que o tintas ese festivo e pechas ao millor a mañá, pois podes abrir ao millor o sábado a tarde, non sei, se me ocurre agora, será unha cousa que hai que falar con eles, porque o gran éxito da feira, precisamente, é levarlos por consenso, senón é complicado. Vale? Entón, bueno, pois a decisión será, vamos facer o 7, equivocado ou non, e o 30. E a ver se é boa idea, o comprobaremos no momento. Votamos, sí, votos a favor, votos en contra, non existen, abstencións. Vale. Entón pasamos a mocións, rogos e preguntas. Antes de nada, gracias. Hai unha non me consta que haxe ninguna máis, por escrito, non me consta. Digo, pregunto, non afirmo. Hai unha... Perdón. Sempre desquitarás a parte que corresponde do suelo. Vale, aí parece bien. Hai unha pregunta do Grupo Municipal do Partido Popular. Bueno, unha pregunta que non sei se a quere facer vostede, supoño que sí. Non teño inconveniente en que a faga e despois conteste. Ben, pois no pleno municipal celebrado o pasado 27 de xullo, o Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia presentaba unha moción na que se instaba ao Goberno a iniciar de xeito inmediato os trámites necesarios para crear un servizo de conciliación familiar que se puxera en marcha ao inicio do curso 2017-2018. No debate da devandita moción, o propio Goberno Municipal, por voz da Concelleira de Benestar Social, dona Noelia Rodríguez Travieso, formulou unha emenda de engádega en boche a través da que se pedía engadir un segundo punto na parte resolutiva da moción que decía crear unha lista na que se apunten os interesados para comprobar se existe demanda. Pois ben, a referida emenda foi aceptada polo noso grupo, de tal xeito que se aprobou polo pleno de xeito unánime unha moción que tiña os dous seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a iniciar de xeito inmediato os trámites necesarios para crear un servizo de conciliación familiar que se poña en marcha ao inicio do vindeiro curso 2017-2018 e segundo, crear unha lista na que se apunten os interesados para comprobar se hai demanda.
A día de hoxe, xa co curso escolar iniciado, podemos comprobar que non se creou o servizo de conciliación que se aprobaba na moción, pero que ademais, ata onde nos sabemos, non se creou ninguna listaxe, ao menos non se publicitou, na que se puideran apuntar os interesados para comprobar a demanda ou interese da veciñanza nesta iniciativa, tal e como propuxera o propio Grupo Socialista. Parece, por tanto, evidente que o Goberno decidiu non executar o acordo plenario, pero que, ademais, pretendeu enganar ao Pleno coa introducción dunha emenda a proposta do Grupo Socialista que o propio Goberno sabía que non tiña intención de cumprir, enganando deste xeito ao Pleno Municipal e, por extensión, a toda a veciñanza. Tendo isto presente, gustaríanos saber por que razón o Goberno Municipal non creou unha lista para comprobar a demanda de persoas interesadas no servizo de conciliación, cando foi o propio Grupo de Goberno que introduciu a emenda na moción en este sentido. Pois ben, bueno, se dice que nós non estamos interesados. Eu xa lle respostei unha vez que como non íbamos estar interesados se nós creamos unha vez este servicio. E despois, desafortunadamente, pois se tuvo que deixar de dar precisamente por cuestións orzamentarias. E ese é o problema. Lle digo, nós estamos dispostos e vamos a facer, pero non temos dotación orzamentaria ainda para o curso 2017-2018, se que serían gañar os propios vecinos. E, por lo tanto, cando Javier, que me consta que nestes momentos se vai a poñer, cando digo nestes momentos, digo en breve, se vai a poñer co tema dos orzamentos, era algo que íbamos a comentar, nós estamos dispostos a abrir eso con unha cuestión que tamén dixen aquel día, e que, por lo tanto, non creo que se nos poda acusar tamén de mentir neste aspecto. Temos que dicirlle aos veciños para notarse, temos que dicirlle unha cousa, non lle podemos crear, porque claro que o valoramos, se lle decimos anotalemos para crear este servicio, non temos partida orzamentaria, non sabemos canto vai costar, non sabemos como se vai a xestionar, pois sí que estaríamos engañando o que se está anotando aquí, entón sería peor o remedio que a enfermedade. Eu estou disposto, e xa dixe no seu momento, que se o Partido Popular introduce e nos apoia no tema dos orzamentos e demais, eu estou disposto a implementar ese servicio, pero engañar aos veciños que se noten sin saber por o que van a facelo, me parece que eso sí que engañamos. E sobre todo para o curso 17-18, porque xa non se pode facer. Eu estou disposto, volvo a decir, a abrilo unha vez que lle poida decir se vai costar isto e poder facer isto. E podemos contratar a xente que é necesaria, senón, me parece que non é de recibo engañar a xente. Por lo tanto, non hai ningún ánimo de non facer. E máis, como comprenderá vostede, se o facemos e hai moita demanda, a nós tamén nos vai a vir ben como goberno. Ainda que fora unha proposta do Partido Popular, non temos ningún problema. Por tanto, volvo a decir que nós non temos ningún problema en sentarnos a falar dese tema e implementarlo para, de alguna forma, poñelo a andar. Pero enganar aos ciudadanos sería o último, porque non podemos facelo. Vale? Non sei, supoño que non lle convencería, pero é o que pensamos. Por lo menos é unha justificación. Non, é que é o que pensamos, sinceramente. Manuel. Bueno, pues o freno foi bastante extenso. Quero facer un robo moi demandado por os raos e a ver se podemos apartar os cables que hai creo que son de Telefónica na subida de Santiago, porque todos os anos cando pasa a irse por ali, porque agora teñen unhos problemas para pasar a Virxe. Iballe recordar ao concelleiro de Obras e Servicio, pero como non está, pois recordo ao señor alcalde, non se olvide que temos as fontes, temos, os paneles siguen no sitio, non me queda aí, nada máis, moitas gracias. Pero recordareillo o tema do cables, que é verdade que xa alguna vez se ten remitido, eu creo que ademais hai que ir máis alá. O que pasa que, bueno, algunhas empresas, algunhas cousas enterraron, pero neste caso Telefónica, pois, é unha pelesa constante. Pero, bueno, faremos a reclamación mañá mesmo, se é posible. E con respecto ao demais, pois, se entenderá en canto cuidamos. Primeiro en común? Sí, gracias. Moi breve tamén. Primeiro, reiterar os roubos presentados no pleno do mes
do 27 de xullo, o cal lle xuntei copia para que, ao secretario para que emende a acta que nos presentaron hoxe, porque hai rogos que se repiten e faltan outros. E reiterar eses e o aludo a esa acta cando se corrixa para non repetirnos moito máis. A maiores teño outros rogos. O primeiro é a limpeza dos solares debe continuar, a pesar da época na que estamos. Nos siguen chegando solicitudes ao noso grupo, no casco histórico, na rúa Carballiño, na rúa Ribeiro, e ademais unha tamén en Esposendo, no barrio das Quintas, un solar. Quintas. Despois, gustaríanos o rogo das casetas para gatos, que está aquí aprobado e me consta que a asociación lle axuntou un modelo de casetas. Me consta que o Concello, o Goberno, mellor dito o Concello, a través do Goberno, lle dirixiu un requerimento á asociación para que modificara según os parámetros marcados pola arquitecta. O rogo é que, a pesar de que ese requerimento, esa comunicación, ese diálogo coa asociación é positivo, o que sí lle pido ao Goberno é que quen debe liderar e preocuparse e modular os parámetros tamén, algo de protagonismo e algo de peso e algo de xestión debe facer o Goberno, e lle rogo que lle dean diligencia a esta solicitude, que ademais está orzamentada gracias tamén ao acordo entre o Goberno e o Bien Común. Pido tamén, ademais, que se vayan subindo todos os vídeos dos plenos que ainda non se subiron. Algún subironse, máis dos que fai un par de meses, pero ainda así faltan moitísimos, e tamén o rogo. Outro rogo é que desde o Goberno se lle pida a Xunta de Galicia un plan, melloras en determinados horarios do plan de transporte. Hai demandas que nos están chegando, supoño, que a todos os grupos, cando menos as máis importantes e as máis recurrentes o Goberno lle dé traslado a Xunta de Galicia para este cuestión. E o último rogo, que son todos o que mencionei, son rogos, ningún me pregunta. O último rogo é, ademais, relativa ás obras públicas que se alimentan en diferentes cuestións neste pleno, fundamentalmente a obra xa entregada, xa recepcionada e xa pagada das beirarrúas do Muñoz Calero, donde non hubo ninguna supervisión técnica, digo, acreditación técnica, mellor dito, por parte de ni técnicos municipais, ni parte de funcionarios de carreira. Pedimos que nas primeiras obras, ademais do arquitecto pertinente que faga a certificación, que é evidente, ou polo menos así, despois da consulta e de falar co secretario, nos di que é totalmente legal, que certifique unha persoa allea ao Concello, o noso grupo, a pesar de que, análogo ao que solicitábamos antes no pleno, a pesar de ser legal esa certificación, nos pedimos que haxa maior supervisión por parte dos técnicos municipais e por parte tamén dos funcionarios de carreira nesas certificacións, nesa supervisión e nese control. Por lo tanto, pedimos que se establezca un protocolo de seguimento, control e supervisión por parte do Concello, do seu persoal técnico funcionario, ao contrario aos sucedidos. A maiores, rogamos algo que xa presentamos por escrito, que a este portavoz poida acceder ás obras que actualmente se están executando no interior do Castelo de Ribadavia. Curiosamente, eu sei que foi fortuito, pero coincidiu na data, solicitouse o mesmo día que eu vi publicado nunha rede social que o Goberno visitaba as obras. Entón, a mí tamén me gustaría visitar esa obra. Non, visitar a obra. Celso, como comprenderás,
a pesar de estar nos Rogos, este concelleiro tomase o de ser concelleiro moi en serio. Entón, Tamén, pero quer dicir que anda o goberno... as obras gustame visitalas a pesar de que eu non goberno. E me gustaría, ademais, que a ti e ao teu grupo te gustaría tamén visitalas. Eu tamén. Me gustaría. O que pasa é que eu pido permiso para ele. Ben, e estes son os Rogos que eu aquí teño que ir a decir. Moi ben. Con respecto ao último rol, lle contestaremos. Claro que non tiñamos ningún inconveniente en que aquel día hubiera habido a visitarlo con nós. Se me hubiera chegado o papel antes, ya seguro que hubiéramos invitado a que viñera. Porque como creo que é unha boa obra, hubiéramos accedido a que viñera a visitarlo, porque non temos ningún inconveniente. Ademais, vería como traballan ali falando de esas cuestións, pois moitas empresas que si son deste concello e de algún concello limítrofe. Xa vería entón como se lle dá traballo ás empresas tamén locais a través de as contratas ou subcontratas ou como se lle queira chamar que se fa. Por lo tanto, non temos ningún inconveniente, foi fortuito e para outra vez, pois, si me chega antes, o chamo e pode vir con nós, que nós estamos, non temos por que ter ningún problema en ver calquera hora. Xa empezamos tamén ao parque empresarial e pode tamén visitar cando queira, non hai ningún problema. Sacón? Eu vou a recoller un rogo dos que acaba de facer mes, pero formulalo como pregunta en outro sentido. Somos conscientes de que o goberno manifestou o seu malestar polo novo transporte da Xunta. Queríamos saber si é consciente o goberno, de que polas tardes deixou gases en liña a Ribadavia e se lle trasladou a solicitude á Xunta de que modifique esa situación, se a Xunta lle deu resposta, porque coñecemos que noutros concellos están a modificar o plan de transporte. En ese sentido, queríamos saber se Ribadavia íbamos a ter ese privilexio, casi. A seguinte pregunta, fago todas e logo a seguinte pregunta, o pasado 12 de maio tivemos a última reunión do Padroado das Termas de Presigueiro, no que salimos, cuns acordos. Quería saber se vamos a ter a seguinte reunión a que nos emplazamos naquela altura, e se deron traslado os acordos que ali tivemos a empresa concesionaria como ali se decidiu. A outra pregunta é cando menos este grupo non ten constancia de como van os trámites do plan xeral e queríamos saber en que situación está, se a empresa que xestionaba a súa relación deu o documento completo e reformado en función ás emendas que a Xunta solicitaba e se esas emendas se lle trasladaron de novo á Xunta e en que estado está. E en canto á última reunión que tivemos tamén, referida á Comisión de Tráfico que tivemos o 26 de maio, creo que tamén nos emplazamos a continuar nesa liña de debate e discusión sobre a situación do tráfico viario na vila e quería saber se se vai a convocar unha nova reunión ou temos que solicitar a máis veces. Moi ben. A ver, o tema do transporte, claro que lle preguntamos, que lle reclamamos e que somos conscientes non solamente das liñas de tarde, sino das liñas de mañá. As de mañá están bastante claro. Bueno, algunha non. Algunhas correxiron a que viña de Ourense, esa sí que a correxiron, a das 8 da mañá, que foi o que se nos comunicou. A partir de aí, foi o único que se nos comunicou, a partir de aí nós non tivemos máis noticias de lo que iban a correxir. E máis, eu intentei falar con os responsables, din falado cun funcionario que non era político e me trasladou que nos informarían en breve. Cando estou falando en breve, fai cuestión de 20 días. Supoño que se me permite, a miña pregunta é se lle solicitaron especificamente nova ruta. No, o que lle solicitamos é, primeiro, que nos aclararan cal era as rutas que tiñan, porque hai un descoñecemento total por parte dos vecinos,
e unha vez que coñeceremos eso, que nos informaran de cal iba a ser, eso foi o que eu lle trasladei, de cal iba a ser pois esa combinación que teñen cos centros escolares e demais. Porque fala moito deso, pero a realidade é que non funciona. E, por lo tanto, nos lle trasladamos eso. É que creo que nin eles saben moi ben as líneas que están funcionando, porque a mí chegoume Pero por sí, parte porque fue brutal. Pero a mí chegoume por parte de varios veciños que desde a empresa de autobuses les habían comentado que había buses concretos de volta cara a Ribadavia, chegaron ali e eses tales buses non existían. Esperaron 2 horas máis a ver se o seguinte salía e non saliu así varias veces. Pues creo que nin a empresa... Entón, unha concreta que nin sabe toda isto. como comprenderá, como xa se ten preguntado isto no Parlamento, incluso a nivel xeral, de como funciona eso, e non hai unha resposta, pois a este humilde alcalde, desde logo non lle respostaron nada novo. Cos acordos de Silleiro con convocar, sí, vamos a convocar, pois en breve, non lle podo dicir cando, se dentro de 5 días ou dentro de 10 días. Porque ademais estuvemos esperando que hubiera noticias relacionadas con esa historia. Como, bueno, é público, está nalgúna documentación que consta neste Concello, en canto á petición de licencia de obras, aquí chegou xa a concesión por parte da Confederación para executar o proxecto do restaurante, que é algo que habíamos falado en aquel momento, e xa meteron aquí o oportuno proxecto e o pago, se non estou confundido, de 3.000 e pico euros que corresponden a esa parte. Entón, eso estábamos esperando para ter noticias a maiores disso, porque é neso que nos queren presentar, é neso que damos, e a documentación, falta de concretar algunha cuestión que teñen que concretar nesta semana cas arquitectas, porque iban a presentar o plan especial dos bungalós e do outro, e eu quería que tuvesen esa documentación como me comprometí, como nos comprometemos, para que a vesen ustedes, que é o que ademais nos pediron. Pero aínda non a teñen porque teñen aí un pequeno debate urbanístico entre unha zona e outra, pero unha vez que falen entre eles e teñen eso, eu non teño ningún problema. Eu o que quero é que teñen a documentación, porque será máis boa para todos esa reunión. Eu asegurolle que en canto a teñan, pois se vai a facer. O Pexón, bueno, non temos a documentación aínda. Sí que nos consta que a documentación se pasou xa por todos os estamentos da Xunta, prácticamente está pechado casi todo. É verdade que temos un problema que vostede alertou, o digo para que despois non se bote nadie as mans á cabeza, é que estamos intentando negociar para ter unha saída o máis xusta posible para que o Pexón salga canto antes. Por qué? Porque, como todos é sabido, se falou aquí, a empresa ten un problema de liquidación e demais, e eu que intentei convencer a empresa, bueno, que queda da empresa, de que entreguen esa documentación para non pasar a outra empresa como fixeron en outros casos. Por que? Porque retrasaríamos a situación. Ya seguro que levo todo o mes de agosto detrás deles, no sentido de tal, estes días falei con eles e se comprometeron a facelo en canto teñen. Non lle podo asegurar a día de hoxe, non lle podo asegurar que vayan a facer, pero lle aseguro unha cousa, se non o fan en cuestión de 15 días, 20 días, o que procede é, non sei técnicamente como é, exactamente, é mandarlle un requerimento e se non o presentan, pois ir por outra. Pero o mellor é chegar a un acordo, porque se non chegas a un acordo, pois todo se vai a retrasar. E, por lo tanto, creo que non é bo. O digo con total transparencia para que non haxa ningún debate, e iso é o que estou intentando facer eu, porque todo o demais vai ser perjudicial para o Concello. Pero claro, eu non me podo meter en cuestións que teñan que ver judicialmente. Que conste que os embargos con respecto, digo para que este todo claro, con respecto ao Concello de Ribadavia, que tiña empresa, están levantados. Vale? Entón é máis fácil, ao mellor, poder chegar a unha solución. Pero iso é o que hai. E, por lo tanto, a outra solución pois sería a menos gravosa tamén, que sería pasarlo a unha empresa que de boa fe o fixera. Pero, bueno, vamos a esperar que o rematen, porque a min eu falei con o están levando desde urbanismo en Pontevedra e prácticamente
non queda nada por concluir. É cuestión de que lle pasen a memoria que falta e non debería haber moito problema. Pero claro, a documentación ten que facer chegar. Si están capacitados para poder chegar neste tipo. E iso é o que lle podo comentar ata o día de onte, que falei a última vez, ata o día de onte. Espero que sexa así, pero ya seguro que nese sentido vai haber transparencia total, porque como non pode ser de outro xeito. O PSOE é un tema moi serio como para andar xogando con ele. Por lo tanto, non hai problema ningún. Co tráfico, bueno, aí sí que non lle podo dicir o mesmo. Eu me comprometo só dixe no seu momento, a executar todos aqueles acordos sempre cando pois sexamos recíprocos na lealdade. Eu, naquela reunión, que casi non falei, só falei ao final, eu non o interpretei ese despois. E digo yo sinceramente, xa que se me acusa a miñas veces de non sei que, de moderarme, eu entendo que aquela reunión na que todos salimos con uns acordos claros, despois se utilizou políticamente. E, por lo tanto, eu, si teño que tomar medidas, pois as tomarei conforme aos informes técnicos, falaremos nas comisións pertinentes que hai de tráfico e demais, que para eso tamén hai comisións para esa cuestión. Pero a verdade é que eu, naquele momento, me sentí engañado, como outras veces. Vostedes, alguna vez, podense sentir por alcalde, pero nesa vez, dende logo, eu creo que tiña eu razóns para que eu non había dito prácticamente nada naquela reunión, só aceptei as propostas que se me fixeron, e como se comprenderán, non as podía implementar ao día seguinte. Parecía que era así. Por tanto, me gusta tamén ser honrado cando se me chega unha vez. Cando se vai como a intención, que eso se prefiere. Unha cuestión que me Non digo por parte de vostede. Un robo. Digo, siguen a comentarme que hai problemas con animais que vensen do casco e na zona, noutras zonas da vila, que se teña en consideración a súa solución. Si vai por unha cuestión que sabemos, ya seguro que hoxe mesmo estuve en donde tiña que estar, no xulgado, e creo que vamos a poder facer algo. Non me refería bueno, vale. Pensei, problemas con ratas... vale, pensei que iba por aí. No, ese problema es de... Pero aí tamén digo que vamos a poder facer algo. Ou espero. Ou espero, vale. Xa non depende de min solamente. Ben, en primeiro lugar, un robo en relación coa pregunta que formulamos por escrito, coa resposta que recibimos, e que rogaríamos, en certo modo, que, con todos os respetos, non se nos tome o pelo, porque se realmente a excusa era a resposta que se nos diu, poderíase ter votado en contra da moción no seu día, alegando esas razóns, por unha parte, ou por outra parte, poderíase ter aceptado a proposta que o Grupo Popular presentou para o orzamento de 2016, na que se pedía unha implementación dunha partida específica para o servicio de conciliación, ou senón, como terceira solución, pódese empregar para facer unha modificación de crédito, como acabamos de facer hoxe, ese excelente remanente de tesourería que saiu na prensa, concretamente se foi hoxe ou onte, de 400.000 euros para implementar o servicio xa a inicio de curso. Por tanto, xa digo, rogo que está ben, é unha posición, a resposta que decidiu dar o alcalde, pero, por favor, un pouquinho de rigor. Despois, simplemente decir ou rogar que hai un muro caído hai xa máis dun ano ou así no pabellón de Maquiáns, entrado o pabellón de Maquiáns, que rogamos que se acometa unha resolución desa situación, porque nos consta que é necesario solucionarlo. Entón, rogamos que o Concello faga o posible por arranxar esta cuestión. E despois, simplemente unha cuestión que se falaba sobre o tema do transporte, pois nós no mes de agosto presentamos un escrito preguntando ao Concello que xestións se tiñan feito e se podían demostrar documentalmente sobre alegacións a mellora do transporte. Se nos contestou que se tiñan feito xestións telefónicas coas empresas e coa Xunta, pero evidentemente non nos consta que houvese documentos, se afirma nesa contestación que non hai documentos registrados, e polo tanto nos rogaríamos que se presentase alegacións cando son os momentos por escrito, que é o conducto e a forma adecuada de facelo,
E si o que comunicamos é que nos esta semana si presentamos un escrito á Xunta de Galicia solicitando que se implementase unha línea de Ribadavia cara a Ourense que salga antes das 7:30 da mañán para darlle servizo aos estudiantes. E presentámoslo por escrito, evidentemente. Ben, non era a nosa intención tomar de o pelo, sigo mantendo o mesmo discurso que fixemos, non solamente a partida económica, que é, senón, como se pode contratar a xente. Si vostede nos dice despois como podemos facer, pois a mellor podemos chegar a un acordo, non temos ningún problema, por eso que non hai ninguna intención de tomar do pelo. Se tomou vostede por aí, pois non lle, xa lle dixen que a nós nos favorecería en todo caso esa situación. Co tema do transporte, lle digo, nós fixemos as gestións porque non tiñamos máis información. Vostede, eu felicito se fixo eso, e o Gallá faga máis alegacións ao respecto se hai máis problemas. Eu non vou a ser o que non diga que está ben feito. Eu non tiña máis información por escrito, creo que como a meirán de parte dos alcaldes que hai nesta comunidade. Por tanto, cando non teño esa documentación, pues levantas o teléfono para intentar informarte. Vostede, se está ali e tuvo máis información que a min, e fixo estas alegacións e son boas, pois eu encantado. E o único que lle digo é, con respecto ao que fixemos do transporte, eu que fixen unha das cuestións cando vostede preguntou, por eso lle informei, e creo que non lle mentiu, porque vou vir reiterar aquí, por moito que me acusen de mentiroso, eu lle dixen que habíamos feito as gestións telefónicas, eu puxen por escrito e dixen ese mesmo. Esas gestións, pois o que fixeron é que dali a unhos días, pois implementaran a das 8 da mañá. Se iso é bo, e vostede fai o seu traballo e eu fago o meu, estupendo, eu non teño ningún problema. Pero non lle aseguro que esa foi a intención. Non fixemos outra cousa que non fose. Vale. Celso, agora sí que podes falar sin alterar. Xa, alterme seguido, Bueno. Bueno, vamos a ver. Xa que estamos falando da estación de autobuses, era conveniente poder aqueles árboles dali, sobre todo a palmera, porque pegan a parabrisas dos autobuses. Cando baixan para baixo, pode ocasionar un accidente, porque a palmera xa bota bastante rama na carretera e o árbol este que está pasando o antigo Bar Alfonso tamén pega nos autobuses, había que podalos. Inda que se teña que pagar unha señal indicadora ali de Beixar para Ribadavia, que estaba ali posta, e quitaron onde está a palmera, onde está o paragüeño, unha señal ponindo para baixo, que se meten todos os coches para arriba, para a Vianesa, hombre. Unha señal indicando para baixo, Ribadavia. Poño eu, non fai falta permiso da Xunta, pola dentro da isleta xa está. A Xunta dentro da isleta non se vai dicir nada. Esa señal leva aí 20 anos posta. E fixera o ruso, así que mira. Eles dentro do casco urbano non se meten. E se tens que pedir permiso, mandas un comunicado que se puxo aquí. O noso territorio mandamos nós. E hablando con o señor concejal da Hacienda, ya que está preparando os presupuestos, Dile non, vou empezar. bueno, vas a empezar a ver se deixas unha partida para comprar unha barredora en condicións. E de paso que che recollan a vella, se che dan algo por ela ben, e se non, unha barredora en condicións. Porque é a solución única que temos para limpiar as cagadas dos cas. Porque... Unha baldeadora. Como? Baldeadora. Baldeadora? Baldeadora. Vale. Chámale como queiras, pero compra unha máquina mesmo. Claro, para que funcione todo o día. Xa ten a Diputación. Vale. Unha grande. O cierre do Paseo do Río sigue sin poñer. Ahora está pasando o trator, está ben, pero por aí pasaron, durante o mes de agosto pasaron muchísimos coches. Muchísimos. E están aparcados ali 4 ou 5 coches todos os días. Teño fotos para te enseñar, pero hoxe xa se alargaron. Ali, onde está o bombeo. Vamos, ali onde a FP, pola parte de abaixo, marchou un muro para baixo. Se non se arregla vai marchar a pista. E a pista hormigón hasta la fai pouco. É conveniente, ainda que só xa colocar as pedras, para que teñan conta da planchada de hormigón por debaixo. Debaixo da casa do Pedro. O do Julio. Non sei de quen é. É que está planchada no aire.
Si pasa un tractor pode marchar o hormigón por dentro. Eu depois tamén iba a preguntar da Comisión de Tráfico, entendo o contratiempo que hubo, pero eu iba a preguntar das sugerencias que se fixaron ali, tanto por parte do Goberno como por parte dos grupos da oposición, que se quedaron de estudiar e de ir traballando nelas. Eu o que iba a pedir é que se retomen ese traballo, que sigamos traballando, a ver se para fin de ano somos capaces de ter unha solución, que é para todo. Fixose unha gestión para poder reparar a acera do puente de San Francisco. E é un caldeiro de masa, se o botan aí te vai prender. Tamén pediron varios... Danos usted autorización. No, se traes o hormigón vou botar eu. É que me leve a mirar a casa. Eu nunca vim que prenderá a nadie por arreglar un camiño. Mira, os veciños da estación pediron se podían podar os árboles dali, porque parece ser, está comprobado por un señor que dice que é técnico, que sei que lle afectan a señal de televisión. Eu digo que eu me comunico. Eu non sou técnico, simplemente dou información. Aproveitando que están sacando os árboles do río, era o momento de que quitaran alguna terra, tamén de algún coio e alguna maleza, que limpien un pouco o cauce. Entón se vas hasta desde a embocadura e hai camións e camións que se abren ali. É milagro que se chove o río ten se que desbordar. E despois, isto deixo para o final, porque non quería enturbiar o ambiente. Despois da proposta que presentaste vos para a Diputación, a mí queda un consuelo. Hai 6 anos apoiamos os presupuestos deste Concello e comprometeros ustedes a arreglar un camiño nesta xente que ainda está esperando hoxe. E leva 6 anos esperando. E sempre queda por uns céntimos. E leva 6 anos. Hombre, aprobamos o presupuesto cos votos a favor do PP, porque se comprometeron ustedes a meter este camiño. E despois métense outro, métense outro, e se vai pasar. Estou negando pois aprobarades. Estou che dicindo, bueno, vou che explicar, alcalde, ese iba para un plan marco deses, foi cando cambiaron que tiña que pasar por terra. Chama de marco un reclón, rego. Celso, si queres conteste, No, simplemente se dixe que deixei consultar. Non quero un problema. Xa discutimos bastante. As que preguntaches. No, preguntas é aparte, digo presentarse. No, digo que a de Comisión de Tráfico. Eu dixen o que dixen, e digo yo a Secom. Pero aí foi un malentendido. Bueno, en fin. Pero o que se falou ali podemos seguir falando e solucionar. Eu sigo falando e por eso vamos a intentar implementar as novas medidas. Pero se dixen a Secom, cando teñamos as medidas oportunas como goberno, como nos decides a veces, pues las trasladaremos e despois, como o pleno pode aprobalas ou non, porque os cambios de tráfico... Hai que falar en comisión. Claro, é o que dixe. Vale. Entón, se falará ali, e se aprobarán ou non se aprobarán, porque aí sí que o pleno é soberano, quitando, evidentemente, as cargas e descargas que as pode autorizar o alcalde, o resto non. Vale. Con respecto ao que dicías dos árboles da televisión, xa os teñen cortado moitas veces, o problema é que eu xa o dixen, pero eu dixarme, por favor, os árboles non nos corresponden a nós. E con respecto ao último, porque é verdad, os señores estiveron aquí e lle dixen o mismo que che vou contestar a ti. Falamos 2 anos seguidos de meter ese tema no plan marco. Creo que o falamos. Sí, levamos 6 anos con ese camiño. Pero bueno, os outros 4 anos... Nacho, pero eu teño que dicilo, porque no meu pueblo non fixeches nada. É que se pedín pasar unha pala para arreglar un camiño e ainda non pasou. Te dai 6 anos unha pala. Queres-me escoitar? Queres-me escoitar? Que cambio? Hombre, claro, non só... Aí está o problema. Aí está o problema. Celso, escoita. Aí está o problema. Escoita. Aí está o problema. Aí está o problema, repito. Si queres, traduzco. Escoita si queres. Foi sin querer, É un camiño que vais hasta o puente de Beade, que é unha comunicación maravillosa. Desde Pasende hai unha pista que vais hasta o puente de Beade e podes pasar a Beade sin ter que dar a volta. E non se pode pasar ningún tractor. Hai desniveles de 2 metros. Pois creo que ese camiño... E ali nadie ten problema sin capar a colla
ya sabe mudar barreira por Non gas. se pode pasar, non sei. De todas formas, eu Levo 6 anos pedindo, digo, En terra, non é de cemento. coita, eu, Sí. Celso, digo xo que comentaches, non outra cousa que non houve órdenes aquí o contrario, eu seguro. No, O que sí digo é, esas cousas non as dices. eso, Pensa. oiches, máis vergonza que che pode dar a ti me dá mil cosas, señores, porque sempre viñeron educadamente. E vou a decir, No, é que a última vez que un técnico nos dixo que non se podía executar o plan Marco foi porque se había feito algo ali facía 5 anos. Entón, eu non sei, algo fixeron. o problema é que cada día está peor, entende? Eu sei, Pois aí está o eu me problema. comprometí a, si nos plans deste ano da Diputación de poder bacher que o fagamos, independientemente de que ahora fagamos algún bacheo. Que é verdad que teñen un problema co muro, pero non se pode meter por eso. No, no muro xa está solucionado. Bueno, daquela maneira. Bueno, o máis grande, Daquela maneira.